Benvidas ao primeiro... Benvidas ao seu... Benvidas...
Hola, galego, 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 galego. Canal 2, ben. Canal 2. Vale, canal
Hola, escoitadesme? En galego Sí? está. Sí, estabesme escoitando ben? Como? Estásme escoitando? Vale, agora, espera. Escoitadesme vos? Estades na canle de galego? Se nos... Claro, xa Sí, sei, pero pero proba, para probar para se probarse. funciona. Que... ¿Qué? Non sei. Hola, sí. Pero a él Pero es, escoitádelo. a canle de español sí, pero escoitades a canle de galego. É para saber se escoita. No, xa Non, sei, xa sei. pero é para saber se todo o mundo pode escoitala. A ver, fala. Se falamos moi alto. Está moi alto. É que temos aquí isto que non sabemos o que é. Esto nada. Ah, ese o son da sala, vale. Claro, Pero claro. ás veces escoitaremos nos da sala tamén. Ah, vale. Mira, mira. Ah, vale. Este ten que, pero este ten que estar conectado. Este ten que estar en verde ou en vermello. Que pasou? Que pasou? Que pasa? Escoita será. Non entendo nada.
Todas, creo que non funciona o micro, ¿no? Bo día a todos e a todas e benvidos á Carta de Santiago, un encontro onde queremos analizar e debater sobre o noso futuro, sobre os retos que enfrontamos como sociedade para os vindeiros anos. Un evento organizado pola Xunta de Galicia a través da Fundación Cidade da Cultura en colaboración coa Fundación Paideia Galiza. Un encontro promovido desde aquí, desde Galicia, pero cunha vocación e obxectivos globais. Ao longo destes 3 días tenderemos o privilexio de escoitar algunhas das mentes máis brillantes dos campos da ciencia, a cultura, as artes, a tecnoloxía ou o activismo social. Mulleres e homes que están a mudar e definir a sociedade do mañá, inspirando cambios e proxectos transformadores. Científicos que están na primeira liña da loita contra o cambio climático, analistas do futuro das grandes urbes, das enerxías limpas, da loita contra as enfermidades, das crises sociais ou no centro do debate alrededor da sociedade que queremos construir. A todas, a todos eles e a todas elas, benvidos a Santiago de Compostela e a esta Cidade da Cultura de Galicia, este grande espazo aberto á arte e á cultura, á tecnoloxía e á innovación, á reflexión e ao debate. Carta de Santiago enmárcase, ademais, nun momento tan significativo para Galicia como a celebración do Xacobeo 21-22 e ofrece unha oportunidade única para construir un novo enfoque para a celebración do Xacobeo, para aproveitar o efecto tractor do Camiño de Santiago e dos seus valores para encarar os grandes retos globais que enfrontamos no contexto actual. Nun escenario de incertezas, Carta de Santiago procura respostas, faino desde o debate e o pensamento, e co obxectivo de que estes 3 días de reflexión se concentren e se concreten tamén nun documento que trascenda o evento e plasme as súas conclusións. Sen máis preámbulos, gustaríame xa dar inicio ao programa que nos ocupa hoxe mesmo e fago presentando os protagonistas desta conversa no camiño francés. Pino Saglioco, presidente de Live Nation, cunha experiencia de máis de 4 décadas na industria musical, foi promotor de xiras mundiais de artistas como Paul McCartney, Alicia Keys, Elton John ou Iron Maiden, e tamén responsable de actuacións tan memorables como o concerto de Michael Jackson nas Palmas e o Festival Ibiza 92, no que actuaron xuntos por primeira vez Freddie Mercury e Montserrat Caballé. Nesta conversa, titulada Reimaxinando unha aperta esperanza, dialogará con Joe Pérez Oribe, director de marketing de Live Nation. Benvidos aos dous e moitísimas grazas por acompañarnos. Buenos días. Buenos días. Los rockeros no estamos acostumbrados a los buenos días. Creo que non estamos acostumbrados aos bons días. Normalmente dicimos boas noites. Estamos un pouco descolocados, perdonarnos, porque non sabemos o que son os zumes. Non estou encantado de estar aquí. Quero darlle as gracias á Xunta, á Fundación Paideia, que xa está a nosa xente favorita do mundo, polo apoio que mostran para a cultura en xeral. Para nós é un inmenso honor que esteamos hoxe aquí e para min é un inmenso honor poder entrevistar a persoa que teño á esquerda, coa que teño a sorte de traballar, unha persoa fascinante, unha persoa rebelde, un humanista, moi pasional, moi perseverante, porque se dedica ao negocio da música, cun vídeo que vos vou poñer agora en breve, veredes que a xente que traballamos no sector da música recibimos continuas críticas. El demostrou que ten caído 7 veces, pero que se ergueu 8. É unha persoa difícil de atrapar e de levar aos sitios. Ademais non o veredes a través das redes, porque non ten redes. Pero para que me axude a explicar quen é este señor, nada mellor que un breve vídeo que imos ver a continuación, no que veredes como ia ser a evolución da música e quen é Pino Saglioco. Imos ver o vídeo.
the name jazz becomes synonymous to cheap music. The Beatles on their way to the Hollywood Bowl. The Rolling Stones. Beatles and the Rolling Stones compares the world. The beginning of the music industry is gone here. Digitally recorded, read by a laser, and it's called the compact disc. The biggest revolution in the recording industry since the invention of the long-playing gramophone record. Michael Jackson has just made history. His album Thriller has gone multi-platinum 30 times. Musicians are concerned. If they think Napster's bad, I can tell you there's a lot worse coming. 40 personas han sido detenidas por la policía en Madrid en una gran operación contra la piratería. La piratería la sufrimos todos. Se pierden puestos de trabajo. Tras la caída de las ventas de discos y el auge del streaming, los conciertos en directo se han convertido en la tabla de salvación de la industria musical. Una tarde-noche sangrienta en París. Se producía una explosión aparentemente en el vestíbulo del Manchester Arena que acogió a un concierto de la cantante Ariana Grande. It seems like the audience is losing now the fear. The summer of 2020 is going to beat all records in the number of festivals and tickets sold. I'm declaring a public health emergency of international concern. It's a matter of life and death. Now is the time for everyone to stop non-essential contact. Muchos años a mí me decían todo el mundo, sobre todo hoy en día, todo el mundo está hablando de streaming, de virtual reality. No existe streaming y virtual reality. Nadie quiere estar en casa mirando una televisión. Yo quiero oler al lado el sudor del amigo, quiero sentir el abrazo de mi novia, quiero sentir el abrazo de mi hermano, quiero chillar a todo pulmón. Y pasaremos todas las pandemias del mundo, solo desearemos volver a la calle y volver a chillar juntos en un concierto, en un teatro, en un cine, donde sea, hasta en la fiesta del pueblo, o en el bautizo de tus hijos, o en el matrimonio de tu hermano. Como veredes, é difícil pensar nalgún artista que non traballase con Pino Saguioco. Quero lle dar a benvida. Hola, Pino, bos días. Benvido, gracias por estar aquí. Estou moi feliz de estar en Santiago. Santiago é unha cidade que coñece. Tengo una belísima. Cheguei aquí a final dos 70, no 78. Se llamaba, que de Coruña, un gran arpero, ¿te acuerdas que hablé contigo una vez?
Y desde entonces he tenido siempre, no he dejado de venir, de 78 en Galicia, en Santiago. Porque Pino, claro, es que cuando Pino cuenta las anécdotas, yo realmente pienso que tiene 400 años, porque ¿cómo has podido vivir tanto? Vamos a empezar un poco para situar a la gente, después de este vídeo, que creo define bastante lo que es Pino, está muy logrado. Claro, tú no tenías enchufe, tu padre no era promotor, ¿de dónde vienes, Pino, exactamente? ¿Tenías enchufe? Yo nací en Italia, en un pueblo que se llama Carinaro, que es un pueblo rural en el sur de Italia, entre Roma y Nápoles. Hijo de agricultores, una familia muy humilde. Por ejemplo, yo me acuerdo cuando era pequeño, dormíamos, yo, mis hermanos y mi padre, en una habitación, solo los 5. Nos calentábamos con los braseros que estaban en casa. Jamás en mi vida soñé que haber vivido la vida, Hay una foto por ahí, perdonad. A ver si me ponen la foto que he rescatado una. Hai unha foto por aí, a ver se poñen a foto que rescatei. Despois. Nunca xamais eran labregos e a miña familia de tradición, os que salían da vila non eran labregos, como ou iban a traballar de albañil en Milán, por exemplo. Este é un percorrido de todos que son as miñas xeracións anteriores. E de cativos, e como tiñas cartos para levar esas lentes, de pequeno sempre me sentín diferente, tiven inquedanzas de pequeno, pero nós tiñamos ao lado da vila tiñamos onde dormían os militares ao lado de Nápoles, unha zona onde eles vivían. Sempre me chegaba ali porque de pequeno éramos un pouco travesos. Fumábamos o Winston americano e o Marlboro, e ao principio empecé a escoitar música, escoitei a un que estaba escoitando a Jimi Hendrix, apasioneime, despois os Rollins, pouco a pouco fíxenme amigo da OTAN, dos da OTAN, do exército, e eles collían as setas que medran nas árbores, eran as máis cotizadas de todas. Empecé a negociar con eles, pedíanme 1,5 kg de cogomelos, pola mañá sempre negociaba con eles, primeiro pedía unhas Ray-Ban, despois canto pola chaqueta, 5 kilos de cogomelos, e eu decía, bueno, isto voume matar. Pero pouco a pouco fixen un bestiario co que parecía un marciano na aldea. Despois, con esta pinta, gustoume moito a idea dos Rolling, porque parecíame a él, gustoume a música, pero nada me fixo pensar que un día podía ter a ocasión ou a oportunidade poder traballar con eles. Da igual onde naces, da igual de onde ves, os soños pódense facer realidade, e non hai límite a nada. Eu crin na música dende pequeno e síntome moi afortunado de chegar onde cheguei. Teño vos que avisar que non temos ningún guión preparado. Imos ir improvisando. Despois de que, grazas aos cogomelos e a Jimi Hendrix, conseguiches a Ray-Ban, contame o do circo. Non foi exactamente no circo. Lembro que moita xente dicía ao meu pai que mala sorte que fixeches para ter un fillo como este. Na aldea era un bo rapaz, pero eu era un rapaz distinto. Non
Cando un é distinto, provoca o medo. Todo mundo, todos me miraban, as rapazas tamén me miraban. Con este non, eu escoitaba as nais, con este non vaias. Na aldea sempre lle dicían ao meu pai: Luigi, que mala sorte tiveches con o teu fillo, de ter un fillo así. Expulsáronme de todos os lados, porque eu tiña certas inquedanzas, ata que un día chegou o circo á aldea, tiñan as máquinas de choque, a roda, e eu escapei con eles. Ao cabo de 2 meses e medio recuperaronme, volvín a casa despois de moitos conflitos con meu pai, pero despois tuve unha relación magnífica, porque comprendín perfectamente que eu non era un fillo desexado naquele contexto. Pedín que me deixara marchar da casa, que me deixara libre, e prometínlle que se sentiría orgulloso de min, sen saber moi ben por qué. El tamén sempre estuvo sufrindo, e despois da incompresión deixoume marchar, pero marchas así, cun jeans e cunha camiseta, e aquí estou. E neste camino foi arduo e duro, pero sempre fixen que as mensaxes que lle chegaran estivese orgulloso do seu fillo. Convertínme no pai do meu pai, no pai da miña nai, no pai dos meus irmáns, no pai de toda a miña familia, e mesmo do pai da familia da miña muller. Os valores que me inculcaron fixeron que toda a miña preocupación non fose tanto o camiño, senón que como conseguir que meus pais se sentisen orgullosos de min, de saber que sempre tiveron un gran fillo, que probablemente era incomprendido de pequeno e sigo sendo incomprendido de adulto, pero foi unha cousa maravillosa. Hai un método que me sentín moi orgulloso. Eu lembro cando empezaba a ter éxito, a miña nai non entendía moi ben. Eu chegaba á aldea e eu decía: comes ben, véxote ben, si, tes bo aspecto. A miña nai o que lle preocupara era que eu comese, falar de rock and roll con ela era como falar en chino, non entendía nada. E eu recordo que había unha época que xa fixeran os Rolling Stones, Michael Jackson, Frank Sinatra e todos os demais, e miña nai non sabía quen era esta xente. Eu lembro que me veu ver un artista italiano, Renzo Ardore, un cantante italiano moi famoso en Italia, cunha gran repercusión social, e veume ver a casa en Ibiza. Gustaríame se puidéramos colaborar xuntos, quixera ir a Estados Unidos. Mira, eu non sei que facer, pero a miña nai sempre lle gustou a canción napolitana, e fixo un disco que fixo Napoli. Ao chegar isto, díxenlle a miña nai: teño aquí en casa un amigo que se chama Renzo Álvarez. E a miña nai dime: mentiroso, como te vai ir ver a ti Renzo Ardore? Unha cousa moi enternecedora, a pureza e a beleza de que todo o meu camiño sempre foi guiado pola luz deles, pola relación de estar con eles. Síntome moi orgulloso das miñas raíces e moi orgulloso dos valores que sempre me inculcaron os meus avós e a miña familia. Sempre divulgas eses valores. Unha cousa que sempre me chama a atención é a boa relación que tiveches cos artistas. Quixera preguntarche, porque moita xente que está aquí quere escoitar algunha anécdota e eu non vou perder a oportunidade, e quero empezar por Michael Jackson. Cada vez que digo Michael Jackson, prodúcese un silencio. Michael Jackson é unha das grandes injustizas que
que é algo que sempre me leva unha tristeza enorme. Tiven o enorme privilexio de ter unha amizade con el, unha amizade verdadeira, de cariño. Estiven 5 veces en Neverland e as veces que veu sempre veu a España. Un único concerto en Valladolid, solo para vernos. Despois creamos un proxecto que se chama Hill to World. El era un Peter Pan e cría realmente que non quería crecer. El quería ser un Peter Pan. A primeira vez que o coñecín, fomos a Neverland Valley con el, púxome no coche de Batman e el foi no coche de Robin. Por toda a finca deume de comer con mel, gominolas por todos lados, caramelos por todos lados, e isto estaba cheo de nenos, rapaces con cáncer, nenos con problemas, pero el non deu nunca publicidade a todo isto. E con este proxecto pensaba que os nenos eran os únicos que o miraban con corazón limpo e que dicían as cousas de verdade. Eran os únicos dos que se fiaba en canto a creer no futuro ao mesmo tempo. Porque non facemos un pacto ti e eu, World Together. Conseguimos a Declaración Universal dos Nenos, el veino varias veces a Lladró e pedimoslle que nos fixeran unha escultura que fixo a escultura de Michael Jackson. A idea dar esta escultura a todos os xefes do Estado do mundo xunto con un libriño para que cada vez que o Estado estaba ali asumía un cargo que se inspirase nese libro, nesa cultura do compromiso que tiñan que ter estes xefes de Estado de poder crear un mundo mellor para os nenos, para que cada os nenos teñan dereito a casa, a educación, a vivir nun mundo máis amable, nun mundo que lle permitira medrar como se merecen os nenos. E todo este proceso empezou un drama que aínda hoxe me entristece moito polas injustizas que se fan moitas veces, que quedan impunes e que ninguén loita contra elas. Acusárono, estábamos en Tenerife, acusárono en Tenerife de pedrastia. Foi como un xarro de auga fría a nivel de opinión pública. Xa o acusan, xa o matan, xa o destrozan sen demostrar nada. E todo isto ocorreu porque o pai dun neno lle pediu 5 millóns de dólares, 20 millóns de dólares para facer unha película, e non llos quixen dar. Ou das os cartos ou acúsote de que tocaras o meu fillo. Cometou o erro de pagar eses cartos, os asesores dixeronlle que pagase porque senón iba a ir ao xuízo, aos tribunais. Ele era como Peter Pan, como un neno. E ali empezou unha das maiores tragedias da música como ser humano, porque a partir de aí tivo que vivir un calvario enorme. Foi aos tribunais, e a tristeza foi que foi absolto cun xurado branco, con todos os fiscais que estaban en contra, que o querían acusar, pero foi absolto de todos os cargos, por unanimidade. Cero responsabilidade. Pero a nivel mediático non saiu nada. Non saiu a noticia, o dano xa estaba feito. E despois estes pais do neno chegaron a suicidarse, pero ninguén o mencionou. Suicidáronse porque estaban mal polo que lle fixeran. Despois de darlle os cartos, volveu a acusar, e este mesmo neno dixo
que era todo mentira, que o pai pedíralle que o dixese porque para coller os cartos. E ao final unha das maiores estrelas da música, unha das persoas máis puras, por desgraza, quitou a vida por non poder dormir polo sufrimento, os barbitúricos, todo, e o corazón non lle soportou, estoupou porque todo o que pasou, o amor da xente nunca o negou. Chegou a vender 1 millón de tickets nun día. Ninguén na historia fixo nunca nada como isto. É triste, pero por desgracia hoxe en día a xente vive moito máis na miseria, non viven na alegría dos demais, e estaría moito máis bonito se aprendesen a ser xeneroso e apreciar, a animar a xente en vida. Tanto estos líderes que nos inspiran, non a matalos e despois xa queremos homenaxealos despois de mortos dunha forma inapropiada. Eu sinto moito dar esta leria, pero é unha cousa que creo que había que mencionalo. Agradecemos a homenaxe, eu agora como moderador non... Que Pino... Na música e outro dama, acábame de vir na memoria que Pino, xa que ten 400 anos, foi nunha época manager tamén aquí e ten relación co flamenco, que lle encanta, e foi manager de Joaquín Cortés. Eu creo que recordo unha anécdota, digo para dar unha pouca luz despois da escuridade, do caso de Michael Jackson, e logo falaremos de máis artistas. É verdade o que me contaron. Podesme confirmar que un día, o que me contaron de que Joaquín non quería actuar un día? O flamenco foi outra das miñas grandes paixóns. É unha das artes máis incomprendidas, máis inxustamente tratadas do mundo. Eu coñecín a Joaquín Cortés, eu quería falar cun bailarín e ao final conseguimos que fixese esa fusión propia daquela época. El era un pouco Michael Jackson da danza. Quiximos facer un flamenco con un toque contemporáneo, con Giorgio Armani, con alcance internacional. E conseguiuse facer con Pasión Gitana de Joaquín Cortés. Fixemos unha xira mundial que conquistou o mundo inteiro, porque fomos a todos os sitios do planeta. Foi algo espectacular. Converteuse na máis grande estrela do mundo. Supoño que te refires ao do Royal Albert Hall. Eu chegaba de Nova York, estaba ali Lady Di e o Príncipe Carlos. Era un evento organizado pola Cruz Vermella que se facía no Royal Albert Hall de Londres, e Joaquín Cortés era a estrela da gala. Eu estou chegando de Nova York, vou ao hotel, estou ali descansando, de repente chámame dicíndome: Joaquín non vai actuar. Chámame a presidenta da Cruz Vermella, cunha voz dramática, desesperada: Pino, por favor, isto é un desastre, pero que problema hai? E dicíame que el non estaba nas rúas como el quería. Dice, pero isto é unha gala, é simplemente, basta con que faga un zapateado, pero que el dicía que non. Empeñouse en que non, creou un drama increíble, non sabía que facer. Eu collín o coche, fun para o teatro, e Joaquín, nesta época, el puña unha saia e maquillábase e entraba no medio da platea coa saia. E acórdame que nesa época, cando estábamos ali, el non quería, recordo que foi un camerino, non estaba, dixenlle axudante que por favor me maquillase como a el, e poño a saia. E dixen, vou para os camerinos das mulleres. E ele estaba ali falando con elas e dixenlle: veña, ao escenario todo o mundo. E cando eu estou a piques de entrar, el ven Joaquín, quítame a saia, subiu ao escenario e foi a mellor actuación da súa vida. Pero aquilo foi un choque de trens. Que pasaría se non para Joaquín? Bueno, pois que
que saíse eu sería o escenario, diciría a todo o mundo que disfrutasen do corpo de baile, que era espectacular, cunha coreografía preciosa, pero ás veces hai que saber reaccionar, porque os artistas, por moitos motivos, necesitan ter un estímulo. Ás veces os managers temos que estar ali e atrevernos e arriscarnos e a confrontarnos coa situación, porque non é sempre fácil tratar cos artistas. A pesar de todo, as artistas son as persoas máis fráxiles que eu coñecín na miña vida. Vale, a súa forza, o seu poderío. Os artistas son moi sensibles, moi fráxiles. Teñen moitísimas inseguridades, están constantemente expostos ao xuizo dos demais, ou se o fan ben, se non o fan ben. E moitas veces, por iso, eses tics que parecen que son propios da arrogancia, de primadona, moitas veces son pantallas de protección para protexerse ante esta vulnerabilidade que teñen a causa desta exposición. Daquela tocouche ser bastante psicólogo cos artistas, non? Imos falar de Whitney Houston, que trouxeches ti a Coruña, a primeira vez que vino a España, que veu a España. Sí, na Coruña houve dos grandes eventos e un gran fracaso, porque este de Whitney Houston foi moi bonito. Eu nos 80 utilizaba usaba as artistas para promover o mundo inteiro. Eu convencín a todo o mundo para facer a retransmisión mundial de Whitney Houston dende Coruña. E a xente preguntaba, onde está Coruña? E eu dixen, un sitio céltico, precioso. E lembro que fomos a Coruña e foi un concerto que se transmitiu no mundo inteiro e foi realmente impresionante, increíble. Estaba no top da súa carreira e o show, se vas a internet, podes Whitney Houston dende a Coruña e podérelo ver. Foi un acontecemento sen precedentes. E despois fixen outro que tamén o quería facer histórico, que era Frank Sinatra, que desgraciadamente non había ninguén. Frank Sinatra na Coruña, recordo que non conseguimos 2000 e pico persoas, foi realmente triste. O tío dicíame, pero que pasou? Digo, bueno, que estamos nun sitio no norte, isto moita xente, non sabía onde agacharme. Foi, pero unha anécdota onde, onde íamos, Frank Sinatra só facía fotos co xefe de policía e co alcalde, máis nada. Se me propuña alguén, non, pero recordo que un amigo meu da Coruña e outro de Madrid estaban completamente tolos por el e dicían, por favor, quero unha foto con el. E dice, tranquilos, aquí non veu nin o xefe de policía nin o alcalde, polo tanto, ti és o xefe da policía, ti és o alcalde. E conseguiron facer unha foto con el. Pero estou seguro que hoxe en día Frank Sinatra sería un estadio, conseguiríamos un estadio, pero naquel tempo non foi así. Foi maravilloso, pese a todo. Foi un acontecimento histórico. Bueno, resumindo, para os que chegaron tarde, xa sabemos que Michael Jackson é bo e que Frank Sinatra non gusta aos galegos. Eu non diría iso. Déixame que che pregunte, porque falamos da saúde mental dos artistas. No pasado perdemos moitos artistas, xa falamos agora de Whitney Houston. Sei que ti tamén tiveches unha relación moi boa, como con tanta xente, cun artista chamado George Michael. Outra víctima se cadra... Mira que non había redes sociales daquela. Bueno, non imos falar que non só de parte triste, sino de outras cousas. Con George Michael houve outra injustiza. Era unha persoa moi sensible, que tivo moitos problemas durante a súa etapa emocional. Desgraciadamente, hoxe en día hoxe celebro o movimento de diversity, LGTBI, porque seguramente se George Michael tivese na súa nenez estas posibilidades que teñen os rapaces de hoxe en día, podería ter sido un neno feliz, contento, con moita máis solidaridade. Pero iso de verse obrigado dende pequeno a negar que era gay, a agocharse detrás dunha coidaza, a parecer un macho cando non o era, e estar constantemente buscando e convertelo nun símbolo para as mozas, crear un sex símbolo de macho destinado ás mulleres,
para que a nivel discográfico todo fora beneficioso, radicaban niso ese potencial comercial, e por iso converteuse nun home triste só. O amor da súa vida, por desgraza, tivo sida, el tamén, e todo iso, para poder leválo con esa tristeza, acabou noillando en si mesmo, tivo moitas problemas persoais, e todo isto levou uno, final das súas días, levou uno a morrer aos 50 anos, cun ataque, cun corazón cheo de tristeza, debido a esta baixada de defensas, e a estas situacións tremendas, con esta enorme tristeza de non poder nunca manifestarte como realmente era unha das máis grandes pops xunto a Michael Jackson a nivel mundial, e cunha sensibilidade impresionante. Eu tive o honor e o privilexio, uns anos antes de morrer, estivo na miña casa en Ibiza comigo, estivo con moita ilusión por volver facer un disco dance, por volver facer bailar o mundo, estaba moi ilusionado, e a verdade, a min a nova da súa morte rompeume por dentro. A verdade é que todos istos que marcharon, que morreron, no fondo nunca morrerán, porque no fondo sempre van a estar connosco. Eu nunca deixo de escoitalos, e nas miña casa sempre está soando George Michael cando entro, e iso me lembro del con alegría, con ilusión, pola grandeza e a felicidade que lle proporcionou a tanta xente coa súa música. Así que só marchou o corpo, porque o seu espírito, o espírito de todos estes grandes sempre estarán connosco. Últimamente falase moito da saúde mental dos artistas na música, e tamén moitas iniciativas alrededor da sostibilidade. Isto xa tocaba, porque un dos grandes problemas de que sempre falamos do medio ambiente, sempre falamos, sempre houve este problema. Cal é a diferenza hoxe? Que agora hai un pouco máis de conciencia social, pero tampouco conseguimos ata agora realmente conseguimos canalizar esa concienciación para interiorizalo, para convertelo en costume. Vamos intentalo cada día. Eu, por exemplo, a miña filla pequena, na casa é unha fenómena co plástico, ca reciclaxe, non te deixa que te pases en nada, porque xa empeza a berrar contigo. Digo, vale, tranquila, que xa te entendín. E vai pola rúa, ve unha praia, ve un plástico, recólleo. Eu creo que a xente ten que tomar conciencia de que o medio ambiente é unha responsabilidade non só das novas xeracións, senón tamén das vellas xeracións, para que aprendamos deles a comportarnos. Moitas veces non temos nin a paciencia, nin somos realmente conscientes de maneira activista, senón de maneira intelectual. O sea, sabemos cal é o problema, o que hai que facer, pero cústanos moito actuar. Na música agora hai un movimento moi forte, a parte dos músicos, de crear un concerto con sostibilidade, dende o escenario, as vallas, a xente, os caterings. Hai un compromiso a favor disto. Oxalá que de forma xeral aprendamos un pouquiño máis da xente nova, para que isto se convirta nun modo operandis das novas xeracións, e poñerlle remedio a un dos máis grandes tsunamis que pode ser o COVID da historia, que é o cambio climático. O día que a Terra se enfade, como xa se está enfadando agora, aí sí que non vai haber ningún antivirus, non vai haber ningunha vacina, aquilo vai nos barrer do mapa a todos, desgraciadamente dunha forma moi violenta e sen ningunha maneira de podernos defender. Polo tanto, calquera esforzo, calquera iniciativa, eu aplaudo foros como este, que intentan crear esta conciencia, que todos
para que todos teñamos unha conciencia responsable da actual situación, para contribuir a poder mellorar a situación. Para a nosa banda, dende España, eu estou promovendo un festival de diversity en Valencia, tamén un festival de sostibilidade, e xustamente en el imos aplicando un modus operandis nos concertos ou nos festivais, imos poñer en marcha de cara a futuro esta maneira de traballar. Pino, ti sempre inspiraches a xuventude polos teus valores, porque sempre utilizaches a música e os seus valores en distintos contextos. Todos sabemos que a música é igualdade, diversidade, unha linguaxe universal. E Pino, no pasado, hai 2 eventos que a mí me chaman personalmente a atención. Un é Amnesty Chile e outra é a chegada de Nelson Mandela. Contanos un pouquiño. Eu sempre tive dende pequeno, a pesar de todo o que contei, como dixen, sempre fui moi apaixonado polas cousas, polos dereitos humanos. Sempre de moi pequeno me interesou isto, sobre todo vindo de onde veño. Os meus pais eran agricultores, pero tiñan un compromiso social moi marcado, moi forte. E de cativo, o que era a opresión era algo que nunca foi comigo. Sempre me revirei contra iso, e sempre fui un activista dende a nenez, bastante de primeira liña. Pelexaba e estaba sempre ali. Recordo que Jackie Lee, o presidente da Amnesty en Europa, pediume, vai a haber un documental sobre el que se vai emitir en Netflix, que se fala deste evento, e el díxome: Tino, queremos facer un concerto en Chile a favor da democracia, contra a opresión. A día gustoume, pero e tamén a posibilidade de estar en Chile, porque eu de pequeno, debido a miña relación coa cultura humanista, a min Pablo Neruda, Víctor Jara, sempre tive un gran vencello con eles, coas Nais de Maio, cos desaparecidos. Sempre estiven moi presentes. Sempre estiveron presentes na miña vida, non só profesional, senón na miña vida emocional. En canto aos dereitos humanos, o meu sentimento humanista. Dixen, vale, pero que imos facer ali? Crees que en Chile, con Pinochet no poder, poden chamarnos uns progres, uns carrozas, poden acabar pegándonos, incluso matar, non? Ao final acorrésenos algunhas ideas e armamos un grupo que foi Sting, Tim Manning, Peter Gabriel, Sinead O'Connor, Wynton Marsalis, Rubén Blades, Jackson Brown, e despois de España Luz Casal, unha galega, e a los Ronaldos. Pero cando estábamos indo, pensábamos, se imos con isto, vannos a acabar pegando. Ao final corrésenos a idea de levar un grupo da época que se chamaba New Kids on the Block, que era un grupo de xente nova, para xente nova, e se os levamos, que son as estrelas número 1 en Chile, neutralizamos os policías, porque os fillos lles dirán aos pais que queren ir ver o concerto. Entón, se poñemos os fillos dos militares nos concerto, non van poder vir contra nós. Bueno, pero New Kids on the Block, pero ao final foi así. Chegaron, montouse un follón tremendo e ao final deusenos oportunidade no que se vendeu todo no Estadio Santiago. Foron 2 concertos históricos, memorables, que me pon os pelos de punta. Había máis de 5.000 militares fora, pero foi un concerto entrañable que marcou un antes e un despois na historia de Chile. E aí estivo Jackson Brown, Sting, foron tamén buscar a moitos poetas e artistas que estaban no cárcere, houbo unha liberación, transmitiuse en todo o mundo. Aquilo foi un antes e despois, porque creo que despois xa Pinochet
foi cando marchou a Londres, cadrou ali no medio. Síntome moi orgulloso de ter formado parte disto. Vai sair un documental que vai falar disto, e a verdade é que sempre me sentí moi orgulloso disto. E Mandela foi un gran fracaso, outra gran tristeza, porque foi un gran líder. Sen lugar a dúbida, inspirounos a todos, porque cando nós éramos novos, tivemos grandes líderes que nos inspiraron, non só políticos, sino que había grandes líderes sociais que se implicaban en dereitos humanos, en dereitos sociais. Nelson Mandela foi non só un grande activista, senón un gran político despois. Lembro que no ano 2001, Naomi Campbell, que acababa de deixarse con Joaquín Cortés, díxome: por que non facemos un show que se chame Rock and Roll, poñer xuntos a moda e a música, e dedicámoslle aos nenos de Sudáfrica, e sobre todo a Mandela, que deixou de ser político, pero para que sexa voceiro, que coa súa fundación pareceume maravilloso. Para min aquilo era precioso. Veu Mandela, fimos un concerto en Barcelona, veu Bono, U2, e tamén ia venir Jagger, pero ao final tivemos un bo cartel de artistas, pero non sei que pasou, que estivemos en Barcelona, primeiro 5 días Mandela dentro do hotel, e eu chamando as institucións, os concellos, os políticos: oye, que está aquí Mandela, e de lo recibir, tal. Pero todo o mundo estaba ocupando, non nos recibiu absolutamente ninguén, cousa que me rompeu o corazón inda hoxe. Todo o mundo estaba, como xa non pinta nada, como xa non estaba gobernando no seu país. Fixemos o concerto, foi un gran fracaso. E el sempre tan humilde, que me ensinou para min que non, el dicía: isto non importa, o tempo xa todo pasará. E el dicía: xa pasou o meu tempo. Pero eu penso, como pode pasar o tempo dunha persoa que nos inspirou e que nos emocionou tanto? É imposible, ali non puido pasar o tempo. Pero dicía: non te enfades, a xente está ocupada para poder dedicarse a isto, para perder o tempo comigo. Que gran humildade, que gran home, que gran persoa. De verdade que me rompeu o corazón que non se lle dese o mérito que lle correspondía. Cando morreu, como sempre, todo o mundo cantaba as súas loas e os seus logros, pero ás veces o que temos que facer é darlle cariño en vida a xente, darlle amor ás persoas que o merecen, sempre, constantemente, porque son a luz que inspira non só as novas xeracións, senón as que seguen lucindo sempre no futuro, ata que ao final dos nosos días nos permitirán sentirnos orgullosos de que compartimos o tempo con eles. Nunca soubeches facer pequenas festas, sempre che gustaron os saraos un pouco grandes. E non contento co de Mandela, Wamensty Chile, hai un momento histórico que por algunha extraña razón que ainda non me contaches, ocorreuseche xuntar unha das estrelas máis grandes da música, que é Freddie Mercury, cunha canta de ópera chamada Montserrat Caballé. A que clase de persoas se lle ocorre iso nunha mañá? Iso digo eu, a quen se lle ocorre iso? Pois nada, unha vez máis, cousas que teñen que ver coas inquedanzas, que sempre estás intentando buscar facer cousas, pero eu non o fixen coa idea, pensando, foi todo moi incrível, porque se uniron moitas circunstancias e moita paixón e a idea de creer niso. Tes que creer nesas tolerías, porque senón non as faz. Levábanse ben. Antes diso, tiñan que coñecerse. En 1986, eu quería facer un programa de televisión en Ibiza. Estaba pensando, barrenando en como facelo. E lembro que no 86 estaba a tourné de Queen en España.
esa turné non era como agora, que ahora facemos os concertos e sabemos por internet ou pola ticket, sabías canto o que vendiches antes, os tickets, as entradas comprábalas no despacho, e entón había como moito pois a través das tendas de discos, pero realmente a xente no mesmo día chegaba ao estadio, compraba e entraba no estadio. Cando eu estaba na turné de Queen, coas turné de Queen en España, era o 1 de agosto Barcelona, 3 Madrid, 5 Marbella, no ano 86. En agosto, naquela época en España, en Madrid, non había nin un gato na rúa, non é como agora. Non había nin un gato por ningures. Como se che ocorre meterte neste fandango? Pero eran as únicas datas que me deron, non tiña outro remedio que facelo nese momento. A miña paixón era máxima polos Queens. Claro, depois da última xira que fixeran, eu estaba apaixonado e lanceime. Barcelona máis ou menos defendino, porque Barcelona estaba na Costa Brava, que estaba chea de ingleses. Pero en Madrid, que? Porque en Madrid non había ningún gato pola rúa, estaba deserto. Todo pechado, nin bar aberto, nin restaurante, todo morto. Cando estaba ali en Barcelona, era o martes ou mércores, despois do concerto, que foi un éxito en Barcelona, sigo sen saber que o que vai pasar en Madrid, porque non hai nada que me diga como vais a ir. Entón, convenzo a Freddy, despois do concerto, poño, o tío empezame a ver preocupado e preguntaba que me pasa. El nunca fixera unha entrevista na súa vida, eu digolle, estou preocupado por Madrid, este España, Madrid en agosto non hai ninguén, a xente non sabe do concerto, poderíasme dar un informe semanal? E por obra de maxia, por apoio do baterista, estaba de humor, gustoulle aquilo, e dixo, ok, vámoslo facer. Chama Ramón Colón, que facía información, montelle todo un dispositivo no hotel, facemos ya entrevistas, hai informe semanal, e na noite de Madrid, como nos Gremlins, aquilo encheuse ata bandeira. E despois Marbella. Pero eu nin vin o informe semanal, e mentres estábamos dando voltas o programa de televisión en Ibiza, eu estaba con Manolo García, do último da fila, que naquele momento chamábanse de outra maneira, e estábamos falando, porque o puxe a traballar cun artista de soft cell, e fixenlle facer unha canción en castelán. Manolo empezou a cantar en andaluz, e dixe, por que non deixas esta estaleria posta a cantar así con estes? Bueno, e así naceu El último da fila. E mentre estábamos a falar, comentelle que quería facer un programa de televisión e puxen o vídeo de Queen. E cando puxen o vídeo de Queen, da entrevista, preguntolle a Freddy, se tiveses que traballar en España, con quen trabaixarías? E el díxome, Montserrat Caballé, o meu ídolo. Montserrat Caballé, eu levántome todas as mañás con Fisby, con Montserrat Caballé. Eu levántome con iso. Sería o soño da miña vida, e aproveito a ocasión para dicilo. Eu escoito isto, e como por arte de maxia, as cousas que pasan na vida, salta o vídeo, 6 de outubro de 1986. E salta a televisión, e quen aparece? A Maragall, e Montserrat Caballé, Serra, Montserrat Caballé e Samaranch. Barcelona, Xogos Olímpicos 1992. Entón, préndeseme unha bombilla e dixen, vámoslo para chamar Ibiza 92 o programa. E a partir de ali foi unha tortura. Unha tortura que vos vou evitar, pero ao final de todo, Pavarotti en contra miña, Kraus na miña contra, todo o mundo na miña contra, porque, claro, como vas meter esta historia, estes dous xuntos? Un calvario para convencela a ela, un calvario para facelo, un calvario para chegar, e ademais a última tolería foi, na última parte, cando xa se produce o encontra, despois de moito tempo consigo, o encontro o 24 de marzo, en Barcelona, no Hotel Ritz, ao final do Ritz poño unha mesa para comer, e cando chegamos ao final do Ritz,
Antes de entrar, Freddy pediume que puxese un piano, unha música. El entrou dentro, que chegou o día anterior, e dixen, coñeces a Montserrat? Nunca falara con ela, dixenme, nin idea, pero dixen, dixo que cando había, que lle ia pedir facer un LP, vexo que dentro, que canta, salta lle o pesco, dixo, I love you, e vamos facer algo xuntos, e dice, eu vengo para arriba, e dixo, isto vais emitir no programa de Miza 92, silencio absoluto, e votanme. De mala maneira, eu digo, está tolo, como se cho ocorre. Estás dicindo que despois teñen que estrear isto dous meses despois nunha discoteca en Ibiza. Dixen de tolos, pero dixenme levar pola emoción, botáronme unha depresión de cabalo, e ao final, si, estreámoslo 29 de maio de 1987 na discoteca Who de Ibiza. E o ano seguinte, coa chegada da bandeira olímpica a Barcelona, cunha fusión de ópera e rock, e da cual se transmitiu en todo o mundo, e na NIT foi a que gañou a primeira medalla de ouro dos Xogos Olímpicos de Barcelona, presenteu o programa na televisión no Festival de Cine de Nova York, e foron 300 finalistas, 3 medallas. En Barcelona, Música Extravaganza gañou a medalla de ouro, do cal me sinto moi orgulloso. Pero non me deron a medalla, deronme un certificado con graciñas por colaborares. Que maravilla. Os que traballamos con Pino tentamos sempre telo entretido, porque se ten 10 minutos. Despois de todas estas historias que lle gusta armar, por algunha estrana razón, alguén decide crear unha pandemia na que lle dan a Pino moito tempo para pensar. E remontámonos hai pouco, cando recibo unha chamada, e me conta un dos proxectos máis fermosos nos que se pode participar, que é cando Pino, despois de xuntar a Freddy Montserrat e estar con Frank Sinatra, decide que vai unir a industria musical, que sempre foi moi separada, decide facelo en forma de canción. Non, en forma de canción non foi. Aínda non. Decide xuntar a industria primeiro para coidar un pouco da industria. Tampouco. Esa impresión que teño. Gústame isto del marcha contraria un pouco. Xuntar a música é imposible, porque desgraciadamente en calquera grupo, en calquera gremio, en calquera profesión é moi triste que non esteamos unidos, que non teñamos unha voz que nos represente. E durante a pandemia vin que era moi evidente que a música está desunida, sigue estando desunida. Eu creo que tardaremos moitas xeracións para unila de verdade, porque para unir hai que primeiro ter a vontade de unirse, hai que ter o espírito, e terceiro, hai que crear unhas ferramentas que nos permitan confluir para presentarnos da maneira que nos merecemos. Durante a pandemia, a primeira parte da pandemia, cando pasou, foi un shock. Foi un choque para todo o mundo, pero para nós, os da música, prácticamente prohibíronnos de forma total podernos expresar en público, porque era imposible. Pero unha vez máis a música sempre foi un gran compañeiro, como sempre foi en todas as causas de todos os tempos. A música sempre foi quen armonizou a diferenza, unha gran compañeiro de viaxe que nos acompañou como en todos os momentos da nosa vida. E unha vez máis, durante a pandemia, a música empezou dentro dos balcóns, intentando animarnos e axudar a que puidésemos facer estas longas esperas na casa dunha maneira máis levadeira e moito máis próxima, utilizando todo isto. A partir de aquí pensei que sería unha ocasión, porque pensei seriamente que era unha boa ocasión para resetearnos como seres humanos, resetearnos como un movimento da música,
e intentar con isto crear un movimento humanista, porque sempre me sentín así. E eu inspirábame na carbonaría do século XVIII, cando se uniron para sacar a Napoleón de Italia. Ali estaban os carboneiros, e os carboeiros eran... Había xente de diferentes credos, religións, credos políticos, todos uníronse todos a favor do ben común, do humanismo, dun mundo mellor, un mundo máis amable. Despois Lord Byron sacou en Inglaterra, a Revolución Francesa e o movimento francés acolleu neles tamén, e creouse o gran rexurdimento italiano, fíxose a unificación de Italia, despois os grandes líderes internacionais confluíron neste movimento do rexurdimento, tratábase de rexurdir. E que mellor maneira que facelo nunha carbonería. Entonces empecé a chamar a todo o mundo por teléfono, o presidente de Universal, o de Sony, o da Warner, o de APM. Fíxeno transversalmente, collén o presidente do OMT, a Miguel Ángel Gil da Televisión de Madrid, como da Liga de Fútbol, incorporei a managers, a Pepo, manager de Camilo, o manager de Rosalía. Empecé a poñelos todos xuntos, empecé a crear unhas charlas, unhas conversas para crear este movimento coa intención de poder crear unha academia da música, igual que hai unha academia do cine, unha academia da música, e despois crear para crear uns premios da música cunha academia da música. E todo este percorrido empecé a falar con todo o mundo, empecé a involucrar os artistas, a Alexandro Sanz, chamei a Brian May Queen, empecé a chamar a todo o mundo, e conxunto coas discográficas, eles tamén empezaron a chamar a outros cantantes. Pensei que era unha boa ocasión para realmente resetearnos buscando esta unión da música, para que poidamos ter realmente un gremio, unha voz que nos represente para momentos como este non volvan pasar, para que calquera que estea solo na música, ampers, xente que sube ao escenario, un músico pequeno, poidan ter un momento de crise como este, poidan ter un sitio onde chamar e podelos axudar, ter un sitio como de atención para a música, poidan ter sentido nesta tal. Empecé algo duro, arduo, que cancións podemos facer, cal non, collemos unha nova, entonces empezaran a discutir a ver por que este e por que non o outro. Sempre é unha cousa moi difícil de xestionar. Consigo consensuar que quizáis a canción máis apropiada era o himno a Alegría de Miguel Ríos. Foi unha canción dos anos 40, representa precisamente os 250 anos de Beethoven e a novena de Beethoven, e esta canción foi escrito de gran desastre social, e repito, esta pandemia supuxo un novo rexurdimento, un novo ánimo. Esta canción tiña todos os valores que precisábamos neste momento, para que todos os artistas non discutiran de quen era a canción, de onde viña. Todo o mundo coñecía a Beethoven, e Miguel Ríos tamén puxo unha voz que tamén tuvo un gran éxito internacional. Por iso foi bastante doado consensualo. A partir de aquí empezan as chamadas, en dende a casa pido ya mándame esta estrofa, quen está, quen non vai facer, quen gravou, que che importa, dame esa liña e punto. Así con un e con outro,
cando xa veu o primeiro que bueno, foi Alejandro Sanz, entonces sí, bueno, porque claro, é o grande e tal, e así pouco a pouco conseguín consensual e conseguín tivemos 40 estrelas, 40 artistas que se sumaron á canción, e despois quería darlle un toque internacional. Pedín a guitarra de Queen, que sempre ten un toque épico nas súas cancións, crea uns himnos sempre que toca, e pensei que era un toque que lle viña moi ben. Despois de facer a canción, non quero que sexa unha canción coral. Como podemos facer que esta canción inspire e poida transmitir realmente o que creo que compre neste momento? O espírito da canción era loitar contra o medo e contra o odio, pensando en resetearnos o que temos que encontrarnos con un mundo máis amable, e eu por riba creía que o veciño do quinto que nunca falara con o veciño do primeiro e xa empezaban a falarse, como estás, que tal estás, axúdoche, deime de conta que o do quinto e do primeiro séguense dirixir a palabra e aínda temos máis cabreo que antes. É triste que aínda corran estas cousas. E creo que é moi importante transmitir isto, e agora pedinlle a Paz Vega e a Ángela Molina que empezará a cantar como corazóns dun himno para que todos nos asociásemos, porque só co corazón, con amor podemos cambiar. Só con amor e co corazón podemos axudar a xente. Que cada día estou máis convencido de que as palabras que nunca nos custa dicir o sinto son as palabras máis fermosas que podemos dicir. Grazas, podo axudarche, que podo facer por ti? Buscar un mundo máis amable, crear estas pontes de concordia contra o medo e o odio que por desgraza nos están impregnando. E así creei eu esta canción e pedinlle a deportistas como Messi, como Nadal, Pau Gasol ou Ronaldo que se sumaron a esta campaña en corazón, e probablemente o día 2 de marzo, se Deus quere, faremos a gala. Aquí os poño a canción. E foi un placer estar convosco. Moitas gracias por inspirarnos e por facer tanto pola música. Nos despedimos con el... Despedímonos co vídeo, deixo vos co vino, gracias Pino, foi un placer. Máis volumen. Soñando en nuevo sol.
Por favor, rogamos non abandonen o salón e permanezan nos seus asentos. En breves instantes daremos comezo ao acto de inauguración do Foro Carta de Santiago. Moitas grazas a Pino e a Joe, que acaban de rematar por esta conversa, da que podemos tirar, desde logo, interesantes e destacadas conclusións, e por este vídeo final realmente emotivo. Damos comenzo agora ao acto institucional de apertura de Carta de Santiago. Moitas grazas de novo a todos e a todas por acompañarnos neste acto aberto á reflexión, ao intercambio de ideas arredor dos retos que temos por diante como sociedade global. Tamén me gustaría agradecer a súa presenza ao presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, que ven de sumarse ao público para este acto inaugural no que intervirán por esta orde Marisol Soengas, científica, xefa do Grupo de Melanoma do Centro Nacional de Investigacións Oncolóxicas e vicepresidenta da Asociación Española de Investigación sobre el Cáncer. Ela intervirá en nome do Comité de Co-Creación da Carta de Santiago, un equipo de galegos e galegas destacados profesionais de diferentes campos do saber que tiveron un papel fundamental á hora de materializar este encontro, tanto na conformación do seu programa como na coordinación dos contidos das diferentes áreas temáticas que estamos a tratar. A continuación será a quenda de palabra de Guillermo Vergara, vicepresidente da Fundación Paideia Galiza, entidade que, en colaboración ca Xunta de Galicia, organizou este gran foro de pensamento e debate no marco do Xacobeo 21 e 22. Por último, no nome de Xunta de Galicia, pechará o acto do presidente do Goberno galego, Alberto Núñez Feijóo, e quen agradecemos novamente a súa presenza na Cidade da Cultura no día de hoxe. E sen máis, cedemos a palabra a Marisol Soengas. Moitas grazas. Bos días a todos. A verdade é que despois da magnífica conversación que tivemos ahora, un placer, es que, bueno, vou a falar de un placer para mí estar aquí en representación dos Comité de Co-Creación desta magnífica. Para min é un placer estar aquí en representación do Comité de Co-Creación desta. Acabamos de escoitar agora, que me parece tan importante, e que acabamos de oír importante e son frases que acabo de copiar de Pino Saglioco, que reflexan un pouco o espírito de este Comité de Co-Creación. Vou repetir, porque era: los sueños se pueden hacer realidad, no hay límites. Aquí es magnífico esto. Vivir la alegría de los demás y ser activista, el reseteo, y que no estamos solos. Entonces, con esos mensaxes que acabamos de oír, a verdad que non podía ser mellor forma de empezar esta Carta de Santiago, que, bueno, xa desde o primeiro momento que nos convocaron os membros deste Comité de Co-Creación, que son 12 expertos, 8 mulleres e 4 homes, que son, bueno, pues líderes internacionais que representan o que é realmente, non sei, Galicia calidade realmente. E cando se nos convocou, realmente a primeira carta que teño aquí copiado tamén, porque es que me pareceu fantástica, porque eran estas palabras de reto, de futuro, ¿no? de diálogo, de integrar, sobre todo de facer. E cando recibes algo así, dices, bueno, aquí que vaya a pasar algo importante, ¿no? E logo, cando ves, cando coñeces a todo este comité, son, pues, bueno, expertos en todos os ámbitos, dende, pues, a cultura, dende, bueno, a música, escultura, a paisaxe, científicos, inteligencia artificial, biotecnólogos.
Entonces, bueno, realmente cando ves isto, dice, bueno, realmente eu quero estar aquí porque nos vemos a todos nós, porque realmente é unha oportunidade realmente de contribuir. Entón, pois foi fantástica xa a primeira reunión, porque desta reunión, claro, como éramos todos tan diferentes, estaba pensando que era un pouco a idea do Camiño de Santiago. Cando empezas o camiño, pois empezas ti solo, empezas con un grupo e van unindo xente, non? Vas coñecendo xente moi diferente, vas aprendendo. Entonces, naquela primeira reunión foi aprender, es que era realmente como un volcán de ideas, un volcán de queremos facer isto, e cada un dentro do seu ámbito da súa área de coñecemento, de actividade. Entón, foi fantástico en ese sentido. Bueno, pois a nosa función era identificar temas dentro destos 21 áreas, esas 4 grupos máis importantes que eran no aspecto de da economía sostenible, da cultura, medio ambiente, da ciencia, identificar cales iban a ser non só as novas fronteiras, senón tamén con quen podíamos contar, non? E logo, contribuímos tamén, agora hai varios de nós, parte das mesas de diálogo e coordinadores, eso é realmente un placer, un placer ver que todo ese esforzo está aquí. Pero tamén é importante, isto é un camiño, pero é un camiño que non pode quedar aquí. Eso tamén lo falamos entre nós e tamén con os organizadores de Paideia, que foi fantástico. O sea, a idea é que isto non son 3 días para estar aquí, 3 días para discutir. De aquí vai a salir un documento, pero que é un documento que é un paso adiante en algo que temos que construir, e que temos que construir é un futuro mellor. Así que, vou terminar, como hai algúns ponentes que son estranxeiros, vou a falar en inglés, isto para eles están aquí. Well, thank you for coming. It's an opportunity to having people here from Spain and abroad. And for the people that come here to Galicia, I always tell them to spread the word that Galicia is not only a place that we have good food, good wine, and good beaches and good places. So we have people, and we have people that are very committed to the future. Así que, volvendo a galego, un placer de novo estar aquí. Espero que disfrutedes tanto como nós, porque foi realmente unha oportunidade. Isto é só o primeiro paso. Agora vamos a facer, e como nos decía Pino, isto é unha forma de resetear hacia adiante. Así que, moitas gracias a todos. Marisol, ha sido un acierto trabajar contigo, ¿verdad? Foi un acerto traballar contigo. Bo día, presidente, autoridades, a todas as persoas que nos siguen por stream, agradecerlles que nos acompañen durante este foro Carta de Santiago. É un especial agradecemento ao conxunto de profesionais que van compartir os seus coñecementos e experiencias durante estas 3 xornadas. Este foro que hoxe inauguramos é un proxecto froito da colaboración entre a Xunta de Galicia e a Fundación Paideia Galiza, concibido como un espazo de debate e reflexión sobre diferentes ámbitos. Dende o inicio deste proxecto, pretendemos que a colaboración sexa a pedra angular deste foro. O noso papel foi o de exercer de facilitadores en nexo de unión entre persoas. Por unha banda, entre a cidadanía que estes días vai compartir e participarán neste espazo, e por outra, entre os profesionais dos distintos campos que no seu día a día afrontan o reto de darlle resposta aos cambios nos que estamos inmersos. Para materializar todo o que está a punto de acontecer, empezamos xa. Nestes días contamos coa valiosa colaboración dun comité de co-creación que mencionaba Marisol Soengas, de profesionais de notable percorrido nos seus distintos campos de acción e coñecemento, que, dende o principio, estiveron involucrados, implicados no deseño dos contidos, selección e coordinación de relatores. Todo iso para responder a esta
percepción xeral de que hoxe e agora estamos en tránsito cara a unha nova etapa da sociedade, un profundo cambio cultural e social que a emerxencia sanitaria non fixo máis que acelerar, e que ponga ante nós retos como a crise climática, as fracturas sociais ou os desafíos que implican a digitalización e outros avances técnicos e científicos. O cambio é ineludible e é global. Permea todos os ámbitos e previr os impactos desto non é só unha posibilidade, senón tamén unha obriga. Sen esquecer que temos que ter sempre presentes aqueles valores universais que son perennes: a saúde, a educación, a cultura, a igualdade, a liberdade, a paz, a tolerancia, solidariedade, etc., etc. Trátase de construir entre todos, entre toda a sociedade, unha linguaxe común para este foro é unha contribución máis a esta intención. Por iso a metáfora do Camiño de Santiago, concibido como experiencia de busca, é utilizado ao longo do foro como roteiros e peregrinaxe de pensamento onde encontrarse e reflexionar sobre o porvir. Tempo para corvir e animar un espírito que calle nunha acción emprendedora, práctica e colaborativa, que se poida plasmar nun documento que chamaremos Carta de Santiago, coas aportacións de mellora que iremos escoitando nestes días. Por último, para a nosa fundación, este foro supón unha grande oportunidade para seguir contribuindo á promoción do pensamento crítico e reflexivo de diferentes ángulos e a entender o cambio como algo común, no que todas e todos estamos implicados para escoitar, participar, compartir e colaborar. Moitas grazas. Moi bons días. Pequeño atasco. Bos días a todos, benvidos a Galicia, benvidos a nosa casa, benvidos á Cidade da Cultura. Muchísimas gracias a todos ustedes por elegir Galicia para reflexionar, para estudar, para poñer en común, para compartir. E tamén para pasar aquí un par de días, que non é unha mala ubicación. Moitas grazas a doutora Soengas, a Guillermo Vergara, vicepresidente da Fundación Paideia, moitas grazas á Consellería de Educación, moitas grazas a todos vos. É verdade que non é doado tomar a palabra diante de persoas brillantes, persoas que coñecen, saben moi ben do que falan, persoas que dedicaron boa parte da súa vida ao coñecemento, á reflexión e tamén á acción. Pero antes de nada, creo que debe dicirlles que a súa presenza neste foro, dentro de trayectorias colmadas de cheas de acertos, é un acerto máis. Na miña opinión, non é un acerto menor. Nin que decir ten que os grandes asuntos que nos ocupan requiren dun certo grau de perspectiva para ser comprendidos. Por iso nace esta ágora de pensamento e por iso celébrase nun lugar que, na nosa opinión, é un lugar axeitado. Quero felicitar e darlle as grazas de forma especial á Fundación Paideia e á súa presidenta Sandra Ortega. Tamén quero agradecerlle á Conselleira de Cultura e Ordenación Universitaria para promover un foro tan ambicioso e volver, insisto, a facelo en Santiago. Non sabemos, vostedes refréndano, que non hai mellor sitio para comprender cara onde evoluciona a humanidade que o epicentro dunha das súas creacións máis gloriosas, que xustamente é o Camiño de Santiago, os Camiños de Santiago. O Camiño e, por extensión, Galicia ofrecen unha parábola do que compre no mundo de hoxe. É así porque históricamente funcionou como unha especie de oasis fronte ás entidades ensimismadas, fronte ás fronteiras, fronte ás guerras fratricidas. A ruta
impuxo o seu poder brando, un poder de concordia, un poder de entendemento entre distintos. Fronte a un mundo que agora coquetea cun repregamento, evidencia dos mellores frutos da globalización e da cohesión europea, seguen sendo óptimos. Ante a visceralidade do debate público, o camiño inspíranos para apostar polo sosiego, polas solucións reais, e as solucións reais son as solucións razoadas, e ante as tentacións a curto prazo, os seus máis de 1200 anos de historia prevéñennos da fatal arrogancia de pensar que o mundo acaba ou empeza con nós. Comen ter isto moi presente, a finais dos 90, tras a caída do muro de Berlín e o triunfo da democracia de tipo occidental, gañeu peso a tese de Fukuyama. Hoxe non poderíamos estar tan seguros. E máis, pode que o espírito do noso tempo sexa a dúbida. O cambio de paradigma en innumerables aspectos na nosa vida sitúanos ante horizontes incertos, que a cambio acrecentan ou deberían facelo o noso apetito por saber. Nun mundo inzado de información irrelevante, a claridade é o poder. Así arranca o libro de Noah Harari sobre as complexas transformacións que se aveciñan. De que maneira afectará as nosas empresas, a nosa sanidade, a inteligencia artificial? De que maneira o vai facer a aprendizaxe automática? Saberemos aproveitar o coche autónomo, o coche conectado? Saberemos aproveitar a computación cuántica? Será o humanismo e a cultura redescubertos ante o auxe do virtual? Como arbitramos as migracións cara a unha Europa cada vez máis envellecida? Son preguntas complexas que non invitan a respostas categóricas, pero que seguro que motivarán a súa reflexión ao longo do foro. Galicia quere participar nesta discusión, promovendo este cónclave con 40 dos intelectuais, científicos, profesionais, 40 dos máis relevantes do mundo na súa especialidade. Temos a convicción de que estar á altura nunha encrucillada non é unha obriga, é unha necesidade. Tal vez, antes de explorar as respostas, sexa necesario considerar os riscos que se agochan atrás das incógnitas. Decía Benedetti que un pesimista é un optimista ben informado. É posible. Pero quizáis aquí poidamos atopar unha terceira vía, polo ben deste debate. Toda nostalgia é un refuxio comprensible pero enganoso. Existe unha visión dulcificada do pasado que tende ao esquecemento selectivo e deixa efectos nocivos sobre o presente, pois anubra o noso xuízo para prepararnos ante os retos do mañá. Se non é posible a utopía, xorde a retropía, unha seductora tentación para volver atrás. Nin axuda a caer en ela, nin nesa outra perspectiva acomodaticia que considera que sempre viviremos nos mellor dos mundos posibles, sen necesidade de velar cada día por el. Trabucaríamonos se ignoramos os sinais de alerta. Nesta terra que abxura do extremismo e sen apartar a vista dos obstáculos, cremos nun optimismo realista, pero un optimismo racional, e cremos que ese optimismo realista e racional é a mellor receita para enfrontarnos a aqueles que desexan instrumentalizar o medo ao cambio. En momentos como o actual non sempre chega con invocar os valores supremos que asentan o noso réxime de dereitos e libertades, é dicir, as democracias occidentais. Temos que demostrar, agora máis que nunca, que estas seguen sendo útiles como catalizadores das solucións, ou pola contra, sempre haberá unha corrente populista disposta a arrastrar co conseguido para ofrecer unha terra prometida e, en consecuencia, ficticia. Neste foro
que será un templo do diálogo e da conversa sosegada, podemos empezar por devolverlle as palabras o seu propio peso. Se a transición cara a un modelo sustentable se fai dunha maneira abrupta e desordenada, non falamos dunha transición, senón dun salto sen rede. E se esta mudanza se fai sen ofrecer un plan que evite o desamparo de milleiros de persoas, non merece o apelido de transición xusta. Esta é unha verdade que non podemos, na miña opinión, deixar de cuestionarnos. Pronunciámoslo en Santiago de Compostela ou en Glasgow. As transicións xustamente líbranos de querer fabricar cada día un mundo novo, deixando a un lado todo o que conseguimos, non é nostalgia. É un feito que hai 4 décadas en España e en Galicia fixemos unha transición democrática que introduciu a liberdade e un modelo de autogoberno e un modelo de autorresponsabilidade. Naquela, hai 40 anos, xustamente este 2021 daquel 1981, éramos a terceira autonomía máis pobre de España. E agora somos unha terra exportadora coa maior organización téxtil do mundo, con factorías que fabrican un de cada 4 coches en España, sendo España o segundo país constructor de coches de Europa, e con un liderado forestal, lácteo e pesqueiro. Tiñamos unha esperanza de vida de pouco máis de 70 anos e hoxe sobrepasamos a esperanza de vida de máis de 83. Dispuñamos de 86 kilómetros de autovías. Hoxe superamos os 1.400 kilómetros. Contábamos con un turismo naciente e a día de hoxe recibimos peregrinos de 165 países do mundo. Tiñamos 14 hospitales, hoxe 28. Tiñamos 55 centros de saúde, hoxe 400. Sen ese progreso non podemos entender como Galicia combatiu a pandemia. Sobre a base dunha das mellores sanidades, na miña opinión, de España, polas súas infraestructuras, pero polos seus profesionais sobre todo, e sobre todo por aplicar unha política baseada no coñecemento científico dun comité clínico, na innovación dos novos métodos de diagnóstico, no rigor e no apoio da tecnoloxía a hora de aplicar restriccións, e a capacidade logística para dispensar a vacina. Grazas a todo isto, este rincón do mundo, este recuncho, é onde menos persoas faleceron como consecuencia da pandemia de toda a España peninsular, sendo este un dos lugares máis embellecidos desa España peninsular. Repito, coñecemento, innovación, tecnoloxía, rigor e capacidade. Así o faremos no futuro mediante a panca que as cidades europeas, as autoridades europeas puxeron a disposición dos estados, os fondos, a economía circular, as fibras téxtiles a partir da madeira, a nova automoción do coche autónomo e conectado, por suposto, a eólica, tanto terrestre como mariña, o hidróxeno verde, a tecnoloxía sanitaria, a administración intelixente, son algúns dos vectores de transformación sobre os que seguro traballarán os que nos sucedan e os presenten nas próximas décadas en Galicia. Amigas e amigos, a Carta de Santiago diríxese a un mundo de inflexión, pero faino a súa maneira, a maneira de Galicia, a estabilidade. Sérvenos o pozo imprescindible para discernir entre as solucións valeiras e as eficaces. Illa fronte ao criterio e a polarización e permite alzar a vista para visibilizar a longo prazo que podemos e que debemos facer para capitalizar o cambio de paradigma. A nosa forza reside no noso exemplo. Hai 1200 anos comprendemos que abrir os nosos camiños a influencias de todo o mundo podía nos converter no quilómetro cero da concordia. Dende este recuncho europeo non deixamos de amplificar as reflexións enriquecedoras
que aspiran a guiar a nosa condición. Hoxe seguimoslo facendo, dándolle a benvida a expertos da Organización Mundial da Saúde, da OCDE, de Harvard, persoas brillantes da ciencia, como esta científica da Golada, da economía, da sociedade, da cultura. Amigos e amigas, velaquí o seu acerto. A súa presenza na Carta de Santiago fai todavía máis universal e ampla a chamada ao diálogo, á reflexión, á discrepancia, á concordia, que é, en definitiva, o que encarna dende hai 1200 anos os camiños que nos traen ata aquí. Espero que esta fin de semana se produzan moitos máis en forma de reflexións sobre o mundo que nos agarda. Espero tamén que este mes de novembro, onde acollamos o Foro de Montevideo nestas mesmas instalacións na Cidade da Cultura, con os xefes de Estado de Hispanoamérica e de España, poidamos seguir abrindo este recuncho de concordia a todas as reflexións. Moitísimas grazas, agradezollo de veras, agradezolles a súa presenza, agradezolle a Fundación Pandeia esta iniciativa e agradezolles a todos vostedes que veñan a este recuncho azul e verde que é Galicia e a esta casa que é a súa, porque se levamos 1200 anos recibindo a persoas de distinta condición, de distinto credo, de distinta lingua, de distinta cultura e desde distinta orixe, comprenderán que este pobo, o pobo galego, sabe perfectamente recibir. Sabe recibir porque este pobo tamén tivo que sair. E a importancia de ser recibido en casa é fundamental para un pobo acolledor e para un pobo globalizado como é o pobo galego. Moitísimas gracias a todos vostedes.
Benvidas ao primeiro encontro sobre cultura e artes, no que falaremos de transformación cultural e patrimonio. Recibimos no escenario a Nacho Carretero, Flavita Banana e Domingo Villar. Bueno, buenas tardes. Muchas gracias en primer lugar a la Fundación. Moitas gracias en primeiro lugar á Fundación Paideia e á Xunta, a Consellería de Cultura, por unirse, para tratar de amenizar hoxe un pouco de analizar o mundo de hoxe do que ven, e para nos dar algunhas claves do que imos atopar neste mundo pospandémico. Teño gusto de contar nesta mesa, a estas horas nas que case presta máis o café a sexta, imos tratar de facer unha velada amena para o cal teño a Flavita Banana na súa versión viñetista no diario O País e noutros medios. Escribiu libros como Os Archivos Estelares, Archivos Químicos, Archivos Especiales, ilustrou para outros autores tamén, e conseguiu facer de humor cotián, amargo ás veces, sempre punzante, intelixente, optimista, feminista, moderno. En fin, os seus editoriais, que son o que fai a cada mañeta do País, son unha lección cada mañá, e sodes leixón os que empezades o País lendo que teñen que contar os seus viñetistas. Por outra banda, no fondo da mesa está Nacho Carretero, naceu na Coruña en 1981, é reporteiro, escribe para El País, é escritor e autor de Fariña, del Corredor de la Muerte, del Libro del Cao, de outro libro, tamén podes dicir o título, pero non me lembra, un libro do Deportivo da Coruña que fixo para Libros del Cao. É produtor tamén en Dai Tempo, teatral e audiovisual, e ten unha produtora nova, maravillosa, que se chama en Galego Producións, e os dous teñen unha visión, ou poden ofrecer unha visión bastante global deste mundo que ven. Os dous son articulistas, reporteiros ao seu xeito, unha dendo de Buxo e outro marchando a guerra con Siria ou en África, aí onde estea nova. E ambos os dous miran o mundo polo espello das redes sociais. Hai moitas cousas das que falar e pouco tempo, así que o mellor é que falen eles. Boas tardes. Como vos atopades neste mundo tan raro, tan tolo, pospandemia, no que estivestes traballando os dous, nos que nos estamos abrindo neste momento? Atopades cousas novas de sempre? A cousa que eu digo ás veces e que me resulta un pouco extraña é que, como eu me dedico ao humor e a internet, a pandemia foi a miña época de máximo traballo. É dicir, o que todo o mundo facía era mirar internet, querer evadirse un pouco do que estaba a acontecer. Eu durante a pandemia tive moitísimo traballo, porque os periódicos seguían publicando en papel, pero pasaron máis o digital, e eu tive unha chea de traballo. Internet non tiña virus, por dicirlo de algún xeito, e a xente quería humor, entón eu tive moitísimo traballo durante a pandemia. Daquela agora, para min, agora que se están abrindo as cousas, eu aposto e volver a unha normalidade na que a min íame mellor o peche comunitario. E unha das terapias, perdón, non se escoitaba,
eu durante esa época, durante a pandemia, ás veces chamaba ao periódico para dicirlle agora que estamos en digital, por favor, máis viñetas, porque ao final é o que a xente disfrutaba máis. No meu caso cumpriuse, pero en fin, eu creo que o humor ni sequera, en moitos casos, para moita xente non era algo malo. Para moita xente sí, pero para outra xente ni sequera era malo, era un parón. A pandemia era como que non sei o que ocorre, o humor era como unha saída. No meu caso, funcionoume bastante ben. Non foi un aproveitamento, foi o que sempre fixe, o que sempre facía. Pero houve máis pistas. Nacho, ti como estás a ver estes meses de apertura? Como? Está bien de volumen de cascos. A mí pasoume un pouco como a Flavia, que cando brotou a pandemia, bueno, cando estalou, estábamos nos aquí bailando, non nos preocupaba, pero cando arrincou o confinamento, xa se viu claramente a cara do monstro no España. A mí tocoume traballar moito, dun xeito que estou máis ou menos afeito, reflexionar sobre unha situación de crise social que en España por momentos rozou case o humanitario, porque o peche tirou abaixo todo un segmento social precario que vivía do xornal en negro a día, e esa xente tivo que quedar na casa sen posibilidade de ter o seu xornal diario, e aí tivose que activar unha maquinaria de axuda humanitaria, deixando a vista a precariedade do sistema, que moitas veces nos esquecemos dela. Pois eu digo que polo meu traballo a min toca ir a zona cero dos conflitos ou das crises humanitarias, das situacións delicadas. En este caso, por primeira vez na miña vida, e como moitos outros reporteros, a zona cero veu a porta da nosa casa. Eu vivo en Madrid foi unha das zonas cero de Europa, e agora vese. Despois de Bérgamo, Lombardía, a zona de Lombardía e Madrid son as dúas rexións con maior incidencia de Europa. Entón, sucedeu que nun momento estaba a ter lugar un deses temas que os reporteros imos buscar polo mundo. Estaban samoreando os mortos, o sistema non daba feito, o medo estaba presente en todos porque nos enfrontábamos a algo descoñecido. Foi como un desafío periodístico casi ilusionante, direiche. Pode soar frívolo, pero no sentido profesional para min era algo que merecía ser contado, investigado, había que moverse, eu non parei, de hospitais, ás casas, a outros sitios, e así pillei o coronavirus, claro. Porque ademais non tiña nin idea de como había que facer as cousas. Ese primeiro impasse foi un impasse profesionalmente emocionante, iso influiu no persoal, a cousa foise despois demorando, por ignorancia eu tampouco sabía que nos íamos a enfrontar a un proceso tan longo, nin tedioso, e agora estou expectante porque creo que estamos nunha posición privilexiada, porque cun país con segmento escaso de negacionistas, hainos, pero comparado con o estándar europeo e estadounidense ainda máis, hai pouca xente que se nega a vacinarse, así que a porcentaxe de vacinados é altísima, e xa convida a vida normal. E expectante en que chegar a esa vida xa máis que normal vai ser sobrenormal, creo. Eu espero que haxe un efecto rebote, que afecte os ámbitos culturais, sociais, de ganas de facer cousas, de movimento, de vida. Coido que estamos ante unha etapa que espero con moita expectación, moi interesante, con moitísimo movimento, moitísima iniciativa. A min interésame de vos dous a faceta que tendes circular. Os dous mirades os dous mundos, os dous publicades en xornais de papel, os dous tendes unha vida despois a través de internet. Hai uns días, cando preparábamos esta charla e tiñamos que tomar contacto, eu dicíalle a Flavia, vamos falar disto porque imos falar de como o teu mundo ten que ver co papel e ten que ver con internet tamén. Flavia, viñetista no País, e deixounos alucinados cando nos dixo, é que se non é por internet, dixo, se só fora por el País a min que me coñecería, que ven ser o mesmo. Cando nos temos unha mirada totémica aínda,
Caros medios de comunicación, a mí pásame que unha crítica nun libro se sae en Babelia sigue parecéndome que ten un valor singular moito máis elevado que o que lle poida dar un booktuber de Instagram, cando probablemente non haxa que miralo así. Contádeme como é a combinación deses mundos. Como fas ti? Ti tes 600 e pico mil seguidores en Instagram, ti Nacho 70.000, unha barbaridade en Twitter, en Instagram nada. Contádeme como é esa vosa relación cos medios. Twitter xa vais á escola. Twitter é de escribir, Instagram é de imaxes. Que se a un escritor non ten moito sentido estar en Instagram. Twitter tamén é máis agresivo, non? Máis cáustico. Eu en Twitter abrín a conta só para que non me collesen o nome. Pero non o sei usar, nunca aprendín. Ensino che, dime, non. Outra rede social, non. Eu quero o teléfono, ver os meus whatsapps da xente que coñezo, o meu Instagram e máis nada, por favor. De Twitter non quero entrar nese mundo. Eu creo que para min, o que che dicía, eu acabei facendo unha viñeta na que dicía eu nacín bella, a viñeta non tiña máis que si, eu sentada ao lado do mar, botando, dicía eu nacín bella, porque decateime de que, para mí, entre outras cousas, o obxectivo é o papel. Publicar libros, publicar nos xornais, e dubido que a xente da miña xeración, mesmo anterior, sexa ese o seu obxectivo. O obxectivo normalmente é o digital, triunfar no digital. Eu non empecé nos xornais polos xornais, empecé coas redes sociais. E a raíz de aí, e sobre todo, algo que isto non se pode ensinar nas universidades, que hai que ser encantadora e simpática, porque senón non lle caes ben a xente. Empezou un con outro, con tal, aí los del Jueves, el País, e de aí acabou saindo todo. Pero os debuxos estaban primeiro publicados en redes sociais. A mí cando me pregunta, e ti como crees que afectaron as redes sociais? Eu non sei como dicir, porque eu non sei como era antes, sen elas. Eu creo que cando me dedicaba a profesionais xa había redes sociais. Pero a ti sí que te atropelou isto, non, Nacho? Trouxe outra quinta. Claro, cando eu empecé non había redes sociais. O que pasa que eu creo que o dilema xa non é papel ou digital. Iso está superado, a ver a quen lle dé a pena ou non, pero está superado. O papel encontra un novo espazo, encontrar o seu formato. Na morte do papel eu non creo. Eu digo papel como algo romántico, que non é o futuro. Por aí vai a cousa. O papel vai ter, como penso que xa ten, e vai ter máis, un sentido moito máis romántico, onde se plasme tal vez o máis excepcional, o que mereza un espazo máis cuidado. Pero para que? Crees que alguén vai cuidar o papel? No que o periodismo se refire, estou convencido que o papel está chamado a ser algo de reportaxe de domingo, de reportaxe fotográfico ilustrado, como ler o periódico no bar, un suplemento cunha reportaxe visual, pero que a formación, o breaking news até a actualidade, iso xa dende un punto de vista xeracional xa non existe. Ninguén vai xa polo periódico, polo menos ninguén menor do periódico, menor de 30 anos vai xa ver que pasou no mundo porque xa o sabe. O papel está chamado outra cousa. O debate está en se o periodismo se ten que adecuar a novos formatos e escenarios, enterrar o machado de guerra contra que ao principio se converteu nun enfrontamento contra redes sociais. Como cando se enfrentou o periodismo a Twitter, dicindo que hai que informarse a través do periodismo, non de Twitter, pero en realidade é que o de periodismo ten que axeitarse ás canles de información que vayan existindo en cada época. Se de pronto as canles maioritarias, Twitter, Instagram, Twitch, o periodismo terá que aprender a chegar á audiencia deses canais como aprendeu a distribuirse polos quioscos de toda Europa. Haberá que aprender a distribuirse polos novos escenarios e os novos formatos. Non é un enfrontamento.
O que ten que facer o periodismo é alzar a bandeira da credibilidade. Nesa pelexa está, porque vive momentos baixos, creo que a consecuencia dese enfrontamento coas redes sociais. O xornalismo tentou ser máis inmediato, captar máis clics, captar máis atención, e caeu nun enfrontamento que polo que restou credibilidade, que pelexa por recuperar. Eu creo que esa pelexa no medio da tormenta dos tempos, dos miles de canles de comunicación que nos bombardean, no medio do bombardeo de estímulos comunicativos que temos cada día no peto, debe distinguirse o que é xornalismo. O desafío ese, para poder discriminar cada quen que lea o que queira, pero polo menos podemos chegar a un oasis no que digas, isto é periodismo, aquí vanme contar o que está acontecendo, logo hai outra tormenta arredor, que son máis cousas. Ademais, parece que nos medios de comunicación escritos parece que hai un círculo vicioso consistente que hai menos publicidade, menos medios, delegacións máis raquíticas, non hai espazo para profundizar. E aquilo contra o que queremos pelexar, que a linguaxe breve de Twitter, e aquí estamos os periodistas que queremos opinar diso, pero estamos vendo que moitos xornalistas acaban converténdose en logos que do mesmo que falan dun volcán, que de Libia, que do Fondo Internacional ou dunha crisis sanitaria. Como vedes iso? Que solución credes que ten, se é que ten? Ou hai que remexer todo o sistema e volver montalo dende o principio? Porque dá a sensación de que Hirsch, se vivise hoxe, non montaría un periódico. Eu coido que é unha cuestión de precariedade. Aquí é unha cuestión de precariedade, non hai medios. E cando digo medios, digo diñeiro. Porque isto é unha cuestión de que non hai cartos no periodismo agora, que é un sector precario, sobre todo o periodismo escrito, que é o que eu pertenzo eu. É un sector moi precario. Sen medios, sen cartos, non podes combater. Non podes levar a cabo disciplinas, reportaxes, ámbitos que requieren tempo, profundidade, recursos. Non podes. E daquela o xornalismo queda reducido a sálvese quen poida ou a ir saindo do paso. Está demostrado, porque está, isto podo dicir eu pola miña experiencia, que non é incompatible o mundo da inmediatez, do inmediato e da rapidez dos tweets coas historias en profundidade. Ambas as cousas teñen público, ás veces é o mesmo público. O mesmo que lle gusta moito andar en Twitter, tamén lle gusta demorarse un rato, un momento, e ler unha reportaxe de 15 minutos. Eu publiquei en El País hai uns meses un long read, un especial sobre Marbella e a criminalidade na Costa da Sol, que é unha das pezas máis longas publicadas en El País os últimos anos, e bateu o récord de permanencia media, o cal demostra que a xente tamén lle interesa ese tipo de medias, que tamén hai cabida para eles. A cuestión é que facelos é moito máis caro, require máis tempo, máis recursos e máis cartos, e non hai cartos. Daquelas enerxías van cara outro tipo de xornalismo. Non quero que sexa unha lección consciente de todo, nin unha idiotización do xornalismo. Coido que é unha falta de recursos. Sempre poño o mesmo exemplo. Este ano tivo moitísimo éxito o libro de No digas nada, sobre Irlanda do Norte, sobre a historia do IRA, de un periodista de Boston, que non recordo, que foi un dos libros do ano. Ese home, con toda a calidade periodística que ten, tivo unha bolsa e varios cientos de miles de dólares e unha excedencia no seu periódico que lle deu encantado da vida. Esa excedencia, durante 2 anos, marchou a Irlanda do Norte a investigar esa historia e fixe un libro espectacular. Iso en España é impensable. É impensable que un reporteiro, o sea, que un periódico lle diga, que o reporteiro diga ao periódico, necesito 2 anos libres para dedicarme a un tema e que consiga un financiamento para vivir eses 2 anos. Non é nada xenético, é simplemente a diferencia de medos e a ausencia de cartos para poder levar a cabo o xornalismo no que creemos e que en realidade lle interesa a xente. No caso da viñeta, como a ves
sen o soporte ou nun soporte en decadencia como o papel, nun lugar tradicional, que é o lugar no que ti debuxas. Eu lembro que cando estudiaba na universidade ilustración, os meus profesores, que eran xente que ilustrara no New Yorker, no Times, en todas partes, nunca daban pé a opción dentro da ilustración para ser viñetista, porque eles comentaban que no seu día había 10 anos ou así gañaran unha fortuna por facer unha viñeta dentro deses medios e que agora todo marchara por aí. Entón nunca se motivou iso. Eu, por as miñas accións particulares, seguí un camiño que me interesou e, sobre todo, era por me decatar de que os periódicos veñen ser unha sobrecantidade de información mala, de malas novas, de poñerte triste con todo, e chegas a un punto, ou ven unha editorial, ou ven un final, onde ven as viñetas e ris un pouco. E eu pensaba, bueno, eso tamén é un camiño para a ilustración. Si tamén pode ser pública, ter a túa opinión e dar unha volta de torca, unha volta bueno, porque vas contando os pecados que voto. Pode estar falando do mesmo tema, do volcán, da guerra, do que sexa, pero dándolle unha reviravolta. Non é que sexa a miña opinión, porque iso tamén é importante. Eu non sei se os viñetistas que agora en el país, por exemplo, Peridis, El Roto de Maiseu, se somos opinadores. Eu creo que só somos tradutores. Collemos o que está pasando e traducímolo a imaxes. Obviamente hai un nesgo, unha tendencia, pero está moi mal pago, non se vive diso. Era o soño da miña vida, era o que eu quería, e agora conseguí estar día sí, día non, pero non é unha fonte de sustento. E é moi curioso, ademais, que dentro das relaciones dos xornais non se ten en conta, o sea, séguese considerando como un ostra dentro dos colaboradores, os viñetistas. Pero eu creo que é algo que a gran maioría da xente mira nos periódicos. E a ti non che leva un cuarto de hora facer unha viñeta. Non. 25 minutos. Pero moitas horas de reflexión, sí. O que quero dicir é que non se ten moi en conta, porque é un consumo moi inmediato e ten pouco feedback. Porque a min poucas veces me comentan cousas sobre as viñetas. Pero creo que a todo o mundo lle gustan os debuxos, a todo o mundo lle gusta ler. Pero seguro que a todo o mundo lle gustan os debuxos. Para mí, deberíase considerar un pouco máis o noso punto de vista. Eu tamén che podo escribir unha columna se queres, pero se hai un rollos lerias desas. Está moi ben a humildade, pero eu non creo que a unhas viñetas se lles poda chamar debuxos, nin os viñetistas con determinada traxectoria que sodes capaces de sintetizar nun debuxo por exemplo, falemos de Forges, que non está, que foi o mellor, pero sí, contaba todo nunha viñeta. Supoño que hai unha reflexión intensa detrás. Ti dis, non se pode vivir nun medio como El País, non se pode vivir nese medio, nin de ningún outro prácticamente. En cambio, ábrense outras portas, outros camiños, hai outros lugares que chegan. Dá a sensación de que antes que un periódico era obxectivo para un viñetista, para un reporteiro, e tamén para min. Pero se dá a sensación de que é outra cousa, que só é unha pata, que é como unha actividade complementaria a moitas outras. Sí. Eu creo que complemento a miña supervivencia coa miña tenda online. As redes a mí non me reportan diñeiro. As redes, eu xa pensei en non ser influencer, en que eu non quero
manipular os meus seguidores. Pero iso foi de 5 ou 6 anos. De repente agora hai moitísima xente que é viñetista en Instagram. Pero só aí. E teñen as súas inquedanzas e viven diso. Eu tampouco podo falar moito diso, porque eu non me comporto da mesma maneira. Eu só vivo do papel, pero seguramente no futuro será a forma. Os xornais funcionan un pouco así. A maquetación son, con perdón, nichos de cemiterio. Onde haxa un oco, aí tes que entrar ti. É moi difícil que nun periódico digan, oi, vamos te incluir a ti agora como columnista, como viñetista, ou como un artigo de 20 páxinas. Non é sitio. A maquetación está montada cos que xa están, ou morre alguén, con perdón, ou deixa alguén, ou botan alguén, e entón entras ti. Entón este sistema, internet, que non ten fronteiras, ni límites, o que hai. Os periódicos digitais, seguramente, a vantaxe é esa. Os periódicos digitais... Pero entón, como contemplades a vida do xornalista, da xente que está hoxe enchendo as facultades de periodismo, porque segue sendo unha das carreiras con maior demanda? A toda esa xente nova que está entrando, hai que mandarlle unha mensaxe de esperanza ou de desesperanza. Hai novos caminos, probablemente o podcast, probablemente novos medios na televisión, pero como non lle imos enviar unha mensaxe optimista aos estudiantes de periodismo, se a comunicación é unha ferramenta cada vez máis poderosa e influente, e como iso mentres caen os periódicos, que cae o papel, non o xornalismo. O periodismo cada vez ten máis peso, a comunicación sempre será algo esencial. Dende a orixe do ser humano está en connivencia coa nosa especie, comunicarnos e saber o que está pasando como algo necesario para a propia supervivencia. O periodismo xa ten séculos. O que está é buscando o seu lugar, pero eu creo que como está buscando o resto de ámbitos. Para min unha das claves, oía por aí a non sei quen, pareceu-me acertado, é que a nosa xeración aínda somos unha sociedade analóxica nun mundo xa digital. O mundo xa é digital, pero nós non. Nós non nacemos digitais. E iso xera unha tensión que vivimos no día a día, de incomprensión xeracional respecto a certas actitudes e comportamentos en redes sociais, a valores como a intimidade, que xa hai unha fenda xeracional moi alta, o que é unha intimidade de 50 anos, o que é unha intimidade para unha persoa de 50 anos, un rapaz de 15. Hai unha tensión entre o que somos como sociedade e o mundo que nos proporciona xa a tecnoloxía. Nese eido, para centralo na comunicación, existe esa tensión. A comunicación democratizouse de tal maneira, a tal velocidade que nos pasou por riba. Antes, para informarte, xa coñecías o ritual que tiñas que cumprir. Prendías a radio, baixabas o quiosco, mercabas un xornal. Oxe, para informarte o que tens que facer é meter a man no peto e darlle un botón. E sabes que neste momento en Estambul hai un golpe de Estado, un Burundi xenocidio, ou en Argentina caeu a moada. Antes, en xeral, dábanos igual, porque non nos coñecíamos ou porque tardábamos 30 días en sabelo. Iso ten un lado bo, pero tamén ten unha tensión, que ao final a comunicación, a comunicación converte a todo o mundo en individuos sobreinformados. É dicir, a percepción, que para min é a palabra clave de todo isto. A percepción é abrumadora, é tremenda, porque estamos sobreinformados e sabemos constantemente todos e o detalle que está acontecendo. Por lo tanto, a percepción acaba sendo o que conta, que cremos o que está pasando no mundo fronte ao que está pasando no mundo. A pandemia é un bo exemplo, o exercicio periodístico que se fixo da pandemia, que merece unha crítica severa, na miña opinión, sobre todo na última etapa, é un bo exemplo. A pandemia está controlada en España, é un risco mínimo, prácticamente non hai incidencia, pero cando hai un poquinho de incidencia, xa abren telediarios e portadas dicindo alertas, sobe a incidencia en La Rioja,
que significa sube a incidencia na Rioja? Que 3 tipos colleron o coronavirus na Rioja, pero está na UCI, periga o sistema, colapsa, hai brotes, hai gromos, prexudica alguén, está morrendo xente, a percepción é outra. Poño un exemplo próximo no tempo que nos toca a todos de cerca. A diferencia entre percepción a consecuencia dunha sobreinformación e realidade, coido que é o máximo desafío que temos agora. Tamén pasa coa criminalidade en España, coa inseguridade. O país coas taxas de criminalidade máis baixas de Europa, absolutamente seguro, apenas hai asasinatos, hai asaltos. Que sucede cando ten lugar un? Que se trata comunicativamente dunha maneira que nos fai percibir que temos un problema. Que este entón é a gran frase: ai, este mundo marcha verda, este mundo está tolo, e que está peor que nunca. A idea de que a nosa sociedade, de que o mundo está peor que nunca, é unha idea que está calando na sociedade, con moito interese periódico comunicativamente. A idea de que o sistema está fallando, de que imos a merda, alimenta os totalitarismos, alimenta as ideas de resetear. Vale, se o sistema está fallando, hai que tomar, hai que derrubar o sistema e implementar outros medios. Estou me quedando moito para dicir que a percepción fronte á realidade é o gran desafío do periodismo. E o periodismo, que sempre tivo este desafío, ve iso mesmo multiplicado por 1000 nun mundo en que estamos informados o segundo de todo o que sucede. Para min ese é un dos retos que ten por diante a comunicación. É importante que novas xeracións que agora están na universidade veñan e poñan o seu punto de vista, a súa experiencia e o seu entendemento de como funciona o seu mundo para seguir aplicando este gran desafío e esta gran dicotomía. Por iso é máis necesario que nunca que os rapaces e rapazas estuden periodismo para que nos axuden a facer un mundo máis completo e un mellor periodismo. Perdón polo desbarre. Bueno, non, está claro que dicías as redes, os xornais, a radio, a tele, como mensaxe. Eu creo que salvo eles da información, as noticias, o que está ocorrendo é a mensaxe, pero o que sucede agora coas redes é que non é a mensaxe, é o medio. As noticias e todo o que sucede a través de Twitter, que é o máis actualizado, o que está correndo é que xa non se ten en conta, a xente non entra e ve iso como a mensaxe, ve iso como un medio. O que deu internet, a megademocracia, é que a vez que sucede algo, esa xente persa a súa maneira de velo inmediatamente e entón fan o teléfono ruso. Ti podes acabar enterándote de algo porque viches un retweet e entón vas a outra resposta de outro lado. O sea, non podemos, eu non creo que se poida meter as redes no mesmo nivel que a uns medios unidireccionais como a tele, o xornal ou a radio, senón que as redes son interactivas, non nos esquezamos. O que está pasando é que moita xente se informa a través de perfis, de certos perfis, que non son os medios. O tema sería como facer que o periodismo estivese en redes que non deixe de ser interactivo, porque é importante que a xente poida dicir o que pensa, pero o que está ocorrendo é que o lector ou lector, espectador, espectadora, xa non ve a diferenza entre cal é a información contrastada e profesional ou, no caso da viñeta, tampouco me poñería tan seria, porque non deixa de ser unha versión, unha mirada, que pode ser a miña ou outra que non estea patrocinada. Pero no caso de artigos onde o tema é serio, a xente bebe de información de Twitter ou de certas contas que son periódicos, que hoxe eu monto unha conta de Twitter cun periódico e esquecemos o vou aquí como é a bidireccionalidade, que é o que pode dicir a xente. Para mí é un problema que fai moito dano esa bidireccionalidade. Eu sempre digo,
Eu teño moita máis liberdade comunicando no país que en Instagram. Por qué? A miña propia. Que poño eu en cada lugar? En Instagram, segundo o que poña, eu vou ver o que me di a xente pode dicir calquera cousa. Porque pode. Non bloqueas, non, eu non fago iso. O que fago é restringir, que é unha ferramenta fantástica. A xente pode dicir o que queira, pero só vexo eu e a outra xente non o ven. Esa persoa sigue a falar, pero non ve ninguén. Iso é moi importante, esa ferramenta, restringir. Estou de acordo co que dis. En realidade, a democratización da comunicación tan absoluta ten unha cara B moi clara. O último idiota pode dar a súa opinión e ti que non tes a culpa, aos 2 minutos está la lendo. Dice, pero por que estou lendo a opinión desta idiota? E iso intoxica. Como separas o gran da palla? Unha cousa que che digan a ti, vale, nos podemos lo queixar, pero o tema é por que xente que non ten información de onde poder buscala cae nunha conta de Twitter, de Instagram ou dun periodicucho ficticio que non pertence a nada e aí é onde colle as cousas. Por iso, o desafío do periodismo é izar unha bandeira no medio desa tormenta de información para que a xente saiba onde pode acudir dentro do espectro das ideas editoriais, pero que sexa un espazo recoñecible onde te podes informar. O resto está baixo a túa responsabilidade que confíes ou non. E eu coido que ese é o desafío periodístico porque esa tensión da que ela fala. Estamos aí, ainda estamos aprendendo. Tal vez dentro de 2 xeracións vexan como utilizamos as redes sociais e digan, pero estabades tolos, pero que facíades? Mira, linchades a xente, provocades despidos. O de outro lado pensarían, pero como deixabas que te comentasen? Claro, esas xeracións poden pensar, de igual maneira que agora vemos un programa de televisión dos 80 e dicimos, pero que coisa, pero que horror, pero que isto é machismo, isto é racismo, isto é sensacionalismo. Míralo, escandalízastes, dentro de 40 ou 50 anos mirarán os tweets que poñemos e mirarán como interaccionamos, as cousas que lle dicimos a xente dirán, pero vos estabades guillados. E esa tensión da que eu falaba, que aínda nos manexamos, que estamos manexando un escenario que nos chegou de golpe, en esa tensión o xornalismo ten ese papel que distinguirse. E se separan o grande a palla corresponde ao periódico ou ao periodista. Por exemplo, Nacho, tiveste facendo un crowdfunding para marchar a investigar a situación en Etiopía e un número determinado de lectores colaborando e ti marchando con ese diñeiro para faceres un artigo determinado? Ou Flavia, claro, Flavia ten unha vertente distinta que a da autora literaria tamén. E alimentanse as propias uns libros doutros. Pero como vedes esa posibilidade? Porque creo que cada vez un ve menos vou comprar El Mundo, El País, A Voz de Galicia, El Fado de Vigo. Vou ver que di, por se son do Celta, a ver que di Juan Carlos Álvarez, ou a ver que conta da reforma fiscal, que ten que dicir unha persoa concreta da que eu me fío. Eu creo que hai unha cousa moi importante, que polo menos a xente máis nova, que a mellor non ten este costume de ler o periódico, ou de entrar nas webs dos periódicos, xa non digo comprar o periódico de papel, sino a través da web. Hai unha cousa que moita xente non sabe, que a xente xoven, a xente nova di, este periódico de dereitas, de cercotro, na miña casa este non se lee. O que a rapazada ten que aprender, e mesmo xente maior que se casa non o sabe, é que os periódicos son como cidades. E os seus suplementos, por exemplo, o de libros, o de tempo, deportes, son como barrios, e son independentes dentro da cidade. Por exemplo, un periódico como La Razón, que non é santo da miña devoción, ten o mellor suplementos de libros que eu puiden ver. Entón, eu entro na web da Razón, vou ao suplemento de libros, e xa está. E eu creo que é importante esta cuadrícula que hai. Este periódico é isto, este periódico é outro.
tende en conta os colaboradores, que somos nós, porque ao final non se trata de decir, ao final vamos onde nos dá máis diñeiro, pero a tendencia política que teñan, o mellor, a pesar disso, vou facer o que eu quero. E creo que é importante salientar iso, que nos abramos un pouco dentro do periodismo, porque senón ao final somos todos víctimas. Todos os que traballamos en periódicos somos víctimas dunha precariedade bastante forte. Pero como vos vedes, traballando cunha firma, como credes que os tiros poden ir por aí, como traballar como freelance por solto? Non sei. Como? Con outras formas de financiamento alternativas. Non sei se é unha decisión moi consciente, porque xa está ocorrendo. O mellor estou creativo, pero se cada responde á realidade que nos rodea, e a realidade que se ti é visible, o teu traballo te fai visible, tes canles de acceso a xente para que estea cerca de ti, pois inevitablemente podes emprender o teu propio camiño. Non te vas limitar ao medio correspondente a responder só nese marco. Hoxe o espazo está gañado de antemán. Antes tiñas que gañar un espazo para dicir algo. Antes escribía nunha tribuna, quen sabe, Vargas Llosa, por exemplo, e aí quedaba e gañaba ese espazo e ti contestabas a Vargas Llosa, ou non. E se escribe unha tribuna a alguén importante, hoxe escribe unha persona a alguén importante e eu respóndolle o espazo está gañado de antemán e iso cambia as reglas do xogo, tanto para a audiencia como para que nos dedicamos a isto. Temos un espazo agora aberto co cal podes emprender o teu propio camiño. Ese camiño ten unha cara B que tampouco é consciente, a que Flavia facía referencia, que ás veces freas porque é hostil, porque é difícil aprender o teu propio camiño e interaccionar polo mundo. Porque no mundo hai de todo. Hai xente que te vai intentar amargar o día, que te vai intoxicar, e entón acabas autocensurando, no meu caso. Eu hai tempo que deixei de opinar, de ir a internet. Non me compensa ni me interesa. Entón ten esa cara B. Pero indiscutiblemente o escenario para aprender o teu propio camiño está aí. Non é incompatible con pertencer a un medio ou publicar nun medio. No teu caso concreto, Nacho, que és reporteiro, que faz periodismo de investigación e agora fundaches unha produtora na que esas historias que tú buscaches, eses mundos nos que indagaches, esas conversas, esas confesións, poden ter unha vida nova, unha vida distinta, máis ampla. Contanos dese camiño. Sí, outra cousa que vexo como inevitable a transformación da forma do periodismo. Antes era máis limitado, lóxicamente tiñen unhas formas máis concretas, pois no caso do xornalismo escrito ocorría algo, se transformaba nun artigo, nunha reportaxe, cuns elementos recoñecibles e limitados no medio concreto. Hoxe en día ese mismo feito pode transmitirse de forma xornalística e despois transformarse en máis cousas que se dan a man co xornalismo, unha hibridación entre cultura e xornalismo, sei que son dous conceptos distintos, e que é inevitable. O xornalismo... Sí, coido que é inevitable, porque durante moitos anos tiña a sensación de que España vivía un pouco encorsetado por sí mismo, pero non, un artigo é isto, unha crónica é isto, unha crónica é isto outro. Pero casi se emparentaba con frivolizar, con non tomar en serio o xornalismo. Dun tempo a esta parte as cousas están cambiando e un mesmo tema podese convertir nunha obra de teatro, nunha serie de televisión, nun podcast, nunha novela gráfica. Tiven o privilexio de vivilo con Fariña e ao final eses produtos acaban chegando a un público moitísimo máis amplo
que co filtro da cultura e de entender que iso é un produto de ficción, estánse enterando dun feito que o mellor levaos a informarse, e ese primeiro estadio de xornalismo que ao principio non lles interesaba. É inevitable que o xornalismo acabe dando a man a todos eses escenarios distintos, e creo que é unha boa noticia para todos eses escenarios distintos. De aí a idea desta produtora que montei con Arturo Lezcano, porque a nosa idea é desenvolver produtos de ficción que estean basados en investigacións periodísticas, xornalísticas. Estamos desenvolvendo unha sobre un reportaxe que fixen no país sobre as mafias en Marbella. Estamos facendo unha serie. Coido que aí hai un camiño imparable e que ten que ser ben acollido polo xornalismo, e que máis lle vale aos grandes medios entender que iso xa está aquí, e que se non queren quedar atrás, que non sexan os periodistas, os xornalistas, os que tomen as rendas, teñen que montar eles as súas propias produtoras e ter a súa xente, e darlle a man a Netflix, a HBO, a Disney, a quen corresponda, pero teñen que facelo xa. Eu estou de acordo con el no sentido, ti dis os xornais teñen que se dar de conta de que isto está pasando, pero eu cada vez doume máis de conta, polo menos no mundo da viñeta da ilustración cómic, as editoriais, o que está empezando a pasar é que non estamos tirando abaixo, pero estamos empezando a ver a realidade de que os grandes medios, sean xornais, sean editoriais de libros, de cómics, agora daste de conta que son tremendos intermediarios, que o que facían era: eu estou aquí enriba, que son moi grande, e collote a ti pequeniña para que mostrar a outras. Claro, que fixo internet? Puxo en contacto a todos os pequeniños, entonces o que sobra é o de arriba, os grandes. Cada vez máis xente que a parte da parte do cómic que é a que eu coñezo, hai xente que aínda que eu coñezo e dime: eu estou sufrindo porque ningún editorial quere publicar o meu. Pero ti xa tes o teu público, pódelo contabilizar, aí está, por que non o publicas ti? Como permites que viva dese oficio? Pois que faga os libros e que os venda a toda esta xente que o está seguindo. Eu, con toda a xente que me segue, eu non vendo tantos libros como seguidores teño, o gallá, pero podo... Ti sí, non? 600.000 é moi gordo. Non é a nosa culpa, é que en España non se lee. Eu tento facer que a xente lea, pero unha cousa que sí que está a pasar, antes botaba pestes de internet, a min pareceme perfecto que se poñan ao meu nivel, pero eu traballei nun estamento e tú estásme respondendo en 10 segundos. Eso é o que me molesta a min. Eu teño contacto directo con o meu público na internet. Por que non empezamos a botar abaixo todas estas estruturas patriarcais, e vou non dicir patriarcais porque son rígidas e verticais, que é algo moi xerárquico, eu estou por riba. Se queres publicar, tens que falar co representante, que falará co editor, que falará con o demais arriba. Neste momento, certos compañeiros que debuxan, estalles indo moi ben en internet. Eu, se queres, botoche unha man para publicar pola túa conta, e pasas desta xente das editoriais. Todas estas estruturas rígidas, a min é unha cousa que eu, que estou no xornal e que as asumo, seguenme a parecer un pouco rígida, e isto ten que cambiar un pouco. Eu digo que sexan máis flexibles e ti dis que sexan máis expansivas, ou que xunten uns medios con outros. No meu... Antes era un embudo. Queres publicar un libro, un cómic, un artigo, o que sexa? Mándao a tal. E había un embudo, e a esta persoa. Ahora xa sabes a quen lle gustas. Entonces, faino ti. Estamos empezando a desmontar
non mitos, pero unhas estruturas que conviñan moito dunha montaxe que disfunciona e que filtra e que fai o que quere. Pero coido que agora hai saírse do ríxido e hai que ser máis maleable, máis flexible. Isto xa está a ocorrer, está ocorrendo moito. É unha revolución marxista-leninista, porque viola as leis de produción. Creo que un punto desa estrutura que falaba Flavia xa non é tan ríxida, pero sí que lle obliga a ser moito, os grandes medios ser tan flexibles. Eu xa non teño o control absoluto da situación. Non o teñen os periódicos tampouco, non. É só unha pata da tua historia. O país só vai ser unha pata. Claro, eu non podo dicir, non tenme que dar igual que Flavia diga, porque o mellor marcha do periódico e a mí non me interesa que marche Flavia. Xa non só o importante que as editoriais aprendan isto, sino que a chavalada, a rapazada que é moito máis nova, que aprendan isto, porque ollo coa actitude coa que vas, porque os centros de poder, e sobre todo non lle pidas por favor, nin deas as gracias. Tú que tens que dicir, tú se non faz as cousas como eu quero, eu vou non montar pola miña conta. A min gustan os periódicos, serei unha romántica, unha bella, pero eu quero debuxar no país. Eu se quixera ser millonaria, montaría pola miña conta, mesmo montaría un xornal, pero a min gustame estar aí. Hoxe en día a xente o que ten que acabar é con isto do señor e o servo. Chámate unha editorial para publicar o teu libro, bueno, algúns amigos vanme publicar o meu cómic, deille as grazas. Non lle deas as grazas teñen xa que dar eles. E isto é un pouco o que ten que empezar a cambiar. A información témola nós. E o público está aí. Que o público tamén é interactivo, que era o que dicíamos. Esas figuras intermediarias de poder, agás a logística, que sí que é esa que é inevitable, que son os almacéns e os transportistas, eso non o podemos evitar, pero os que asinan e os que levan gravata están empezando a caer un pouco. Falando de rixideces, el país ven cunha trayectoria de viñetistas, sempre homes, sempre o mesmo tipo de viñeta, e despois chega Flavita Banana coa súa mensaxe libre, feminista, mordaz, valente, todos estes adxetivos que xa sabes. Como cae nese mundo? É evidente, cae con 650.000 seguidores en Instagram, cunha masa que empeza o periódico lendo a túa viñeta, con xente ávida de velo, e unha chea de mulleres dicindo moi ben ti, que non tes o canon de muller que anda polas rúas. Non tiñas grandes referentes femininos, eu coñecía a Maitena e pouco máis. Contanos como é a túa aventura. Eu aínda non o sei. Aínda non o comprendo. Cando empecé co xornal, co país, sempre estaba a dicir que sorte teño, que sorte teño, que sorte teño, e despois obligueime a pensar que sorte teñen eles, que sorte teñen eles. Este chip tamén temos que cambiarlo un pouco. Cando a min me chamaron, pois Forges morreu un 22 de febreiro, e o día seguinte, que era un xoves, chamaronme del país e dixeron: a viñeta deste domingo estaba baleira, queres facela ti? Unha cousa é entrar o teu e outra substituir ao que era o meu favorito e o favorito de todo o mundo. E despois o exercicio de facer que non vas a substituir a tal, é outra persoa.
o Gallá fose o meu compañeiro cercano en lugar de sustituir. Pero é curioso, porque a min non o que máis me sorprendeu non é que fose muller, senón é que era moi nova, tiña 30 anos ou 31. Pero pensei, que novas son, non se me pasou pola cabeza que fose muller, ser muller. Eu simplemente son unha debuxante como a eles. E así seguín ata agora, que xa estou na parte inicial do xornal, no de opinión. Non é unha viñeta do domingo, senón que xa entran en opinión. Eu ás veces pregunto, podo falar de tal? E eles dime, que estás en opinión, podes falar do que queiras. Outro día morreu o meu gato e fixen unha billeta de que me morrera o gato. É difícil porque estás navegando nun mar como muller onde non tiveches ningún referente. Pero ti es consciente de esa masa de lectoras que atoparon, si, unha fantasía, todas. As miñas amigas todas. Xusto falamos coa que ten que falar a charla de ciencia, falamos da sororidade, pois eso, que xuntámonos como todas, como se nos coñecésemos todas. Eu teño 600.000 amigas, nin tan mal. Eu vexo así porque ademais eu teño unha porcentaxe de mulleres moito máis alta que homes. Esa consciente será proa dun transatlántico que ven cargado de mulleres novas, cheas de talento, e a que non lle gustaría ser esa proa? Non che gustaría a ti, Domingo, ser esa proa? Pero és consciente de traer o barco cheo? Pois eu encantada da vida. Crees que veñen mulleres atrás con esas ganas? Eu, cando me dei de conta que non tiven referentes, pois vou ter que ser eu. Non? É o que me toca. Imos intentar facelo ben, ou parecer encantadora, ou próxima, ou dura en ocasións. Dura con elas, nunca. O que se di do xunco, que teso pero flexible. Sempre que dou consello a ilustradoras ou novas, eu sempre digo, amable pero firme. Nunca perdamos os modos, pero tampouco deixemos que nos trepen. Sobre todo coas rapazas. Creo que está indo ben, ou pareceme a min. Eu sempre terei a dúbida de se os xornais ou no país, ou en el país, se me colleron porque era muller. Eso nunca sale da cabeza, nunca sai da cabeza. Tiñan que encher o cupo, cubrir o cupo e me meteron a min. Bueno, pois xa que me meteron, a egua de Troia. Vou entrar aí e soltar os meus soldados. É a única maneira de facelo. Tú, de que tes a sensación? No meu foi a cota de galegos. Notas unha forza feminina en opinión nos medios, na cultura? Na literatura, sí. Pero na ciencia, na medicina... Ora era xa. O que debería ser chamativo é que estea a ocorrer por primeira vez na historia. Isto non é algo cíclico. Esa época non existiu. Entonces, xa levamos uns cantos anos de historia da humanidade, e se a historia da humanidade fose unha liña, nin sequera veríamos a punta na que as mulleres empezaron a reivindicar ou ter algo aproximado os mesmos dereitos cos homes. E todo ese traxecto sería a última punta que é no que está ahora. Iso chama atención, pero tamén xera moitísima tensión. O feminismo é un movimento que non ten volta atrás, un movimento de lógica, na miña opinión, pero que aparece e irrompe por primeira vez, e iso supón transformar unha dinámica xa non de milleiros de anos, senón
de sempre, dende que o ser humano é ser humano. Polo tanto, o cambio o que estamos asistindo é brutal, é lento, é progresivo, e, por suposto, ofrece moitísima resistencia dos que non comprenden nin queren comprender que isto é necesario e bo e veu para quedar. En comunicación, no xornalismo, é evidente que está ocorrendo que notas que a perspectiva menos mal que chegou esa sensibilidade, ese punto de vista, unha visión máis plural que rompa con todo o que había hasta agora. Con isto que digo do pasado, eu tiña unha billeta que era iso como unha aula, un profesor ou profesora que decía, bueno, se puiderades viaxar no tempo, que vos gustaría facer? Hai un rapaz en primeira fila que di, eu iría á época romana e sería un César. O segundo, eu iría á época medieval e sería un cabaleiro da táboa redonda. Eu sería os mongóis e sería Xenxis Khan. Eu iría a rapaza do último sitio, eu iría ao futuro e sería alguén. O feminismo, en que época, decía, en que época che gustaría vivir? Pois como muller, agora. A resposta é agora. Non hai ningunha época pasada na que estuveramos mellor. Se algo podemos facer, eu fareino. Polas rapazas. Primeiro por min e despois polas rapazas. Tiña unha pregunta máis ao respecto do que falamos antes, que era como debullamos, como separamos o gran da palla, que facemos coas noticias falsas nun mundo que cada vez ten máis que ver cos medios de comunicación, que unha nova falsa pode poñer un goberno ou devaluar a moeda ou baixar a cotización, empobrecer ou enriquecer de maneira de súpeto, pode levar a un só poder dunha maneira xusta ou inxusta. Como credes que se pode controlar iso? Que hai algunha receita para isto? Non hai unha receita milagreira, pero que se vos ocorre? Que dá sensación de que a xente que ven por atrás atopa moitos referentes. Eu vexo nos meus fillos, teñen referentes que non teñen referentes no seu, son pioneiros, están andando o camiño por primeira vez. Ou instagramers ou youtubers. O meu vai ser breve. Eu só creo unha das cousas máis estáticas que segue a existir é o sistema educativo. A escolarización, eu falando con cativos moi pequenos de cales son as súas materias, non cambiou nada de cando eu estudiaba ou cando ti estudiabas, non cambiou nada. E iso creo que debería adaptarse e debería haber educación internautica ou como se chame, unha materia que inclúa todo, como manexar tamén a nivel técnico como se usa, pero como defenderte, sobre todo como defenderte con aplicacións. A internet é todo, pero na escola están con ordenadores, pero non lles ensinan. Imagínate que a moda fose poñerse a escribir libros sin facer caso. O Gallás se puxera eso. Ahora están bailando en TikTok, pero información, escolarización. Brevemente. Pides brevidade na pregunta que é máis complexa. Sen dúbida é a pregunta máis complexa, e non vou dar unha solución porque non a sei, pero sí que un dos grandes retos é incidir un pouco no que viñemos falando. A mal información sempre existiu, o bulo, o rumor sempre corría pola aldea e iban a casa do home e linchábano. O que pasa é que agora a información é moito máis abrumadora, é unha ferramenta moi útil políticamente, sobre todo a desinformación
nutre aqueles que queren hacer política de sentimento, de populismo. É a mellor ferramenta que hai. Un dos grandes mitos da desinformación é o que falábamos antes, desa idea que calla moito, que existiu un mundo, non sabemos exactamente cando nin onde, no que as cousas estaban ben. Make America Great Again é un pouco iso. Temos que volver o de antes, sin saber moi ben que era iso de antes, nin ese tempo no que todo funcionaba como debía funcionar. Pero está esa idea de que agora todo vai peor. E en realidade é un gran exemplo desa desinformación que vive e de facer percibir a ese que a xente que todo se está perdendo e necesitamos medidas radicais que instauren unha nova orde, pero en escala, en proporción, sería un pouco iso. Entonces, iso é un desafío que non se limita a comunicación, limítase o benestar de todos, da sociedade tal e como entendedos, ou do privilexio da democracia na Europa, nos estados de dereito da democracia liberal tal como entendemos. Porque peligra todo o que construímos por culpa dunhas políticas que beben da desinformación, que hoxe ten autoestradas para chegar a todo o mundo. Como combatemos? Como solucionamos? Non sei como podemos solucionar. Como combatemos? Con xornalismo. Antes eu falaba de izar unha bandeira no medio dunha treboada de desinformación. Ese obxectivo, ese ten que ser o fin do xornalismo. Revestirse de credibilidade, traballar pola ética e a credibilidade e distinguirse das informacións interesadas da propaganda. Moi ben. Non sei se algún de vostedes teñen algunha pregunta preparada para facerlle aos meus compañeiros de mesa. Hai un micro aí. Hola, boa tarde. Facer a pregunta en galego, senón en castelán. Claro. Perfecto, gracias. Yo me adapto. Quería preguntar, porque tamén a mesa trataba o tema do patrimonio, é curioso porque ambos tratades, Flavita no caso das imaxes, xeras un patrimonio que é un patrimonio artístico, está en rede, e Nacho ti estudas ese patrimonio, esa memoria, entendido como memoria, tratachela en Fariña, na túa obra xornalística. Entón, coa digitalización, ese patrimonio periga ou hai outras oportunidades, é unha nova maneira de velo? E a segunda pregunta, xa remato, é ao fío da concentración mediática que falabades antes, hai unha palestra informativa, hai unhas semanas, o tema da regulación nos medios de comunicación. Hai cada vez medios de comunicación que están asociados en holdings ou en grandes empresas, hai unha concentración mediática importante e incluso se fala de monopolio. Como combatir iso? Hai que combatilo, iso é bo, iso é malo. Para garantizar a pluralidade de información hai que combatir ese monopolio. Son esas dúas preguntas. Grazas. Preguntas complejas también. Sí, no. Sí. Bueno, yo la digitalización... Bueno, eu a digitalización... Eu fixen algunha viñeta diso. Todo Dios está falando de plástico non, e eran dúas árbores que tiñan unha pancarta que decía plástico sí. Todo de madera, todo de papel, todo de cartón. Está un pouco dentro diso, como que se reivindica o papel, pero reivindico o papel, pero unha romantización do papel. Se eu fixera libros e están en un ebook, eu chamo a ese papel. O papel pode ser digital. Eu cando falo de papel, falo dunha especie de dignidade, que te deixen o teu espazo para poder dicilo tú o teu, que sexa unidireccional. A diferencia coas redes é que para min o digital pode ser ou publicacións unidireccionais, como as publicacións en libros electrónicos, e ti diso tú e cada un reflexiona, ou as redes onde é bidireccional, a xente pode comunicarse contigo. E iso cada vez hai máis barullo. Está empezando a haber unha especie de igualdade, que o gallafos de igualdade todo o mundo fala, e ás veces iso complica as ganas que ten de mostrar o seu traballo. Para o digital sí, pero o virtual, non sei como, do das redes,
eu entendo que hai xente que non se queira meter. Tú, Nacho, en canto ao patrimonio, tamén é unha pregunta complexa. A quen pertencen os medios e estes holdings empresariais que se te posa tirar do fío, chegas ao Banco de Santander, ao final é o Banco de Santander quen me informa. Hai unha parte que é verdade, que hai intereses de lobbies políticos, e despois hai unha mitificación moi grande que parece que na redacción está Botín dicíndonos o que temos que escribir. Non é ninguna cousa nin a outra. Volvo a Estados Unidos, o Washington Post pertence a Amazon, a Jeff Bezos. Outro Washington Post sacou unha historia contra Bezos que o deixou templando. Tu dis, como pode ser? Eu chamaría por teléfono e dicía, isto non o fagades, pero non o fixo. Non vexo como que iso teña que ser algo prexudicial para un tipo de xornalismo, pero sobre todo cando ten que vivir dos subscriptores. E mañá o New York Times deixa de pertencer ao holding que pertence, ten 10 millóns de subscriptores, ten a supervivencia asegurada, non depende de ninguén máis. E iso ten que pasar aquí tamén. Ao final responde o camiño que marque cada medio, que nunca vai estar exento de quen intente controlar a información. Sempre vai existir. Non sei se hai algún... Nada, falades de proa, traductores, percepción, restricción. Eso desos tres profesionais que representades novos modelos, cada un no seu. E a miña pregunta é se vos deberíades parte dunha xeración de tradutores vos, a canle necesaria para transmitir as mensaxes que deben cambiar, de transportar os valores humanitarios, a Axenda 2030, estamos falando de falades de cambio, anelar o cambio, pero hai de alguna maneira coido que hai que capitanear ese cambio a través das vosas canles coas vosas mensaxes nese sentido. Non sei se a nosa xeración xa nos pilla tarde, pero dende logo creo 2008 anos sí que te pilla. Ao final, pertencemos a unha xeración que por primeira vez se preocupa do que vai pasar. Planea o que se chama prospectiva, que en algúns países como o Xapón se leva facendo desde o ano 70. Bueno, e aquí pensamos pensamos no 2050, aquí neste momento hai moitos parados. Hai que facer as dúas cousas. O que decidamos hoxe vai afectar a xeración dos nosos fillos e nosos sobriños. Se descubrimos que estamos indo por este camiño, estamos hipotecando as seguintes xeracións. Estamos a tempo de corrixir, o mellor cos nosos recursos naturais igual deberíamos ir por este outro camiño e estamos solucionando o camiño das próximas xeracións. É a primeira vez que estamos pensando a medio e longo prazo no futuro. E isto é unha responsabilidade enorme do xornalismo, pero senón tamén de todos. Creo que comunicadores deberíamos facer un exercicio didáctico e hai que facer prospectiva e cada vez máis ter a conciencia de por que contamos o que contamos e de que a maneira o que contamos pode alertar ou abrir os ollos ao mundo, á sociedade, para que pense sobre o mundo que ven e o mundo que queremos nun futuro que non tan longe. Dixen calquera cousa. No campo do feminismo concretamente, ás veces coa viñetas que fago, algunha rapaza escríbeme, eu acabo esgotada e creo niso e teño que enfrontarme a todo Dios e aos meus familiares e isto non avanza. Eu creo niso, pero non consigo que a xente crea.
Eu creo que no caso do feminismo, por exemplo, eu deixo de vendelo como vai ser unha victoria a curto prazo e que imos ver un certo feminismo pronto. Contentémonos con ser soldadas ou soldados ou peóns deste movimento e que cada cousa que fagamos este a sumar. Algunhas rapazas, digo rapazas porque teñen 13 anos, eu teño 4 irmás máis vellos e só teño que facer eu e meu pai di que son eu a que o ten que facer e só se me ocorre escribirte a ti. Eu pensei que o meu eran as viñetas e resulta que non. O que lle digo nese caso é deixemos de buscar obxectivos a curto prazo, no feminismo non vai, pero esteamos orgullosas de cada pequena microvictoria que conseguimos. Se conseguimos que alguén da nosa familia cambia o xeito de dicir as cousas, bueno, pois vamos a recoller a mesa. Bueno, veña, deixen de dicir rapazas, recollede a mesa, eso son victorias pequenas. Eu non... A nivel feminismo hai que ser máis formiguiña que outra cousa. Ir sumando pouco a pouco. Estar un pouco cada día máis orgullosas e orgullosos. Un comentario e unha pregunta. Aplauda a todas as mulleres que están na proa do feminismo, así que ánimo, e hai que ser formigas e tamén elefantes. Fago a pregunta porque aquí falase moito de xornalista, un pouco esta idea de noticias fiables, como combatir as noticias falsas. Pero tamén está ao punto da sociedade. Eu son científica. Tamén falamos de divulgación. Como incorporar expertos que non somos periodistas, que non somos xornalistas, pero que tamén podemos contribuir. Por exemplo, cal é a vosa perspectiva sobre os divulgadores, os blogueiros, en temas de divulgación? Como facer isto serio? E para a xente que non estamos metidas no xornalismo, que aprendamos a comunicar ao mesmo tempo que nos pregunten. Porque ás veces dan as noticias que o que vou é un pouco que cando falamos de xornalismo que intentemos integrarnos, que non só dende as escolas, como podemos incorporar a outros expertos que temos en moitos ámbitos. Ás veces veñen xornalistas, cubren todo tipo de noticias. Ao mellor se cadra a especialización, noticias especializadas, especialización do xornalismo, pero tamén coller xente de outro currículum. Bueno, xa está ocorrendo nas redaccións, collen xente de filosofía, de estadística, de ciencias. O xornalismo hoxe é unha palabra moito máis ampla, non só se refiren ao xornalista. Eu son moi crítico coa carreira de xornalismo. O xornalismo debería ser unha especialización, coller os expertos na materia e ensinarlle, aprenderlles a comunicar. E iso podría ser, respecto ao xornalismo, creo que coido que xa está a ocorrer. Hoxe en día as grandes redaccións, polo menos en España, teñen moito máis que xornalistas e están moi abertos a que cada vez o público, que é un público máis formado, máis exixente, máis rigoroso, xa non vale contar as cousas porque o escoitei en algún sitio, sí, vou escribir que fai un motor, porque o día seguinte vanche aparecer 15 enxeñeiros e 15 pilotos, o que escribiches non vale para nada, vai non ler todo o mundo. A exixencia hoxe en día é moito maior, porque somos unha sociedade máis formada, por iso as redaccións, cando falamos de iso, teñen que estar compostas de moitísimas especialidades. E iso está aí, e xa está a ocorrer. E é o mesmo método tamén, é un método científico, a investigación, o contraste, iso é o xornalismo. Hai certas pautas xornalísticas para captar a atención do lector, para redactar o titular, para que se entenda, para ser didácticos, que hai que formarse, que hai que aprendelas, pero que está ao alcance de calquera que se queira especializar un pouco, en lugar no ámbito máis puramente académico desa materia, ser didáctico e contarllo
non nunha publicación científica, senón o común da xente e axudalo a entender. O tempo chegou ao seu fin, espero que o pasaran tan ben como a min, que aprendesen como aprenden eu, e xa ven que é un luxo contar con xente do talento de Flavia, Flavita Banana e de Nacho Carretero, e pídolles un aplauso para eles. Este aplauso tamén é para Domingo Villar. Non sei. Nun intre falaremos de artes, novas economías creativas, con Miriam Escofet, Juan Manuel Zafra e Marta Larralde. Esperamos que sigades desfrutando de Carta de Santiago.
Benvidas ao segundo encontro sobre cultura e artes, no que falaremos de artes e novas economías creativas. Recibimos no escenario a Juan Manuel Zafra, Miriam Escofet. Miriam Escofet y Marta Larralde. Hola, buenas tardes. Hola, boas tardes a todas e todos. Moitísimas gracias por estardes aquí. Eu chámome Marta Larralde e vou ser a moderadora desta segunda etapa da Carta de Santiago. E gustaríame dar as gracias, en primeiro lugar, á Fundación Paideia, á Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, por organizar este espazo para o encontro, para a reflexión, onde conversaremos sobre a arte, as novas economías creativas, a tecnoloxía, o marketing digital e outros temas que vayan xurdindo. Quero vos presentar os dous relatores desta etapa, que son Miriam Escofet, boas tardes, catalana de nacencia, pero vive en Londres dende que tiña 12 anos. Pintora realista de grande prestixio, sobre todo despois de que pintou a raíña Isabel II, que creo que foi grazas a un premio que gañaches. Sí, un premio que gañei no 2018 cun cadro fermosísimo da súa nai, e foi por iso que me invitaron a pintar o cadro da raíña. Cal é o teu cadro máis importante? O da túa nai? No fondo creo que o máis importante é o da miña nai, porque foi o que me abriu moitas portas, ademais de que para min era un cadro moi especial, moi persoal, que gañou un premio, que derivou nesa encarga tan importante, e tamén sempre será un cadro clave. Que tal a experiencia de pintar a raíña? Como foi? Contanos un pouquiño. A min é interesante. A verdade é que é raro. Unha personaxe única. Tive sesións moi curtas con ela. O rol de retratista é intentar encontrar a psicoloxía interna da persoa que estás a pintar. E con ela é moi difícil, porque non digo que non teña psicoloxía interna, que a ten, pero toda a súa vida foi unha gran diplomática. É difícil entrar detrás desa barreira, e ademais pola zona que ten, é posiblemente a cara máis coñecida de todo o mundo, e como artista iso é un reto super difícil, porque todo o mundo ten unha idea de seu, de como a raíña, e ti non vas satisfacer a todo o mundo sobre a idea que teñen dela. Fixeronlle moitísimas retratos, non foi fácil. Noraboa, hijo Manuel Zafra, cidadán do mundo. Iso haberá que explicalo. A ver, ti onde es? Onde paces? Faino porque ten información privilexiada, preguntoume de onde era, eu dixen que me sentía de Córdoba, que é onde son os meus pais, pero vivo en Madrid, nacín en Madrid, moi afín a Cataluña, porque están ali os meus afillados máis queridos, e síntome como un espírito vasco, porque me encanta a gastronomía vasca, onde viven os meus primos, que teñen un dos bares máis estupendos de Donosti. O sea que de por aí. Es director da revista Telos, que dunha maneira crítica e construtiva, o que é importante, dá cabida a investigación de vanguarda, os conflitos sociais e as novas manifestacións da pintura do século XXI. Tamén é xornalista, profesor na universidade, e que porque ten un currículo que a min non me cabe. Polifacético sería a palabra. Agora vou facer como de actor. Voume desprender das próteses do noso tempo. A primeira, a máscara. A segunda, máis útil,
e da que máis dependencia temos esta prótese que é o teléfono móvil. Tamén teño esta, el wearable, que chama agora, que tamén me desprondo dela, poño boca abaixo, e por fin da derradeira, que é a peor das próteses do noso tempo, as etiquetas. Estas case espido, non, porque co frío que vai. Para entrarmos en materia, senón hai que facer cousas. Se non facemos cousas, que somos? Somos o que facemos? Sí. Eu que son actriz, que sei moito de acción, o que pensamos e trasladamos en feitos. As industrias creativas foron un dos sectores máis prexudicados pola pandemia, como xa sabemos. Realmente nunca foron consideradas como un sector productivo de primeira orde, porque as persoas que se dedican á arte e á cultura sempre estivemos un pouco desprotexidas. Parece que a vocación e entusiasmo non deberían xustificar a falta de continuidade, os contratos intermitentes, a pouca estabilidade. E por iso precisamos medidas específicas que atendan esas particularidades. A crise da COVID-19 puxo en evidencia as fendas que hai sobre isto no noso sistema. A cultura aporta achega riqueza económica, representa un 3,5 do PIB no noso país, e tamén inflúe noutras industrias tan salientables como turismo, servizos. Diz que é un sector estratégico, que hai que desmitificar, que a cultura sexa un investimento de risco, porque cada euro investido dá unha rentabilidade de 8, unha rendibilidade de 8. Estamos un momento oportuno para sentar as liñas de acción e formular unha estrategia de desenvolvemento acorde á situación na que estamos, e a iso vimos hoxe. A cultura afecta a nosa vida cotiá, as nosas emocións, o que leemos, o que nos gusta, as películas que vemos, a música que escoitamos. Todo está marcado pola cultura na que nos desenvolvemos. E supoño que tamén se traslada o que pensamos, o que sentimos e o que facemos. Ademais de darnos unha identidade individual e colectiva, tamén funciona como un nexo de unión entre as diferentes nacións ou povos. A arte reflicte a nosa cultura, transmite de xeración en xeración e tamén a transforma. De que xeito nesta nova era da comunicación pódese seguir facendo isto coas novas realidades que agora temos? Eu creo que fundamentalmente a arte transmítese agora máis que antes a través das plataformas digitais, multiplicado polo poder de 10, digamos. As imaxes transmítense por todo o mundo, as exposicións están online, as plataformas de películas, de cine, de todo. Durante a pandemia, o confinamento, mostrousenos que iso foi onde se mostraron as artes, foi o noso salvavidas, porque o que perdemos foi o sentido da humanidade, non poder cear coa xente que queremos, sentímonos case como se non fósemos seres humanos. A arte fainos sentir conectados coa nosa cultura, a nosa civilización, e as plataformas digitais teñen un poder tremendo, positivo, mas tamén teñen un lado escuro do que xa imos falar, que si estamos nunha época óptima, diría eu, para transmitir cultura internacionalmente. E a arte históricamente nunca respectou barreiras nin fronteiras. A arte sempre foi moi promiscua nese sentido, sempre viaxou dun país a outro, transmitindo ideas, estéticas, filosofías. Na época do Renacemento, por exemplo. Ese é o poder que ten a arte. Pois si, se me permites, vou aproveitar un momento para agradecer que me invitasedes a este foro e dar os parabéns por este encontro da cultura e pola Fundación Pandeia, e pensando nunha serie de persoas que estamos por aquí,
o sea, a fundación que nos invitou unha serie de persoas a pensar no futuro, e iso é cultura. A arte é arte, todo demais e todo demais. A cultura é cultura, todo demais e todo demais. Cal é a diferencia entre cultura e arte? Como explicarías? Ui, aí pilláchesme. Fixen esa mención porque ti dicías a cultura é o 3% do PIB. A que estamos chamando cultura? A min definichesme como xornalista e ademais represento unha asociación de medios de comunicación. E iso tamén é cultura. E moitas veces esquécese que transmitir ideas é cultura. Eu non sabería dicir que por eso estades vos aquí, que vos dedicades a máis as artes, eu dedícome máis á cultura. Ao fío do que nos comentabas, eu creo que cultura é expresión de civilización que se manifesta nas artes, e as artes poden ser moi diversas. O que nos enfrontamos neste momento é a unha nova etapa civilizatoria, por utilizar un palabro estilo gurú. Enfrontámonos a un cambio de civilización provocado pola aceleración do progreso tecnolóxico e científico que alanca de maneira exponencial e converxente tanto como non fora nunca antes. A manifestación máis evidente é que tivemos unha vacina para algo que nos sobrepasou, tivémola nun ano. Iso é consecuencia de que os científicos están cunha capacidade de procesos de intercambio de información a velocidade inmensa, unhas capacidades como nunca antes se coñeceron. E iso está cambiando a nosa forma de ser, e a nosa forma de manifestarnos, e a forma en que nos manifestamos é cultura. E logo traduces en artes variadas. Cada quen expresa o como lle sae, como considera. Non eludo a pregunta que era... ten un papel... De que forma se pode seguir facendo isto? Coas novas economías creativas, con esa nova realidade que temos, que está dominada por ese progreso tecnolóxico e científico converxente exponencial, temos que adaptar a nosa forma de vivir, a nosa forma de expresarnos nesa nova realidade. Eu creo que se abren novas oportunidades, pero sempre se foi así na historia da humanidade. A cultura rupestre, alguén descubriu que se facían unhas cores na parede. Agora, pois mira as cousas que se poden facer. Ia dar un salto, pero creo que nos ías falar de outras cousas. A digitalización, que forma parte desta nova era, foi un acelerador de acceso á cultura, porque agora, a golpe de clic, accedemos a un gran contenido artístico, como comentabas ti antes. Iso ten un valor positivo, pero este consumo virtual tal vez ameaza un pouco o que tiñamos anteriormente. Por exemplo, antes un músico creaba un álbum musical, sacaba 10 temas, eses temas tiñan un fío conductor, un concepto, unha idea. Agora o que fan é que lanzan un tema, e dentro dun mes outro. Non están todos dentro dun concepto. Van lanzando e ao mellor non lanzan nunca un disco, porque hoxe quen é o friki que compra un disco. Mesmo creo que outro día un artista lanceu, non un videoclub inteiro, sino 15 segundos de videoclub. É como poñer unha cenoura para que o público caia. O mesmo cun libro. En internet ti podes conseguir as 10 páxinas de calquera libro. Se non che gusta, desbótalo e pasas a outra cousa. Credes que cando temos esa sobrecarga de contidos que son excesivos, inmediatos, credes que isto que eses contidos perden valor? Eu creo que en certo sentido a responsabilidade tamén é nosa, porque temos a mentalidade do consumidor en todo o que facemos. Se estás buscando imaxes de arte
e perdes o interese despois dun segundo ou dous porque non che dá unha reacción inmediata, é porque non estás investindo o tempo na sensibilidade, na intelixencia para entender esa imaxe, para entender o contexto desa imaxe, que pode ser unha pintura, unha escultura, un libro, que queiras, unha música. Todos temos unha responsabilidade colectiva nese sentido. No fondo da tecnoloxía tamén é parte de nós. Nós creamos a tecnoloxía. Vemos a tecnoloxía como se fose algo que chegou de outro planeta, pero non. É parte do que construímos. É a nosa tecnoloxía. Temos que ter unha tecnoloxía que nos sirva a nós, e non unha tecnoloxía que nos leve do nariz. É complicado, sí, porque exixe un pouco de esforzo da nosa parte. E somos bastante preguiceiros nese sentido. Temos demasiado, como dixeches, demasiado contido, demasiada información. Non o podemos digerir todo. E, en certa maneira, iso está volvéndonos un pouco estúpidos, porque cada idea que vemos non é unha idea que chegamos nós, é unha idea que se nos presenta resolta. E nos sentímonos superintelixentes porque de súpeto temos esa nova idea, pero non é a nosa idea. Non é algo que orgánicamente nos chegáramos a esa conclusión. Estamos perdendo un pouco a habilidade de pensar por nós mesmos, de crear por nós mesmos, que eu creo que é fundamental, porque o ser humano é un animal creativo. Crear ferramentas, crear instrumentos científicos, crear arte, todo ven do mesmo pulo. E esa habilidade, esa valencia de crear, é fundamental, e estámoslo perdendo porque temos máquinas e sistemas que o fan todo para nós. Ese é o problema. Temos moito, pero estamos a perder moito tamén. Colloche isto último. Non estamos sabendo xestionar a relación coas máquinas. Estamos nos deixando dominar por algo que é unha creación dos humanos. Chegará un día en que elas se poñan por riba dos humanos. Chegará o día, quizás chega un momento en que quizás sexan mellor cos humanos. Eu creo que mellores, porque máis humanas cos humanos. Porque a inteligencia artificial, o algoritmo das máquinas, como podemos introducir principios universais, cos que todos estamos de acordo, e non sairían diso, mentres que os humanos, sí, saltamos iso, saltamos os semáforos. Isto levanos máis alá da arte, pero estamos un tanto como cegados. Parece que a tecnoloxía nos chegou dende unha especie de meteorito e condiciona toda a nosa existencia. Estamos cegados por las capacidades das tecnoloxías. En esa cegueira estamos despistados. Non sabemos como xestionar esa nova situación. E creo que iso nos está pasando, que estamos perdendo o control. Ti dicías... Eu vou dicir moi brevemente. Eu creo que estamos como pitos en cabeza, nun frenesí consumista desas producións culturais, levando ao ámbito no que estamos, nun frenesí consumista que entramos na páxina e se nos enganchan, ademais con moitos aditivos e edulcorantes que nos atraen e que afectan as nosas neuronas. A neurociencia tamén evolucionou moito, e saben como mantenernos nunha serie ou atraernos a calquera creación. Tamén hai algo que é consecuencia desa cegueira, dese encandeamento, dese non saber a contorna na que estamos, nin saber a manexar, e que non queremos mirar máis alá do minuto seguinte.
Porque o peor dos medos é o medo futuro. E construir futuro é complicado, sobre todo nesta época de cambio. Daquela teño a impresión de que hai un consumo desaforado de produtos de todo tipo porque non queremos facer o esforzo de parar, como imos facer esta fin de semana aquí, de parar, reflexionar e dicir, ben, onde queremos chegar? Para que? Como? E ata diría, e quen? Vamos pensar isto e quizás iso nos levaría a dicir vamos gozar das creacións dunha maneira distinta. Pero isto non é só unha cuestión da industria cultural, é todo. Vivimos no mundo do produto, a web en construción, rapidiño. E ese lixeiro lévanos moitas veces a unha experiencia vital precaria. Sí, estou completamente de acordo. É como un capitalismo desaforado, demasiados intereses en toda esta tecnoloxía. Pero volviendo ao tema da cultura e da arte, que para o que estamos, que o que imos falar, como afecta a pintura, por exemplo? Antes comentábamos que algo sobre NFTs. É algo de que se está falando moito agora no mundo da arte, que eu encontro rarísimo e espantoso, como moitas cousas que pasan. O NFT saiu da tecnoloxía do Bithome, que é a moeda digital, o Bitcoin. Agora hai artistas que están creando obras de artes que só existen digitalmente. Un NFT, nunca coa finalidade de que se materialicen, non. É unha entidade que só existe no mundo digital, virtual, que podía ser unha montaxe de fotos, de imaxes, ou podía ser un texto, o que sexa. Pero só existe no mundo digital. E un NFT, Non-Fungible Token, o que significa que a tecnoloxía digital, obxeto non encontrable, é como unha moeda que é como un pasaporte que pertence a unha certa cousa. É unha moeda que podes intercambiar. Eu douche 2 billetes de 5 euros e ti unha de 10 e fixemos un troco igual. O Bitcoin, o NFT, pertence só a esa obra de arte. É como se ese NFT se convertise na obra de arte. Como coleccionista ti tes o dereito da obra. O dereito non tes, és o dono da obra de arte, pero non tes unha obra de arte física. Pero si podes vender ese concepto de ser o dono da obra, poder volver vender, e claro, a idea é que venderás por o segundo ano polo dobre que pagaches. É un Las Vegas do mundo da arte. Espantoso. Porque hai tanto dinero no mundo da arte. Hai unha tonelada de artistas que son moi pobres e que nunca chegarán a nada. Pero hai moita xente que está facendo moitos cartos. Hai moitos cartos no arte. Se sabes manexar. En todas as casas de poxas, os galeristas están super emocionados do NFT. E agora moitos artistas están empezando a lanzar NFTs coa idea de gañar ingresos. Xa chegou esta idea extrema virtual, meta-universo, como queiramos dicir, ao mundo de arte. Dixo, meta-universo. Que é o meta-universo? Sabedes o que é? El vai nos explicar moi ben. Explícanoslo, Juan. Primeiro vai dicir, protesto, señoría. Protesto porque dixeches, cando lanzabas a reflexión, dixeches, non se materializa. Non é físico, non é tangible. Sí. Pero este esforzo que temos que facer de civilización, de asumir que a nosa realidade agora é máis digital que corpórea. Iso creo eu.
nos outras persoas levamos xa unhas cantas conversas digitais. E hoxe, por primeira vez, nos vemos, nos apertamos, pero non é o mesmo verse, sentirse. Bueno, tan emocionante como as conversas virtuais que tivemos. Non. En termos de emocións, é unha emoción distinta, e agora podemos facer cousas distintas. Podemos tomar un menú, tocámonos. As experiencias son distintas, pero non creo que sexan ni mellores nin peores. E máis. E aquí tamén me dixo a esta parte. A cuestión dos NFTs é que se introduciu unha nova tecnoloxía que permite unha nova forma de explotación da arte. O problema non está na tecnoloxía, que incluso permite novas experiencias de usuario, como esa que mencionabas antes de Tarantino, que incorporou secuencias de Pulp Fiction as que só accederán aqueles usuarios que compren estes dereitos digitais, que son os NFTs. O problema non está na tecnoloxía, que nos dá moitas posibilidades enormes. Agora estamos gravando en vídeo, isto pode ser editar, seguiremos o debate. Podemos seguir o debate moito tempo. Oxalá, fago aquí un hipervínculo. A cuestión é, o problema está na explotación, non na tecnoloxía, senón en como se explota a tecnoloxía. Bueno, dixo Miriam, eu non me atrevo a prometelo. Como se moven os cartos, como se manexan. É que tendo a saírme do mundo da arte, pero claro, é que o asunto está en que estamos na sociedade da hiperabundancia, hiperinformación, é que todo é hiper, temos de todo. As sociedades desenvolvidas, claro. A cuestión é que, además, é que hai de todo para todos. E no mundo da arte hai tecnoloxías que nos dan a posibilidade de espallar a cultura e universalmente. Xa non fai falla ir a unha escola con 4 paredes para formarte. Non fai falla. Hai estupendas academias online as que podes acceder en infinidade de idiomas. Por exemplo, hai unha academia que fai formación en 170 idiomas. Entón, a tecnoloxía tamén nos abre esas posibilidades de expansión do coñecemento. É unha porta a coñecemento enorme. Sempre hai quen pretende pechar as portas e que só queren cos cadros uns poucos, coas películas uns poucos e hasta como o whisky son uns poucos. Claro, iso pasa na arte en todas as partes. Ese é o cambio de civilización. Asumir que coa tecnoloxía, o blockchain, por exemplo, o que facilita unha nova forma de distribución. É que temos que pensar sobre estas cousas. En positivo, construir en positivo. Construir en negativo non serve para nada. Todo ten o poder de ser positivo, pero todo ten un prezo tamén. E estamos pagando un prezo, eu creo que excesivo. Estamos perdendo do que estamos falando, da cultura. Cando eu digo culturas, eu sí que vexo un pouco das artes, falo das artes. Eu creo que as artes se disiren dunha maneira orgánica. Ver un cadro, sempre falo de cadros, pero ver un cadro online ou unha imaxe do cadro non é o mesmo que ver o cadro en vivo. É unha cousa completamente diferente. E eu entendo que ver un cadro en vivo é un luxo, porque tens que poder ir ao Prado ou National Gallery, tens que ter os recursos para poder facelo. Pero convencer a xente de que a realidade virtual é o mesmo que a realidade física, que estamos un pouco nese momento, eu creo que iso tamén é unha fraude. E podemos ter as dúas e convivir coas dúas cousas. Nos podemos ter unha conferencia virtual moi satisfactoria, porque somos seres humanos
traemos a conferencia todo o que somos. E todo o que somos é unha experiencia de vida no mundo físico. Por iso digital para nós é moi recente en realidade. Para a nova xeración que está crecendo, que se está criando agora con todas estas plataformas digitais, non sei como van a acabar realmente. E non o digo por ser pesimista, pero claro, estou de acordo. As experiencias son distintas, as experiencias corpóreas, físicas son distintas ás digitais, dende logo. Volvéndonos á conversa, ir a visitar un cadro ou un ballet ou calquera expresión artística e cultural é distinto. Pero asumamos esa diferenza. Eu alongaríame no sentido dunha reivindicación tamén cara o que é a función da arte e da cultura como valor que nos enriquece como humanos e que polo tanto deberíamos cuidar moito máis que esa outra parte digital que se desenvolve moito grazas ás máquinas. É dicir, se as máquinas nos van liberando de todo ese funcionamento industrial ou neoindustrial, digital, pois poderíamos nos dedicar máis ao físico, corpóreo, a iso que nos enriquece, no esencial, que a creatividade, a imaginación. Ben, tamén que nos sucede que hai un choque entre esas dominantes do mundo físico e os que queren dominar o mundo digital, que en lugar de sumar, lamentablemente algo común na historia da humanidade, tamén se confrontan, pero se hai para todos. É un choque de culturas. O mundo digital tamén implica moitas renuncias. Que queres dicir? Que os tempos están mudando e antes mencionabades os usos. O sentido de posesión cambiou. Entre que leves o cadro da túa casa, cómpralo, lévalo, mételo, colga no salón da túa casa, só miras ti, ou no museo, só que os que van ao museo, fronte o que poñelo na rede e que o desfruten abertamente, cambiou o sentido de posesión. E iso podemos trasladar a moitos ámbitos e, polo tanto, iso significa que supón renunciar. Voume poñer un pouco pedante. Eu creo que a sociedade digital leva motor CTC. Xenerosidade, transparencia e colaboración. Sen iso é pura confrontación. E isto parte do convencemento de que hai para todos. Se é maravilloso ver os cadros de Miriam na rede, encantaríame velos físicamente, pero non teño oportunidade de ir a Londres. Teño que organizar a miña vida para poder mellor así que non velos. Pero, por certo, en Londres teño que ir en avión, necesito tempo para non ir en avión e non contaminar. A ver, a tecnoloxía digital democratizou moito o mundo da arte. E sacou o poder das galerías. Antes en unha galería, como artista non eras nada, ninguén sabía que existías. Trouxo moitos beneficios, pero sempre hai un prezo. Temos que ser moi conscientes diso. Temos que ser moi conscientes. Porque ademais a tecnoloxía digital é moi seductora, porque é moi aditiva. Pasar por Instagram facendo así, imaxe, até que hai unha que te pilla durante medio segundo, iso é moi aditivo, iso facémoslo en todos os aspectos. Pero o que dicía antes, temos que ter unha conciencia persoal sobre a maneira en que nos servimos esas tecnoloxías. Metauniversa, que non me explicaches que quedou iso aí. A ver, o metauniverso está moi de moda, porque o que presentou hai uns días Facebook, pero que? É un universo dentro do universo? Sí, é un universo virtual, onde se desenvolven a vida
de maneira digital. Di que a vida? Pois todo. Relacionasche con outras persoas. Non vos acordades aquilo que sei moitos anos, que se chamaba Second Life? Creo que ainda era máis clara. Era unha segunda vida. E ali había de todo. Había festas. Pagabas a festa, pagabas a entrada a festa. Recórdame a Tamagotchi que lle dabas de comer cun botón, algo así. Eu teño un boneco vivindo naquel metaverso que andará por aí, que non sei que foi dele. Eu creo que pareceme perigoso, dame medo. A ver. Aí tamén pillaches, porque non sei como vai evolucionar. Que sensación che dá? A min iso de case un mundo paralelo, cuns avatares, ou como é? E creo que damos un salto mortal antes de dar o primeiro salto. Asumir que temos que facer coexistir a vida digital e analóxica antes de meternos no metaverso. Preocúpame que haxa cifras que din que os que somos, que dentro de 5 anos se van meter 800.000 millóns de dólares no desenvolvemento do metaverso, porque o fixo Facebook, Amazon, Microsoft, están todos ali metidos. Non sei, resúltame un tanto desacougante, porque creo que habería que resolver primeiro cuestións como, perdón que me vou da cultura, había que resolver cuestións como o teletraballo, o retorno ás oficinas, non sei, esta loita entre a volta á normalidade antes da COVID e a nova normalidade despois do COVID. Aí hai un choque. Hai quen está desexando volver ás oficinas e están todas as cidades arrasadas porque todo o mundo hai un ansia por volver á oficina. Pero a ver, non aprendemos todo o que pode representar. Bueno, hai xente que está encantada con quedar na casa. Si, claro, hai de todo. Non sabería medir as porcentaxes. Pero hai unha confrontación entre aquela normalidade que non volverá. Está ben que poidas optar. Sí, esa é a clave. A cuestión que quen queira vivir en metaverso, pois mira, vai deixar de facer unha visita á túa galería, non? Isto úneme a seguinte parada deste camiño de Santiago, que como estamos vendo este desenvolvemento digital que está traendo cousas beneficiosas, como decimos, e outras que nos prexudican, e non só a nivel económico, senón tamén social. Entón, as novas patoloxías que se están poñendo de manifesto, que comezan a ter máis presenza, que antes non tiñan tanta, non eran tan habituais, non se falaba tanto delas. Logo, como que o que comentábamos agora, credes que son os gobernos os que deben protexernos ante estes novos perigos ou que nos debe protexer? As institucións, as diferentes industrias deberían estar sometidas a alguna legislación para protexernos de todo isto? Porque a mí isto faiseme grande, que unha persoa que estea nun metaverso, que pasa coa vida real? Onde está a protección diso? E que iso das leis, bueno, non é o meu tema. Eu creo que estamos revisando o que dicíamos antes. Creo que psicolóxicamente non estamos preparados. Non podemos digerir toda esta tecnoloxía, ese é o problema. Non podemos. Estamos pasando tecnolóxicamente máis alá do que psicolóxicamente podemos integrar na nosa maneira de ser. E isto é o que crea as patoloxías e os problemas e o demais. Non sei que máis dicir que iso, pero creo que ese é o problema fundamental que temos. Por exemplo, cando vas comprar un alimento e vas a unha serie de un sitio de calidade, un xoguete para o neno, que se supón que se controla, que pasa con estes contidos? Hai algún tipo de protección? É que senón, sí, hai un pouco de ansiedade en todos eses axustes, pero aí non todo. Eu parezo o tecnooptimista da sala, e que é tal. Son.
Hai algunha disciplina que se estea regulando? Sí, todo, claro, moitísimo. Primeiro que preguntaches é, teñen os gobernos que protexernos ante estes mundos metaversos? Coñecemos os riscos? Porque isto vai moi rápido, isto creo que a nivel exponencial. Vouche responder moi directamente. Creo que non podemos agardar a que ninguén nos protexa, témonos que protexer nos mesmos. Pero como? Como protexernos de algo que non coñecemos? Así, coñecendo, formándonos. O primeiro saber, aprender, adquirir novas habilidades para un mundo novo. Iso faise dende a educación básica a universitaria, a que nos toca a nós, que estamos aquí, que temos as nosas profesións. A nosa profesión non deixa de evolucionar e cada día máis rápido. Iso exíxenos está permanentemente aprendendo. Miriam tivo que aprender isto dos NFTs e do comercio de arte digital, e eu tiven que aprender de cando eu estudiaba os periódicos en papel a facelos en digital. E todas as prácticas, o primeiro para protexerte, ou é que te aclimatas ou te aclimatan. Tes que aprender, pero non sei, reflexionando penso que son cousas que aínda non coñecemos que consecuencias van ter, estánse vendo. Vale, pero primeiro estudemos o que hai, o novo que pasa, e despois fagamos unha reflexión, que aquí estamos facendo, unha reflexión de isto para que nos serve, onde imos, a onde queremos chegar e de que xeito. E iso significa armalo dunha maneira normativa, impositiva. Acaban de poñerse de acordo agora no X20 para regular algo de impostos que estaba absolutamente descontrolado. É un principio. No ano 2050 que sí, estás avanzando moito. Perdoade, eu falo do meu libro. Esta semana aprobouse unha transposición dunha directiva europea sobre dereitos de autor que regula a relación existente entre as plataformas digitais e os autores de contidos. E foi un paso moi importante. Ainda en Europa está o debate medio aberto e en España, despois de moito tempo, conseguimos articular isto en defensa da propiedade intelectual e da relación de autor coas plataformas digitais. En vez de estar alleos a toda esta nova realidade, vámonos poñer de acordo a xestionar esa nova relación. Sí, estánse facendo moitas cousas neste mundo, neste novo mundo. Non sei se queres engadir algo máis. Non. Por agora non. Continúo entón nesta etapa. As industrias culturais teñen un gran valor transversal que beneficia a outros sectores productivos, como pode ser a hostelería ou turismo. E moitas das persoas que viaxan a España, sexan un motivo principal da súa viaxe, realizan algunha actividade relacionada con o seu sector, co artístico. Pero ademais dun bon económico, podese dicir que un ben esencial, unha canle necesaria para fortalecer os valores sociais e humanitarios, ambientais. Sí, eu creo que a arte e a cultura, a arte especificamente, ten un gran poder de conectarnos, humanizarnos, civilizarnos, educarnos, de producir unha reacción estética ante o que nos rodea, que tamén é importante, se queres valorar o mundo no que vivimos, se o encontramos fermoso, precioso, temos maior disponibilidade para cuidalo. A arte axuda nese sentido. Si, eu tamén creo que a arte nos pode transportar fora da nosa vida cotiá e pode transportarnos a outra dimensión de ideas. Creo que a imaginación que é o máis importante
que nos leva adiante no mundo que estamos creando colectivamente, porque o estamos creando todos colectivamente. A imaginación é o que nos salvará, porque senón escravizámonos as ideas de outros. Eu creo que unha das cousas que aprendes sendo artista, que aprendes a pensar por ti mesmo. Porque ti xeras o porqué do que faz. Ninguén me dixo a min, vas ser pintora, tens que pintar este tipo de cadro. Pero tería xente que te inspirase ou guiase. Sí, claro, que me apoyaronme. Eu teño todo o meu ecosistema que me apoiou na miña vida, que é super importante. Non o digo como se eu fose un fenómeno. Todos estamos completamente interconectados. Non, pero eu creo que a arte, a cultura ten un gran poder de humanizarnos, de conectarnos. É fundamental. Por iso temos que valoralo e que integralo. Se está integrado na sociedade, este edificio mesmo é un deseño incrible que nos axuda a facer o que estamos facendo agora. En Santiago hai unha catedral impresionante que atrae xente de todo o mundo por séculos. A arte e a cultura rodeónos por todas partes, está integrada en quen somos. O que pasa é que sempre volvemos ao mesmo problema, é que estamos creando un mundo que todo se fracciona, todo se está separando moito. E o comercio ten grande interese en todos esos sectores. E eu creo que o que temos que facer é recompilar todo e ver o que unifica todos os aspectos da nosa vida, en vez de deixarnos levar por os sectores máis poderosos. O comercio e a tecnoloxía, diría eu, que son os sectores máis poderosos da nosa sociedade. Esquézome, xa esquecín cal era a pregunta, porque, pois sí, sobre a poder da arte para humanizarnos. Ten un poder transformativa, non é só entretemento, é algo máis. O entretemento sempre existiu, é importante, hai diferentes niveis en todo. Pero eu falo da cultura profunda, sí. Non sei, Miriam dixo tan bonito que xa non sei que podo dicir. Silencio, que se non o vou estragar, pero además estou totalmente de acordo. A arte é iso, a imaginación, a expresión da imaginación. E, polo tanto, axúdanos a romper esas barreiras de medo ao futuro. E Miriam xa o dicía, como estamos vendo expresións artísticas en arquitectura, no cine, en moitos ámbitos, todos, expresións artísticas que van máis alá, que están expresando a nosa nova realidade. Sempre foi así. O que fixemos os humanos foi activar a nosa imaginación. Eu diría que é esencial desatar a imaginación para romper a barreira do medo futuro, porque iso axúdanos a construir ese futuro que desexamos. O que non se soña non se construe, e para construir hai que traballalo, moldealo, esforzarse, xa ben en pintar, en interpretar ou en construir, reflexionar. Tamén hai algo do presente, non? Porque tanto o futuro e o presente que? O presente é a porta ao mañá. Si, para ver que pasa agora aquí. Pero que o futuro ven do presente, todo un continuum. Pero ás veces dá unha sensación, isto é unha sensación miña, de que estamos, como sempre, proxectándonos nun futuro, no que vai pasar, traballando no futuro. Por que bonito ter utopías? Eu non digo que non teñamos soños, desexos, pero aquí agora tamén. Por que queres dicir? Non sei, co mellor mañá teño un plan, pero igual saeme outro.
E o asunto é disfrutar do segundo plan. Sí. Cando falo da construción do futuro, falo de soño, de soñalo. Isto é un pouco... Pero igual cruzaseme outro plan, e teño aquí un plan de navegación, e de súpeto saeme outro para xogar o baloncesto. Quero dicir que nos falta un pouco de presencia, de estar presente nas cousas, no que facemos. No, temos que estar totalmente enfocados no que estamos a facer. Como dixestes ao principio, somos o que facemos. Cando eu estou traballando nun cadro, por exemplo, ao finais dese cadro venme a idea para a obra seguinte, algo completamente orgánico. Sempre estou no presente, pero é parte da miña mente que está proxectando dunha maneira non forzada, xorde cando xorde. Creo que se estás totalmente enfocado no que estás a facer agora, a facendo da mellor maneira que poidas, o futuro xa se presenta. A imaginación é algo case colectivo, a imaginación é moi poderoso, moi colectivo, todos temos acceso a esa plataforma de ideas, digamos que é a nube colectiva da humanidade realmente. Eu ás veces, cando estou a traballar, teño a sensación de que as ideas me veñen de outro sitio. É algo moi interesante. Son de min, venche desa entrega que tes neso que estás facendo, desa entrega a iso que estás facendo, da concentración. Igual ti non fas un cadro pensando, este cadro vai gañar un cadro, non, para nada. Estás metida e concentrada no que fas e de aí venche esa inspiración e esas ideas de vivir ese presente. Claro, pero non se trata de dicir vou deseñar este futuro. Podelo facer. Do que estamos falando é de que o construímos día a día. A toma de decisións determina o que vai acontecer mañá, a continuación. Ese é o aspecto cultural, máis alá das artes, ese aspecto cultural que principia na formación, en entender o que nos está pasando neste momento e a partir de aí ir axeitando o teu modo de vida e de expresión e a túa actividade a esa nova realidade e ir moldeando esa realidade para o futuro. Non sei se me explico. Pero é que os nosos pensamentos fan que actuemos dunha maneira e esa actuación é o que determinará o que vai pasar mañá. Se non nos vacinamos, pois virá o COVID. Ben, e así xa a modo case de concluir, xa estamos rematando, antes de darvos paso, porque estamos aquí compartindo, e se alguén quere, algunha persoa quere facer algunha pregunta, pois se queredes abrir algún melón, estades invitados. Entón, o Camiño de Santiago, que dende hai séculos é o destino final de centros de peregrinos, de persoas que veñen a admirar esa catedral fermosa da que falabas, é un lugar de reflexión, de encontro, de espiritualidade, de enerxía. Cando estás aí, sentes algo moi poderoso. Eu nunca fixen o camiño, pero supoño que iso de ir camiñando ao longo dos días e dese esforzo, chegar ali, é algo moi poderoso. Estamos nun momento en que precisamos referencias, bases sólidas, para xerar acordos, para falar dos valores humanos. Entón, credes que son necesarios estes lugares de reflexión, de pensamentos colectivos, de agitación de almas, despois de todo o que vivimos na pandemia? E que mellor lugar que este, que Santiago? Sí, eu creo que estamos no momento exacto para facer estes momentos de reflexión. E a pandemia é unha oportunidade. Foi unha cousa horrorosa, pero dou-nos unha oportunidade para reflexionar
de como non queremos vivir, que podemos cambiar, que nos servirá da vida que tiñamos antes e que non nos servirá, que nos escravizaba e que nos liberaba para ser as persoas que queremos ser. Xa sei que sou moi idealista, pero o idealismo tamén é importante, porque senón acabamos sendo escravos da sociedade. E sim, tomar tempo para reflexionar é moi importante. E sempre volvo a idea do orgánico. Esa tecnoloxía sempre nos fai saltar sempre máis alá do que podemos dirixir. Ti dixéchelo. A xente fai esa peregrinación a Compostela, esas semanas, ese chegar que cando chegan a meta xa cambiaron a súa maneira de pensar. Porque ese camiño, ese proceso, é o momento de reflexión. E o que na sociedade na que vivimos non notemos. A xente normal e corrente non ten esa oportunidade de reflexionar. E a pandemia deu-nos esa oportunidade de reflexión colectiva. E foi moi interesante. Moita xente, da maneira en que reflexiona moita xente, como está reaccionando agora, que estamos nun momento no que posiblemente podemos volver á vida de antes. E hai xente que non quere volver a esa vida, queren algo mellor, algo diferente. Queren imaginar unha vida mellor. Aí é onde estamos. A mí me preocupa un pouco que nos convirtamos en seres eventuais, que van de evento en evento. E que o propio Camiño de Santiago sexa un evento. Porque o bonito é iso, todo o camiño, a planificación do camiño, a elección das datas, as etapas que vas facendo, de con quen o faz, dos encontros que tes, e que non sexa un evento, que ademais é unha palabra horrorosa, que vendo a glosiación, que é xusto o contrario que debía facer, que debía ser que algo improvisado, falamos de encontros, de acontecementos, planificados, por exemplo este. A mí quedoume un pouco a sensación durante a pandemia, que tivemos moitísimos encontros, como ademais eran virtuais, o mellor eso, nunca... Eu participei en tantas conferencias, encontros, eventos, como nunca traballaras tanto. Nunca traballara ni viaxara tanto sen moverme do meu cuarto. E ao final quedoume unha inquietude que acabei compartindo en algún evento que era, bueno, e todas estas palabras quedaron na nube, e quen vai ir lugo a nube a buscar todo isto que dixemos? E que se vai poñer a darlle continuidade a esas reflexións que fixemos? Teño a impresión, non quería rematar así, sen optimismo, teño a impresión de que aquilo serviu para o xustiño, para facer eventos. Algo lle serviría a xente que os quitou. Bueno, pasou un tempiño, pero bueno, no, o mundo non cambiou. Si o mundo vai cambiando aos poucos, con poucos detalles, aos poucos instantes. O mundo cambia por iso. Non nos estamos decatando dos cambios, pero estánse producindo. Verémoslo dentro dun tempo, pero sí, hai cambios. Non sei se alguén quere... En primeiro lugar, quero felicitar o panel que creo que foi moi interesante. Falaba do papel da administración pública do Estado, como se regula todo isto, empatizar coa mesma sensación e tamén preguntar a parte material, porque falamos do desexo, pero compren cartos para conseguilo. Cal é o papel da administración ou do Estado en poder favorecer ese acceso á cultura? Máis investimento en educación, o que comentaba a señora Escofet, unha maior formación para distinguir, para saber apreciar, ou máis bolsas de estudos. De que maneira pode participar o Estado para fomentar esa cultura, para inxectar ou facilitar ese contacto, porque moita xente, no caso económico, ten unha obra que non a pode dar a coñecer porque non ten os medios ou ten unha capacidade de crear, pero o barrio onde medrou as circunstancias familiares non pode crear. O Estado pode construir esa ponte para que esa xente que ten esa capacidade poida crear.
Sí, sen dúbida. Sempre digo que a vida artística non é unha vida normal, é unha maneira de xerar ingresos como artistas, non é unha maneira xeral de xerar ingresos. Hai moitas cousas que faz como artista que non che traen cartos de ninguna maneira. Non é un intercambio comercial normal, é un intercambio como circular. É un intercambio máis enerxético que faz como artista. Hai cousas que sí, que che traen premios, oportunidades, viránche encargos, pero a maioría da túa vida estás investindo moito esforzo en cousas que che recompensan de outro xeito, pero todos necesitamos cartos, necesitamos atopar unha maneira de vivir. Si, o rol do Estado, de institucións ou de quen sexa, é de crear todo un sistema de oportunidades, de apoio, de plataformas para os artistas e a xente creativa. Agora, é un tema enorme. Eu non son política, non sabería dicirche exactamente como facelo, pero sí, fundamentalmente eu creo que tamén hai outra cousa que é moi importante, que a arte en todas as súas expresións deberíase valorar como algo fundamental no sistema educativo, que non o é nestes momentos. A arte, eu non sei a experiencia de aquí, pero cando eu fui á escola en Inglaterra, a arte era pros nenos que non tiñan capacidade académica. É dicir, os nenos que non podían facer ninguén máis. Iban a clase de arte. Sí, non o valoraban o cero. Iso é algo fatal. Porque se a infancia tes unha educación creativa, apoian a forma de pensar creativamente, é moi diferente ás demás disciplinas, pero axuda a todas elas. Non quero dicir que só os artistas poden ser creativos. Os científicos tamén poden ser creativos. É unha forma de pensar que o sistema educativo mata esa forma de pensar, en lugar de apoialo. É unha cuestión enorme, importante, moi complexa, pero sí, sen dúbida, o goberno ten que apoiar fundamentalmente a creatividade na sociedade, porque iso infíltrase en todo. Antes dixen que me inquietaban dúas cousas, que onde quedaba todo aquilo, na nube, que non o iba a recuperar, e despois o valor que lle estaban dando. E en que medida o feito nos familiarizamos a conectarnos en liña e poñer as producións artísticas online, significa tamén unha devaluación. Por que che custa? Mándoche unha ligazón de Zoom e falas todo o que queiras. Bueno, pois igual que cando chamo os meus curmáns e pregúntolles a ver que tal. Non, isto é un traballo intelectual e iso enriquecenos como seres humanos. O que el comenta ao respecto ao papel do Estado, a min preocúpame como están entendendo tamén as administracións este cambio de civilización. En que medida se está valorando nun mundo que vai cara á automatización, como se está valorando a parte creativa dos humanos, que é o que nos fai enteramente humanos, é o que nos diferencia das máquinas. Non sei ata que punto isto se está valorando, se está vendo, valorando neste cambio. Temos estruturas administrativas moi do século XIX. A min venme algo co que comentaba o compañeiro, de tamén que parece que ás veces parece como que as cousas artísticas, non sei se vai unido o que acabas de dicir, como que o unido, o que o artístico é algo vocacional. Como imos cobrar por el? Por iso, creo que na pandemia a xente, os artistas, os actores. Eu fixen moitísimos monólogos en Instagram, fixen curtametraxes, puxenos nas redes, cada un queríamos compartir e darnos. E facíamolo
a min chámanme para facer curtametraxes, pero é un traballo tamén, teño que preparar a personaxe gratis. Ai, pero non vou cobrar. E o que manexa a cámara, sí, e eu non. Por qué? Non entendo iso, esa desvalorización da arte. Eu estive nun proxecto que eu non cobraba nada e despois entérome que o técnico de luces cobraba e eu non. Eu querei a brallada. Hai unha deshumanización no que facemos, unha desvalorización, como é algo que nos sae de dentro e bonito, pois xa está. Quería decir algo vostede? Eu quería facer unha reflexión sobre a oportunidade que podemos ter en canto ao sector dende o punto de vista industrial. Está claro que o sector precisa unha legitimación de limitar todo o que se vai financiar as industrias culturais a partir de agora, todo o noso pensamento, cal é o seu marco de competitividade, como imos traballar ese marco normativo, que aquí falamos da parte relacionada coa educación, coa parte laboral, coa parte fiscal, que ten unha fiscalidade totalmente diferente, que debería tratarse así, toda a parte do movimento industrial, todas as economías transversais que hai atrás de todo isto, como protexemos o talento, todo isto ten que ver coa materia prima que temos que poder traballar. Creo que estamos no momento que houbo como máximo de coñecemento das industrias culturais en canto a esa precariedade da que falábamos ao principio, e creo que hai unha oportunidade agora mesmo para visibilizalo e aproveitalo para que, de algún xeito, poidamos corrixir esta situación. Unha cuestión relacionada coa necesidade que falamos do Camiño de Santiago e o mellor o espazo no mundo para poder reflexionar sobre o pensamento. Acabamos de asistir en Glasgow a un cumio onde se adoptaron medidas moi importantes para a humanidade e se cadra puidese existir tamén o evento, xa non o evento como dicía José Manuel, senón o espazo de pensamento cara a onde imos, que poidamos corrixir certas deficiencias de comunicación e de información das que falábamos na charla anterior e que de algún xeito poidamos ter un espazo de verdade, unha especie de Suiza do pensamento común. Aí o deixo. Se me permitides, contesto cunha referencia porque collo o do PIB. Xustamente no último cumio do G20, unha das mesas de traballo que houbo é como medir a riqueza dos países máis alá do PIB industrial que a maneira tradicional. E unha podería ser a capacidade de imaginación e de creación das nacións. Entonces, daquelas túas creacións terían valor. Xustamente o goberno de España está promoveu neste cumio do G20 están facendo análises de como conformar outra medición da riqueza das nacións tendo en conta o que va máis al lado industrial do tangible. O cable págase e túa interpretación non. Bueno, aí queda. Iba a dicir que eu iba a poñer como un exemplo. Vino en televisión que se poñía de manifiesto o debate que existe en First Dates, o programa de citas. Pero faime moita gracia que tú o vexas. Apareceu aí un tipo que estaba ligando aí coa tipa, coa rapaza, e ti que faz? Ti que faz? Eu levo 2 anos no paro porque son electricista, pero manqueime nun xoeño e levo 2 anos no paro. Non. Dixo, 2 anos de baixa. Anda, 2 anos. E non te aburres? Non. Porque estou facéndome youtuber e agora saltei a youtuber, a TikTok. Pois ese é o desacoplamento. Está de baixa co cable,
pero está facendo vídeos en YouTube e TikTok. E co que dixo que estaba gañando cartos. Algo temos que empezar a pensar. A cuestión é que YouTube e TikTok págalle pouco, supoño. Son poucos os que gañan moitos cartos. Normalmente fanse millóns de vídeos e os que gañan cartos son poucos. YouTube faino. Falábamos das plataformas. YouTube págache daquela maneira, pero paga. Pero hai que empezar a remunerar claramente os intangibles creativos. Pero como? Eso é o difícil. Porque eu tamén creo que o impulso creativo é moi diferente ao impulso comercial. A maioría de artistas que eu coñezo non teñen un gran talento pro negocio. Hai algúns que sí, pero en xeral non. Eu creo que o impulso creativo temos que ter sistemas para apoiar a xente creativa, pero non sei como será a relación entre a creación e o pagamento. Eso é o que non... Como establecer un baremo? Non é complexo, pero non é imposible. Pois digo que considerando, incluindo a mención ao programa e tal, considerando que unha parte esencial do estado do benestar é a arte, a cultura, a creación, considerando como tal, como unha parte do estado do benestar. Porque podemos manter ese estado do benestar grazas á automatización e mellora da eficiencia que pode supor a automatización e a modificación de procesos de produción. Polo tanto, é cambiar, volvo un pouco ao principio, que é un cambio de civilización. Consideremos que o benestar se mide en termos de creación cultural e iso é unha riqueza e de imaginación da cidadanía. Hai por aí estudos de como se valoran as cidades e a xente valora enormemente o ter cerca unha galería de arte, un teatro. Sí, volvendo á túa pregunta, creo que sí, que é unha iniciativa fantástica hacer nos eventos. Non sei de outra palabra, pero sí. Alguén máis quere compartir algo? Teño unha pregunta, volvendo ao punto inicial, que non sei se os respondestes ben. O punto inicial era que arte e que cultura. Entrastes, pero a arte, agora estamos pensando nun mundo digital, agora hai inteligencia artificial, estes cadros que case nos podes distinguir e que mesmo poden impactar e que están creados por inteligencia artificial. Entón estamos impactados co que se pode obter. É un punto como definimos arte, pero cultura, eu que son científica, un ten a idea dunha persoa culta, que lee moito, que vai ao teatro, que vai ao cinema, pero falase pouco da cultura científica e cada vez vai ser máis importante. Coido que pareceume que o mencionastes un pouquiño, pero en canto a definición, é unha reivindicación que cando a xente pensa en cultura, que tamén hai outros niveis, e creo que cada vez máis, e quizáis os artistas, canto máis incorporedes outras novas tecnoloxías, quizáis se poda crear máis. Unha persoa culta tamén é culta porque sabe o que é unha célula ou por como funciona o corpo humano. Creo que iso tamén debería ser cultura. Para reivindicar un pouco os científicos. Eu vou ser moi breve, porque para min cultura é aquilo que se permite entenderte cos demais e facer que os demais te entendan. Polo tanto, levando ao ámbito da ciencia,
Vivimos en tempos de crecemento e progreso tecnocientífico acelerado e converxente e, polo tanto, tamén ese coñecemento tecnolóxico e científico, xa sexa máis ou menos desenvolvido, é imprescindible para ocupar un lugar no mundo que che permita relacionarte cos demais e que os demais te entendan. Para min iso é a cultura. E ao final de todo, eu tamén dicía que iso é a civilización. Entendernos uns aos outros. Exactamente iso, a palabra cultura é unha palabra tan amplia que en realidade quere dicir todo o que somos. As nosas crenzas, os nosos coñecementos, os nosos costumes, as artes, as ciencias, a filosofía, a literatura, todo cae dentro da cultura. Eu creo que a arte, que tamén é moi grande, como a arte tamén é a literatura, eu sempre penso en pintura porque son pintora, pero a música, a pintura, a escultura, a arte para min é a expresión da nosa cultura. Eu diría o así, para dicilo simple. A cultura, sí. A ciencia cae na cultura. No Renacemento, ti non podías ser artista se non eras filósofo, matemático, arquitecto. Esta idea de tanta separación nas profesións é unha idea moi moderna. A cultura e a ciencia sempre estaban moi ligadas antigamente. Iso de separalas é recente. Creo que nos danou moito, porque creou unha separación na sociedade ata na forma de pensar, porque a xente científica poden e pensan dun xeito moi creativo. E a xente artística ás veces están fascinadas coa tecnoloxía e as ciencias. A min fascíname. Eu non son antitecnóloga, pero esa separación é unha separación falsa. Ao final estamos reivindicando un novo humanismo. No mundo da pintura, a química era moi importante para fabricar as cores e os pigmentos. A cuestión é que agora tamén necesitan esas habilidades digitais para construir espazos de realidade aumentada ou realidade virtual ou metaversos. Sí, son creacións, sí, que necesitan ciencia e tecnoloxía, pensamento, filosofía, visión, humanidade. Eu sempre estou cos tempos e agora son eu o que está aumentando o tempo. A pregunta é que era idéntica que a de Marisol, pero en vez da definición de cultura, a definición de arte. O primeiro, moitísimas grazas, enamoreime desta mesa. Creo que, sendo persoas que non vos coñecíades, foi magnífico. Quero darvos os parabéns. Eu de Marta xa estou namorado, pero de volos dous enamorome a mitade de cada un e pareceme estupendo. Pero na definición, Marisol reivindicaba esa definición de cultura, eu vou o primeiro, a definición de arte do dicionario, a actividade do ser humano que o ser humano recrea cuns fins estéticos, baseándose sempre na imaxe, no son. E agora, esta confrontación, despois do que falastes, ti decías, Miriam, temos moito, pero tamén estamos perdendo moito. Eu creo que non vai compasado. Imos a unha velocidade moi rápida. Preocúpame iso de perder máis sen ese equilibrio desas oportunidades que tamén defendías. Tampouco me quero estender moito máis. Gracias. Gracias. Muchas gracias. Gracias. Ha sido un placer. Gracias. Muchísimas gracias.
Ás 18:40. Ás 18:45 dará comenzo a conversa con Winter Pauli, reimaginando a arte da vida. Citar a inscripción no mostrador de benvida.
Benvidas á conversa Reimaxinando a arte da vida. Recibimos no escenario a Gunter Pauli e Jorge Neri. Estás tan lejos. ¿Qué pasó? Por que estás tan lonxe? A COVID di 1,50 m, non 2,50 m. Non... Está ben para a cámara, non? Está ben así, máis preto. Todavía estás demasiado lonxe. Boa tarde. Moitísimas gracias á Fundación Paidei a Galiza e a Xunta de Galicia pola invitación. A min correspóndeme introducir poucas palabras precisa Gunter Pauli, un xigante. Sabemos que o autor do libro Economía Azul é o fundador e presidente de CERI, Zero Emission Research and Initiatives, ademais de autor de fábulas para nenos, pero o que máis me gusta é que é un emprendedor feroz. Sempre está a buscar solucións e oportunidades onde ninguén as ve. Creo que neste lugar máxico onde estamos, inundados por esa enerxía de Santiago de Compostela e toda a peregrinación que significa, gustaríame presentalo como grande apóstolo da sustentabilidade da economía azul. Démoslle un forte aplauso a Gunter Pauli. Pero esqueciches mencionar o máis importante. Son pai de 6 fillos. Por favor. Isto hoxe en día xa é un privilexio. A maioría da xente xa non ten 6 fillos. 5 varóns meus e unha filla adoptada. A sustentabilidade depende moito da calidade dos consumidores que temos. E moitas grazas a ti por vir de Madrid. E esta tamén foi unha viaxe longa para ti. Por certo, falando de sustentabilidade, temos que entrar dunha vez en materia. É a sustentabilidade da economía azul unha utopía, un sono duns cantos? Ou é o futuro desa sociedade que queremos? É unha realidade. Eu escollín como título de Art de Vivre, a arte de vivir. Sempre busquei unha forma de reimaginarme como poderíamos vivir con calidade, con sabedoría. E por primeira vez na miña vida fixen unha análise de todas as culturas que deberon adaptar a súa arte de vivir. E cheguei a Colombia cos Kogi. Coñece los Kogi? Non os coñezo, pero vinos. Os Kogi en Colombia é unha cultura extraordinaria, porque cando os españois chegaron á costa caribe de Colonia, que hoxe en día se chama Santa Marta, os Kogi decidiron non confrontar o español e retirarse a montaña, a Santa Marta. Sendo campesiños, convertéronse en construtores da nova idade da cidade sustentable na serra de Santa Marta, a 2.500 metros. Porque a esa altura o soldado español non tiña máis forma co seu peso co cabalo de facer a guerra contra estes indígenas. E 200 anos viviron construindo o que se chama hoxe en día a cidade perdida. É dicir, o pescador, agricultor, converteuse en construtor da cidade con diferentes comunidades a esta altura. Construíron estradas, sumidoiros, terrazas para o cultivo.
cando Bolívar, o gran Simón Bolívar, declarou a independencia de todos estes países, hai un pequeno detalle que nunca mencionamos. Simón Bolívar e os seus amigos declararon inexistente os acordos de reservas de terreo que tiñan os indígenas coa coroa española. E sacaronlle todos os terreos. E así os Kogi, que vivían xa 250 anos illados, tiveron que retirarse outros 1000 metros máis arriba. A segunda vez que tiveron que redescubrir a arte de vivir, pero non tiñan máis necesidades dos seus coñecementos de agricultor e de constructor de cidade. E isto é o que me fascina hoxe en día. Se queremos a sustentabilidade, temos que valeirar o noso cerebro dos coñecementos que nos levou a crise de hoxe. E os Kogi, chegando ás alturas a 3.500 metros, non tiñan mestres para ensinar. E cal é o mestre que atoparon? A natureza. E aprenderon a observar a natureza, aprenderon da natureza e reconstruíron unha vida, unha arte de vivir, unha vida autosuficiente como nunca coñecemos. Esta é a única cultura da historia moderna que dentro de 500 anos a totalidade da poboación tivo que descubrir 2 veces a arte de vivir. Eu penso que isto é importante, de ter diante de nós, porque cando eu falo de economía azul, estou falando realmente de repensar a nosa economía. A arte da economía temos que reinventala, porque a economía que temos hoxe en día é a economía que nos deu todos estes problemas. Incapacidade de acabar coa pobreza. Os Kogi non teñen pobreza. Os Kogi non teñen fame a 3.500 metros de altura. Nós temos en 2021 o aumento máis grande da historia moderna de fame. Estamos aumentando a fame. O suicidio está a niveis sen igual na nosa historia. Algo estamos facendo mal. Eu non quero entrar na análise, porque a análise hoxe en día lévanos a parálise. Nós non nos movemos. E por eso decidín repensar a economía e propoñer a economía azul. É dicir, a aprendizaxe do que non aprendemos da historia. E como os Kogi lograron facer estes cambios profundos en pouco tempo, isto é o que eu propoño ao final coa economía azul. É impresionante, tamén o vexo dende o punto de vista filosófico. Parece que o que nos levou onde estamos é un pouco a ignorancia dos seres humanos con prepotencia que pretendemos dominar a natureza. A min chamame a atención do teu libro que sempre dis non dominemos a natureza, aprendamos da sabedoría que a natureza nos trae, que é a creación. Pero cantas persoas e como facemos para que a conciencia selectiva ou colectiva se incorpore? Sei que non che gusta predicar, pero temos que facer isto masivo. Como facemos isto? Como masificamos isto? Hai 2 maneiras. A primeira, que levamos intentando os 50 últimos anos, son membro do Club de Roma, e celebramos 50 anos despois do primeiro informe do Club de Roma. E que pasou? Nada. Declarar e documentar a crise non leva a un cambio do noso comportamento. A arte de vivir. Seguimos co mesmo. Comemos, nos divertimos, viaxamos, gastamos, eliminamos a biodiversidade, etc. Non entro en análise, pero eu pregunteime,
Se non somos capaces, coa declaración da crise, coa ciencia, con todo o coñecemento que si estamos bebendo unha crise, se isto non funciona, que temos que facer? E a resposta é sinxela. Inspirar. Inspiración. Cando eu, cos meus fillos, cando o meu fillo está aburrido, que imos facer? Analizar por que está aburrido? Pois desexoche moito éxito, porque será máis aburrido que nunca. O que hai que facer é ter temas que lle interesan. Se o primeiro tema non lle interesa, buscamos o segundo, o terceiro, o cuarto, e ao final o neno divertirase, porque papá ten a atención nel. Que temos que facer para facer o cambio? Non declarar nin con artistas, nin con xefes de Estado a declaración da crise. Pero mira, aquí temos un portafolio de oportunidades. Cal queres? Facer papel con pedras? Queres pescar con burbullas de aire, como fan os delfíns? Ou queres que o marcapaso funcione nun corazón de balea? E así a xente vai estar ávido de... Estamos famentos de noticias positivas. Por iso a economía azul dá un marco xeral que nos permite identificar oportunidades, cousas que nunca vemos antes. Seguro que coñece o caso maior que teño é o café. O café nos consumimos o 0,2% da biomasa que foi colleitado por un cafeteiro. Que famos con 98%? Tirámolo. Hoxe en día temos máis de 6.000 leiras no mundo onde quitamos esta basura, este lixo urbano e convertímolo en substrato. E o lixo dos fungos é extraordinario para as pitas e a galiña dá ovos. Ovo, pita, fungo, café. Isto é positivo. Isto responde en termos concretos. Isto aumenta o valor agregado e ten múltiples beneficios financeiros, que é importante, pero beneficios xerando máis emprego. Como toleramos o nivel de desemprego hoxe en día? Como toleran vostedes, galegos, que hai tantas empresas na rexión que pechan as súas actividades para aforrar cartos traballando en Bangladesh? Por favor. Nós estamos nunha economía para desfacer o tecido social ou para ter residencia. Eu propoño modelos en evolución que teñan mellor resiliencia. Exacto, pasamos do micro, pasamos a macro e cambiamos ao planeta, pero hai unha realidade. Os científicos din que queidan pouco tempo, 10 anos, para facer un cambio antes de entrar nunha situación de caos e de colapso dos ecosistemas. A definición de sustentabilidade que máis me gusta é a que di que é a capacidade de satisfacer as necesidades actuais sen comprometer a satisfacción das necesidades de xeracións futuras, mantendo un equilibrio, e aquí ven a parte curiosa, un equilibrio entre crecemento económico, xustiza social e protección do ambiente. Podemos manter un equilibrio se seguimos desmedidamente cara á globalización, a produción en serie, en masa, e a produción masificada de produtos chatarra. Eu teño outra definición da sustentabilidade. Non falo de futuro nin de presente. Falo simplemente da capacidade de responder ás necesidades de todos co que xa tes. Punto. Por que o complicamos? Nós temos que responder ás necesidades de todos. E todos somos nós e a natureza. Son seres vivos. Eu teño respeto pola vida. E a vida non só é o ser humano. Cando eu me poño a acordo con Marrocos dunha flota de pesca onde os barcos estarán equipados cunha nova técnica de
pesca que me permite pescar con burbullas de aire, onde o tamaño da burbulla é de tal tamaño que a femia coas ovos máis pesados pode escapar, iso é vida. Eu podo pescar e ter peixes o ano que ven. Isto é bíblico, porque había un señor con 2 peixes e seguía dando peixe a todo o Dios. Isto é simbólico. O simbolismo que nós precisamos é que a forma como nós estamos pescando non é un problema de sobrepesca. É un problema de pescar femias con ovos. E se non nos adaptamos a esta realidade dura, que temos unha mala descripción deste problema, pero a solución é aprender da natureza. Hai xa máis dun millón de anos os golfiños pescan con burbullas de aire. A balea faino cun telón de aire. Mete unha cortina arredor do krill. Que intelixencia. Eso é moi intelixencia, non comer as femias que teñen ovos. É que barbaridade que nós comemos os ovos e pensamos que é un produto para os ricos, para a festa, comer vida. Eu non tolero isto, pero non son membro de Greenpeace. Non vou facer accións en contra. Precisamos solucións que funcionen, e cando en 2023 en Quinitra, en Marrocos, saímos cos primeiros 6 barcos de pesca, non son catamaráns, son catamaráns. Nos primeiros imos pescar as primeiras sardiñas con burbullas de aire, como fai un golfiño. Isto é aprender da natureza. Nos decimos na illa do Hierro, fixemos unhas probas de cal é o impacto se non pescas as hembras con ovos. Quen estivo no Hierro? Quen estivo no Hierro 50 veces? Bueno, que ben que vostedes xa estiveron. Hai xa a pequena reserva para que as femias poidan poñela os seus ovos. Despois do primeiro ano, esta biosfera xa duplicou a densidade de peces. Invítoos donde o 21 ou 24 de novembro vou estar con todas as persoas que tomaron esa iniciativa de transformar a economía. Un pequeno pobo, unha illa de 5.600 habitantes hai 25 anos que hoxe en día ten 2.800. Cantas vilas lonxe de Madrid ou de Valencia se doblou a poboación. Todos están a morrer. En Italia hai máis de 180 cidades que xa non teñen máis poboación. Se nos queremos ser sustentables e queremos aplicar a filosofía que temos que responder ás necesidades básicas co que temos. Temos que vivir en vilas. En Italia estamos facendo un programa de recuperación de 800.000 hectáreas de terreo abandonado. Terreos fértiles. Vexo as estatísticas de Nacións Unidas onde din que a fame aumentou en 2021 e só en Italia, non coñezo as cifras de España. No Hierro logramos cambiar 8 sectores, pero son sectores minúsculos. Son 8.600 habitantes. Pero convidoos a que coñezan isto, porque isto é o cambio no terreo. E se Galicia puidese ter 20 vilas onde un día hai 5.000 e convérteno nunha economía de futuro, unha economía capaz de producir. Ti non estuveches no Hierro. Vou agora contigo. Primeiro, os pescadores. Sabes canto gana un pescador no Hierro? Pescando 4 horas o día?
A idade promedio dos pescadores é de 39 anos e non son de Senegal nin de Mauritania, son pescadores locais. Cando miras a sitios onde viven, pensas que estás nunha aldea de turistas alemáns, porque teñen unha calidade de vida cando no Hierro ten alguén con 50 cabras, gana 68, 50 cabras e gana 68.000 euros ao ano. Canto ganan os pastores? Porque cambiamos o modelo de negocio. O modelo de negocio que era antes? Sacar o leite e mandalo a onde? A Tenerife. De Tenerife a Madrid, quen gana? A Unión Europea subsidiando. Hoxe en día o prezo promedio do leite é de 2,62 € por litro, 10 veces máis que o prezo da Unión Europea. Porque non o vendemos como locos sen ter un valor agregado, mentres temos o cultivo orgánico de plátanos e ananás, e facemos co leite de cabra, facemos un yogur con piña, con ananás e con banana, con plátano. Non é alta tecnoloxía, pero isto sí que se vende ao mesmo prezo que Danone, sen o lixo, sen o plástico, sen o aluminio, nun envase en vidro local, e véndese. E cando faz o cálculo, cunha venta directa local, están gañando 2,62 €. Como é posible que todo o mundo queira facer queixo de cabra? E como economista que son, teño unha lógica moi clara. Valor agregado é o que move o mercado. Estamos de acordo? Ou pensan que ten que ser máis barato? Porque se ustedes queren máis barato, o yogur en polvo importado de Estados Unidos, coas vacas que acabaron coa auga e que toman antibióticos, vai ser máis barato. Pero non estou de acordo con iso. Eu quero comida de calidade. Quero comida de calidade, non ten por que ser máis custosa, simplemente eliminamos os intermediarios. E iso pódese facer cando tes un mercado local, cando aprezas o que é local. Teño un segredo, pero tú vas ilo ver agora. Cando tes 50 cabras, as cabras, se coñeces o nome de cada cabra, e a chamas cada día, e das de amor, alumíñanas, darache o 10% máis de leite, por puro amor. Pero non te equivoques co nome, porque se a Elena a chamas a María, acabouse. Iso non funciona. Pero impresionante, nós temos uns estudos da universidade que comproba con amor a cabra. Quen non quere vivir niso? Ou queremos vivir, como nos din, coa cabra chea de alimentos que nunca comeron na súa vida? E por iso temos un regreso ao campo. Porque non só dá unha satisfacción na vida, senón que o máis importante é que se pode vivir moi ben. Pódese vivir moi ben, con felicidade e cunha nova sabedoría, que é esta interacción coa natureza que xa non coñecemos. A min o que sempre dis, imos cambiar os valores. De alguna maneira estás falando de valores. Deixemos a percepción que levamos ata agora da educación, que despois xa falaremos dela, onde toda a sociedade se centra no ser, no desenvolvemento do ser, do individuo, en vez do colectivo. E a segunda, estando aquí en Santiago, a enerxía, o amor, a creación. Esos son os valores que tú estás impartindo para a creación dunha nova economía. Como facemos, insisto, gústanme os teus exemplos, pero gustaríame que chegaran o maior número de persoas co exemplo, pero facéndolles entender que na orixe está todo.
ti tes que investir nunha cadea de Netflix. Precisase masificar, sí, pero penso que a masificación que precisamos non pasa por medios de comunicación. Estásme a dicir algo malo. Non só con medios de comunicación. Nós temos unha campaña que You Are My Hope, a miña esperanza. Catañe o corazón. Tratamos de crear unha cadea de esperanza polo cambio. Xa sabemos que a esperanza é a que verdadeiramente move. O medo móvenos un rato, pero enseguida acaba. Non é abondo para o cambio. A esperanza sí que nos leva ao cambio. Ese You Are My Hope trata de converter a todas as persoas na esperanza de outros e con esa responsabilidade crear comunidades de cambio. Xa sei que ti vas o científico e o económico, o valor agregado e facelo en comunidades. E o resultado final. Nos empuxamos. Como xa indicaba ao principio, declarar o fin do mundo non funciona. Dar medo a xente tampouco funciona. A inspiración sí que funciona, pero agora vou responder a túa pregunta, insistindo. Como masificar? A educación, os nenos. Para min é moi claro. Eu diría que se todos aquí, todos os que están na rede, véndonos en streaming, se cada un contase cada día un conto positivo, entusiasmante a un neno, cambiaríamos esta cultura depredadora moi rápido. Pero non perdemos o tempo para contarlle unha boa historia ao neno. Que está mirando o neno cando ve o televisión? Uso YouTube, uso TikTok. Parvadas. E cando está buscando algo, as 10 primeiras respostas son as 10 primeiras dos que pagaron. Este é a nosa sociedade da información e non teño que debater as noticias falsas. Paguei para que a miña noticia aparecese primeiro. Cando naceu o meu primeiro fillo, eu decidín contarlle cada día unha fábula, un conto, porque a min encantábame cando era neno, cando a miña nai me contaba un conto antes de dormir. Non había Netflix, era a nai a que viña á cama a contar unha historia, e a avoa e a tía. E nós non temos xa máis nai nen tías. E eu, cando tiven a sorte de ter o meu primeiro fillo, dixen, cada día voulle contar unha fábula. Desenvolvín estas fábulas e cando estiven con meu amigo, que era o alcalde de Curitiba, pero os teus contos, contame eses contos, contratado. O noso sistema educativo de Curitiba vai adoptar as túas fábulas, pero non son pedagogo, non son, és pai, e o que necesitamos é un pedagogo que sexa pai, un pai comprometido cos fillos. E na historia sempre é difícil saber como se organizan as cousas, pero a delegación chinesa visitou Curitiba e preguntaron que están ensinando. Non, hai un pedagogo un pedagogo contratado, pero non é pedagogo. Cando viron que tiñamos xa 120.000 nenos pensando no positivo da terra, os chineses dixeron, pero por que non o facemos nós? Para resumir a historia, hoxe en día temos 288 fábulas publicadas, distribuídas en 795.000 colexios chineses. É porque os chineses o adoptaron. Eu nin sequera yo propuxen, eles decidiron adoptalas. Primeiro, porque son positivas. Segundo, porque fomentan
o que se chama a ciencias, as tecnoloxías, a matemática, porque cando eu fago a pregunta como subiu a manzá no árbore, déanme as 7 leis da física que permiten a mazá ir en contra da lei para arriba da árbore. Doulle 1.000 euros a quen me saiba dicir as 7 leis da física. Pero ninguén responde porque non está en Google. Pero como é posible que todos aprendemos como cae a mazá e ninguén ten idea de como subiu en contra da lei da gravidade? Se vostede non sabe como sube, que saben da vida? Nada, absolutamente nada. Como pode ser sustentable? E isto foi o que desafiou o sistema chino, porque ti, cando tes a oportunidade de descubrir preguntas para as cais os teus pais non teñen resposta, cal é a túa... Chámase intelixencia emocional. Sénteste ben como un neno. E cando este pasa con 288 fábulas que cada vez papá di que non ten nin idea, eu non sabía que o polvo tiña 3 corazóns. E por que 3? Ten 7 brazos. Cal é a funcionalidade dos 3 corazóns dun polvo? Non teño nin idea. Como é posible que unha balea bombee 1000 litros cada impulso do seu corazón con 6 voltios de corriente continua? 80 anos en mantemento. O nino dice 6 voltios é o que preciso para a miña Game Boy. E como é posible que a balea sexa posible que o faga coa comida? Que son as químicas da comida, que son os produtos químicos que hai na nosa comida que permiten que o noso cerebro funcione? Non o sabemos. Estamos facendo a manipulación xenética da vida, pero non sabemos como funciona a comida que vai ao cerebro e ao corazón. E declarámonos Homo sapiens. Sabes o que escribín no meu libro? Eu chamo Homo non sapiens. Non sabemos como funciona a vida, e por iso escapamos a Marte. Imos fora da Terra. Ter a capacidade de inspirar no neno con preguntas para as cales non temos respostas hoxe en día, e algúns nenos van dicir: se eu adiviño como subiu a mazá, eu vou ter novas tecnoloxías de enerxía renovable. Porque unha boa árbore son 500 kilos que suben. E isto para min é o máis importante. Ter un sistema educativo novo. A maior innovación que hoxe en día temos en educación é Steiner, Montessori, Frenet. Estas persoas xa morreron hai 100 anos. E esta é a innovación de hoxe. Estes son os únicos que teñen permiso. Isto para min é a masificación do cambio, que o cambio pasa polos nenos, e agora hai xente que din, pero isto vai tardar moito, non temos tanto tempo. Eu como pai sei moi ben, cando meu fillo quere algo que eu fago, imponmo. O fillo non di, podería, papá, aínda non o estás facendo. Os nenos exíxeno de 3, 6, 10 e 15 anos, papá ten que facer o cambio. Eu penso que este dinamismo da transición, da arte de vivir, porque o neno non entende por que estamos pescando con redes que teñen plásticos e microplásticos, pero aparte de estar matando a nai peixe, para o neno é imposible.
esta capacidade do neno de poñer ética no céntrico. Ética. Hoxe non podemos falar máis da ética. Temos que ser pragmáticos. A ética está no centro da acción e o neno non está contaminado con todos estes cartos o poder. O neno ten, por natureza, ten a ética universal no centro do seu descubrimento da vida, que ten que demorarse que daquela cunha reforma do sistema educativo que permita inculcar outros valores e que iso sexa expansivo. Concordamos na resposta, preocúpame un pouco, sei que a ti non che gusta falar dos cumios do clima, pero eu vino, e é lamentable, que de todo o que se está saindo da COP26, que a educación non fose un dos piares fundamentales que reformar. Aí está todo, vimos dun mundo de extracción, en esa extracción acabamos con prácticamente todo. Chámame a atención que unha das medidas que tomaron, bueno, primeiro quería preguntarche, cando se inaugurou a COP, o primeiro ministro de Inglaterra dixo que este era o principio do final do cambio climático. The beginning of the end of the climate change. Pero nunca hubo un principio. Eu estive en COP 1, COP 2 e COP 3. Cando nós imos a unha reunión ben preparados, e despois de 2 semanas de reunións repetidas durante 3 anos non chegas a unha conclusión, que facemos coa reunión? Por favor, non a fagamos máis. Esa foi a miña decisión. COP 1, COP 2 e COP 3. E, ademais, eu fun un dos responsables para a preparación do COP de Kioto, o protocolo de Kioto. E tiven 3 anos para preparar o COP, con todas as novas ideas e os novos conceptos. Non se considerou ningún, porque os americanos e europeos fixeron un cap and trade. Iban facer certificados, intercambiar certificados. E todas as propostas que eu tiven descartáronse. Cando presentei a miña conclusión de 3 anos de traballo con 3.000 científicos, tiña 4 persoas no auditorio, contándome a min. E os outros 3 seguramente estaban nunha sala helada, porque non habían interese ningún por cambiar. Esta é a base do meu libro Economía Azul. De aí saquei 100 innovacións que para min, dentro dunha década, iban xerar 100 millóns de empregos. Non cumplín cos 100 millóns de empregos, estou en 3,5. Pero temos máis de 200 innovacións que cambian a realidade da vida. E isto parece ser moi pequeno e moi descoñecido, porque eu non gasto nun céntimo na publicidade, na comunicación. Teño unha prioridade, facer. E todos os nosos equipos facemos, non falamos. A comunicación vente visitar. Se queres saber do hierro, ven a nós co hierro, pero eu non vou facer publicidade do hierro. Non me interesa publicar, porque vostedes estarán moito máis convencidos de cambiar a un modelo como ese cando vivan. Eu prefiro pasar por iso. Esquecemos que así se foi como se construiu a igrexa. Así se construíron un par de cousas no mundo, porque a xente tiña a fe que é unha boa opción. E pensaba que era mellor que o que xa estaba coñecido. Esos son os Kogi, tiñan que retirarse. Non querían facer a guerra, nin querían confrontarse. Querían vivir en paz. E paz non é a ausencia de guerra. Paz é a capacidade de traballar con todos.
paz é a capacidade de ter desafíos a túa sabedoría e de construir xuntos este espazo. Paz non é facer nada. E isto penso que é moi importante, que tamén incluímos nesta nova exposición aos nenos. Eu non sei por que eu teño o dereito de facelo en China e non en Europa. En Europa sempre me dan aplausos, pero despois non fan nada. Estou farto dos aplausos, sobre todo de políticos. Perdón, non hai políticos no salón. Pero é importante. A acción no concreto é o único que convence. Por iso xa temos máis de 6.000 centros de fungos con borras de café. Pero penso que dentro de 20 ou 25 anos imos ter 1 millón. Porque hai potencial para facelo 1 millón de veces. Isto é a transición. Pero concreto, práctico. E non necesito venture capital. Non necesito a banca. Perdón se hai banqueiros, porque eu nunca traballo cunha banca. A banca perdeu hoxe en día a súa función social, cultural. A banca ten que darlle sempre o risco dos demais. Penso que a vida que estamos preparando para os nosos fillos e netos é unha vida que ten que incluir retos. Retos onde temos a confianza que imos a superar. E imos fracasar tamén. Pero o importante é que hai desafíos. E por iso, dende o principio, como subiu a mazá? A ver, cantas leis atoparon xa? Teñen 3? Ou aínda están nas primeiras 2? Sigues falando e cada vez que te escoito estou máis convencido de equilibrio. A maior rede comercial que existe no mundo é a natureza. Todo o tempo está intercambiando uns cos outros en armonía. É posible que os seres humanos, xa o fixeches no hierro, xa o sei, e os Kogi, polo que contas, desenvolveron un equilibrio nesa produción, o hierro tamén. Non hai un animal máis depredador que outro que rompa a cadea. Como transmitimos eses valores á economía global? A economía global hai un fantástico exemplo que se chama o fungo micoriza. Coñecen os fungos micoriza? Son os fungos subterráneos que conectan con todas as raíces. E a rede de internet máis eficiente da Terra. A unha velocidade moi superior ao 5G. Non paga a pena falar do 5G. Son os únicos que fan o intercambio con verdadeira consideración social. Xa coñecemos coa ciencia que as redes de fungos máis grandes da Terra, que teñen uns 100 km cuadrados de tamaño, todos do mesmo ADN, que estes 100 km é unha rede de intercambio de carbón e azúcar. Carbón e azúcar, e, bueno, un par de outros elementos, pero o importante é que o fungo ofrece carbón biolóxicamente disponible para a planta e ao revés págalle con azúcar. Estou simplificando, pero así é a base. Pero cando a árbore é unha árbore bella, o prezo que paga en azúcar é moito menor. Cando é unha semente que desafortunadamente foi posta por un paxariño nun terreo con menos nutrición, o fungo dalle máis carbón a menor prezo. É increíble. Esta sabedoría que temos baixo os nosos pés, e destruímolo con fungicidas. Se nos coñecemos como funciona a rede do fungo,
como o fungo é capaz en África de advertirlle ás outras árbores que hai un elefante que está arrancando as ramas. E inmediatamente axuda a producir unha acidez o fungo o intercambia, como a sempre, con intercambio de azúcar. Isto funciona. É dicir, non estamos nun mundo no que as árbores falan entre eles. Todos están falando, o único que non escoitamos somos nós. Non temos a capacidade. En 2019 estiven en Mauricio. Coñecen a illa de Mauricio? Ten baleas? Son cachalotes? Os cachalotes é un tipo de balea que fala con asubíos. Isto é o que eu quero vivir. Eu quero velo. E aprendín a bucear con apnea porque cando estás coas burbullas as baleas non queren falar máis. É como poñer música cando hai unha conferencia. E por iso nos metímonos na auga co meu amigo de 82 anos, metémonos na auga con apnea e quedámonos tranquilos, quietos, escoitando a lingua. E despois os científicos dixeronme: sabes que a lingua que falan os cachalotes no mar Índico que a do Pacífico, que é diferente do Caribe? Hai case 40 idiomas registrados. Fun a un destes encontros en China onde o dixeron. Dixéronnos: por favor, axúdanos cos nenos. Os nenos están moi entusiasmados coas baleas porque algúns están influídos polos xaponeses que as matan para comer. Eu entrei no salón e mostreille as fotos, as miñas fotos coas baleas. Estiveron falando. Que idioma queren aprender? Inglés ou o idioma dos cachalotes? Todos os nenos, o dos cachalotes. O problema é que non temos profesores. Os nenos dixeron: non hai problema, imos ser nosos profesores. Imaginade este rapaz que está tan preto das baleas e non tan preto dos amigos americanos. Isto é unha mensaxe moi forte. Hoxe en día, en China, lanzaron unha investigación sobre a lingua dos cachalotes porque había tantos nenos. Teño millóns de copias da miña fábula sobre o idioma dos cachalotes e todos os nenos queren aprendelo. E son os nenos os que tomaron a iniciativa. Nós temos que darnos de conta que a sorpresa é moi importante na vida. Non sabémolo. Non hai aniversarios en sorpresa. Se non hai unha sorpresa cos regalos, e a sorpresa no matrimonio, e a sorpresa no que sexa, nós precisamos da sorpresa. Porque psicolóxicamente pomos o piloto automático. E a sorpresa fainos reaccionar, toca o noso corazón, inspíranos e cámbianos. Por iso, educación, pero con sorpresa. Educación con cousas que nos inspiren. O idioma dos cachalotes, que fantástico. E hoxe temos demasiados chinos que queren aprender a mergullarse en apnea. Pero cal é a vantaxe de apnea? Mergullarse con apnea. Tes que ter disciplina.
hai unha disciplina que é moi militar, outro é a apnea. Eu prefiro a apnea. Pero é interesante que os nenos aprenden moita disciplina porque están motivados con esta oportunidade. Eu volvo o que che contei ao principio. Sustentabilidade. É responder ás necesidades de todos co que temos. É moito do que temos, non sabemos que o temos. Non temos nin idea. E se non temos nin idea, isto permíteme sorprenderme e convidar a coñecer. Esta é a dinámica que precisamos. E tal vez aquí en Galicia. Igual apetecelles, porque en Madrid non. Estou falando do Ministerio de Educación. Tamén agregaría algo do teu discurso, un militar que sabemos pouco do que está a suceder no mundo natural. Outro día iba correndo no Parque do Retiro en Madrid e vin unha árbore e parei a ler Taxodium. É a árbore máis lonxeva. E xa non quedan case. Os Oaxaca en México. Veo a COP26 e di que todos os países que asistiron acordaron deter e reverter a destrucción dos bosques. Pero póñeme a ler a resolución, pero non hai ningún tipo de camiño ou indicación de como facelo ou os problemas da Amazonia. Iso non se trata. E os mares? É unha declaración, simplemente. En primeiro, centrarse en bosques de terra non ten moito sentido. Os bosques máis importantes que foron destruídos foron os bosques do mar, as algas. Os galegos coñecen as algas, pero cando eu teño iniciativas en Marrocos, en Namibia, en Argentina, en Indonesia, en Xapón, en Filipinas, en Chile, de rexerar bosques de algas marinas. Non porque sexan captura de CO2, é porque onde se agochan os alevíns, e se queres ter peixes no futuro, tes que darlle un refuxio. O bosque é o bosque de algas, o refuxio dos inmaduros é o bosque de algas. Toda a emigración cara ao resto do mundo pasou por bosques de algas. Quen viu a película que obtivo o Óscar? O polvo meu mestre. Recoméndollela. Recoméndolle que non coman esta noite un polvo. Recomendo que vexan a película e nunca máis van comer pulpo. Porque vanse decatar que este animal teña un corazón, un amor, un afecto, e ten unha sabedoría extraordinaria, chistosa, ademais. Gustoulle esa película? É Craig Foster. E custoulle 10 anos filmar este documental, pero obtivo o seu Óscar. O polvo non existe se non hai bosque. Sei que vostedes están intentando criar pulpos na terra, pero a natureza refuxo para os inmaduros, e este é o bosque. Segundo, hai erros do pasado, como o noso exemplo das gaivotas. Quen coñece as gaivotas? Vou facer unha pouca publicidade. As gaivotas, no ano 84, chego a Colombia e levanme á fronteira con Venezuela. Vimos 6 millóns de hectáreas de sabana nunha zona que era bosque tropical do Orinoco, que hoxe en día
que só se recoñece a canta etnia. Orinoco é famoso. Pero o verdadeiro Orinoco son 20 millóns de bosque tropical húmido, completamente diferente da biodiversidade do Amazonas destruídas. Porque os colonizadores tentaron ter carne, cortaron todo. Non lles funcionou, porque houve unha erosión. Cando tes tormentas tropicales de 3 meses, o solo eliminouse e convertiuse nunha sabana. No 84, Paulo Lugari dicíame: Gunter, poderías imaginar que algún día aquí rexeramos o bosque tropical? Se pecho os ollos xa o vexo. Declaráronnos tolos. Cando hoxe en día me din que estou tolo é unha honra, porque son un tolo. Hoxe temos as primeiras 8.000 hectáreas de bosque tropical rexerado no Orinoco. Invitos. Non pago eu, pero invitos. Pero temos xa máis de 260 plantas diferentes. Rexeramos o bosque e rexerámolo coñecendo non a bioloxía, pero coñecendo a física. Voume explicar. Cando tes unha sabana e hai sol, a temperatura da terra é como unha tixola. Hai lume. Se a chuvia cae e toca, evapórase de inmediato. Cando tes un bosque, fala a inversión da temperatura e a auga cae e penetra e tes auga. E a auga que filtra no chan. O máis importante deste proxecto, que me dá moito orgullo, é que xa hai 25 anos que o fixemos. Paulo foi un xenio traballando. E decidimos que, como agora temos abundancia de auga, que regalamos a auga á poboación local. 3 litros ao día gratis. E os nenos, os 6 anos, regalámoslle unha bicicleta. Quero preguntarlles que pasa con un neno que bebe 3 litros de auga e que anda en bicicleta dende a 6. Nesta zona non hai diabetes, nesta zona non hai obesidade. Nós tivemos que pechar o hospital por falta de pacientes. Isto sí que é desenvolvemento sustentable, porque hoxe en día o noso sistema calculamos que a nosa calidade de vida depende do número de camas no hospital. E eu argumento o contrario. A calidade da vida depende de non necesitar toda esta parafernalia de hospitais onde tratamos as enfermedades que causamos nós tamén. Eu son moi crítico e moi directo, pero como teño máis de 200 casos que nos desenvolvemos nos últimos 40 anos, teño 65. Sabemos que é posible facer a arte de vivir. Sabemos que é posible cambiarlo. E non temos que decidir que temos que vivir na árbore. Cos monos. Podemos vivir con calidade e con modernidade, pero non coa capacidade predadora que lle demos a todo o mundo hoxe en día, porque somos depredadores. Por iso arrancamos cunha boa historia inspiradora.
tamén me gustaría, porque estás inspirando, trasladar esa inspiración a cada un de nós, deixar algunha pequena acción que podemos levar a esa sustentabilidade de protección do ambiente. Creo que nos involucra a todos, e se empezásemos cada un cunha acción pequena, que o consumo sustentable, cada un de nós, cando vai exercer o poder da compra de calquera artigo, de calquera produto, está tomando unha gran decisión. Se nos apoiamos os emprendedores como Gunter Pauli, esperemos que desta conferencia e do sitio no que Gunter peche dando un mensaxe a eses nenos para que busquen a sabedoría da natureza e nos traian cada día máis solucións e produtos baseados nesa economía azul que tanto precisamos, pero do outro lado ten que haber a responsabilidade cidadá. Se nós os cidadáns entendemos, temos un artigo en cambio 16, aínda que o lixo non é teu, si é o teu problema. Se cadra nós non tiramos o lixo, pero si é a nosa responsabilidade. Temos unha acción determinante que exercemos todos os días ao comprar. Debemos premiar aqueles emprendedores, aquelas empresas, daqueles produtos que están loitando por crear ese mundo circular, por cambiar o planeta, por cambiar outros valores. Aí temos unha gran acción. Non todos podemos ser Gunter Pauli, pero sí todos podemos ter un pequeno momento exercer ese dereito de compra. E a ti, que che corresponde como gran inspirador con esa cadea de esperanza, desde aquí, desde Santiago de Compostela, a todas as persoas que queren cambiar este mundo e transformalo e ser emprendedores, que lle dirías dende aquí? O máis importante é que para mí, neste momento, para clausurar estes argumentos e estas palabras, é que precisamos emprendedores para o ben común. Non un emprendedor que pense que vais facer un unicornio, que vai ser rico. Precisamos emprendedores para o ben común. E o emprendedor para o ben común somos todos nós. Cada un non é o que pode escribir o plan de negocios. Na miña organización está prohibido facer un proxecto arrancando cun plan de negocio. O plan de negocio non facemos. Tampouco utilizamos a folla de cálculo Excel. Excel está prohibido. Creemos que o que máis fala é o corazón. É entender como podemos cambiar a realidade facendo e aprendendo. Sempre facendo e aprendendo. E o que pense que precisa cartos para facelo non nos interesa. Esta é unha das razóns polas que Santiago de Compostela é tan importante. Non paga a pena pensar que só os que teñen cartos poden facer a peregrinación. É parte da lógica que non tes cartos. Emprendedores para o ben común sempre arrancan sen ter os cartos. E sempre logran porque non teñen nin a experiencia nin os cartos. E eu así arranquei todos os meus proxectos. Moitas grazas. Gracias. ¿No hay preguntas? ¿Hay tiempo para preguntas o porque dice tiempo agotado? Porque di tempo esgotado. Eu estaba vendo, ti sabías? Puxeronme aquí para que te lo enfronte iso. Perdón, non se escoita. Cales son as leis da física? Ai, non hai gratificación instantánea. Non, eu non son Google, nin Internet. Vostedes adiviñan en 20 anos e nos volvemos a topar, tenme que dicir, custoume un par de anos, pero non. Isto é moi importante.
a pedagogía que aplico é o diálogo socrático. É dicir, Sócrates foi tan grande porque el preguntaba e non daba respostas. Pero ao final, isto ten que ver coa capilaridade. Vale, esa é unha. Xa vas capilaridade moi importante, xa estás no bo camiño. Sí? Que... Quen ven connosco o hierro? 20 do 21 ou 24? Pero ir a descubrir a súa España. É España, el hierro. Está ao nivel de Mauritania. Son 3 horas de voo. Cando queiran ir serán benvidos. Isto quere dicir que xa, gracias. Pero tiene que ser... Pero teñen que saber que aquí aí vai moita calor.